Todas comezamos o pleno ordinario do mes de maio. Como primeiro punto na orden do día temos a aprobación, se procede, das actas número 6 de 2021 da sesión ordinaria celebrada o día 30 e da acta do 7 do 21 da sesión extraordinaria celebrada o día 7 do 5 de 2021. Algúnha intervención con respecto ás actas? Hai unha corrección? A ver, espera, César. Tes a palabra. Na sesión de 30 de abril, no punto que no acordo adoptado sobre a aprobación desa disposición adicional para non cobrarle nada por ocupación de terrenos de uso público, aí consta no acordo a aprobación desa disposición adicional e, en segundo, remitir o acordo oral. Pues parece un pouco estéticamente, non parece moi importante, pero hai que poñer que se expondrá ao público e que se seguirán os trámites regulamentarios. Nada máis. Ben, pois entón, non habendo intervencións, pasamos a votar estas dúas actas, que a precisión que nos fixo o secretario. Como sabedes, votase todo dun golpe, si, non, abstención. Aí no de cada un está marcado perfectamente como vai. Entón, iniciamos a votación. A ver, César e a Marisa. Marisa, faltas por votar, Marisa. Unanimidade, entonces. Unanimidade. Espera un momento. ¿Ya puedo darle? Sí, hemos terminado ya. ¿No dijiste que son 30 segundos a primeira votación? En cuanto vamos a detener votación, tardará unos 30 vale. Ahora esperamos un poquitito. 30 segundos y ya está. Aí a cerrar non lle dou, non? No, ahora se espera. Este é no primeiro punto, nada máis. En el primer punto, luego ya es más. Ahí está. Ahora xa está. Ben, o punto queda aprobado por unanimidade. Imos co segundo punto da orden do día, decretos da alcaldía, dar conta ao pleno do 28 de maio. Señor secretario, ten a palabra. O señor alcalde dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria ata este martes desta semana en que se convocou o pleno. Teñen copia, quedan enterados e se non a teñen poden solicitar a obterra. Perdón, en los puntos en que non hai votación, como pasamos? En este punto non hai votación. Outro punto ya está. Pinchamos atrás y ya está. Perfecto. Punto 3, dación de conta da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2020. Ten a palabra? Señor secretario. Sí, ese é un punto que ven en relación co punto da sesión anterior, donde o dar conta da liquidación do exercicio 2020 faltaban a relación de reparos que fixo a interventora. Entón, para completar esa documentación e esa dación de conta, ven aquí, quedan enterados. Moitas gracias. O punto 4, dación de conta dos informes de morosidade do período medio de pago correspondente ao primeiro trimestre de 2021. Vamos a ver, a tesorería dá conta do período medio de pago global, tanto do padroado como do Concello, que son 32,63, e desglosado días para o pago aos proveedores. E desglosado sería 32,81 días de pago de PMP do Concello de pago aos proveedores e do padroado cultural de 21,40 días. Quedan enterados. Moitas gracias. O punto 5 é a corrección de erros do contrato administrativo para a xestión integral do servicio de abastecemento de auga potable, sumidoiro e depuración de augas residuais do municipio de Lalín. Ten a palabra a concelleira, a tenente alcalde Maripaz. Bos días. Trátase dunha corrección de 2 erros detectados... Un micrófono dereito. No, está ben, está ben. Bos días. Trátase dunha corrección de 2 erros detectados no contrato da auga e dos sumidoiros que aprobamos na sesión plenaria do día 7 de maio. Os erros son os seguintes. Un erro ten que ver cunha aclaración na fórmula matemática empregada para unha hipotética revisión dos precios durante o período de concesión. Compra aclarar, polo que nos dicen os técnicos de contratación,
que sería unha cuestión que non afecta ao precio dos servizos, senón que sería unha fórmula que se aplicaría só no caso de unha hipotética revisión dos precios ao longo da duración da concesión. A segunda corrección é para incluir o Concello a casa consistorial nas instalacións adscritas ao servicio. Con estas dúas erros e estas dúas correccións amplíase nunha semana o prazo de presentación de ofertas. É dicir, remataba inicialmente o 9 de xullo e, polo tanto, ora pasa a rematar para presentar as ofertas o día 16 de xuño. Nada máis. Moitas grazas. Ben, estas vicisitudes sempre ocurren. Obviamente, non haber incluído a casa consistorial na relación de edificios municipales é algo que non debía ocurrir, pero ocurreu. Non sería porque non se revisou ese pliego hasta a saciedade, pero estaba sin incluir. Turnos de intervención. Paco, queres intervir? Non. Perdón. Non é dación. Non, isto non é dación de contas, perdón. Tes a palabra, Paco. Sí, no, moi brevemente, digo que este pleno que vai retratar a este goberno no sentido de que van 3 correccións de acordos de anteriores plenos que efectivamente non se terían que ter dado e que claro, amosa tamén as claras que sodes bastante chapuceiros, non? Se isto chega a ser ao revés e que nun pleno teñan que vir 3 correccións de acordos tomados con anterioridade, pois amosa tamén as claras como facedes os expedientes, non? E como despois vos mesmos tedes que introducir na orde do día a rectificación do que vos mesmos presentades. Entón, non hai ningún problema, nos imos apoiar para que se fagan as cousas ben, pero se tiveran feito xa non terían que volver aquí e retrasar evidentemente o procedimento administrativo destas cuestións. Moitas gracias. Por parte do PSOE, non hai intervención. Por parte do Compromiso, Teresa Varela, ten a palabra. Nada, isto, como ben dixo Paco, o que vos retrata é que os expedientes non vos molestar en lerlos trae estas consecuencias. Entonces, fallos sempre hai e hai que... Sí, está funcionando. Sí. Entonces, isto que fai é que vai retrasar o contrato. Entonces, eu quería no noso goberno, cando non os erros se corregían no mismo pleno ou calquera cousa que nos dábamos conta, parecía que habíamos matado a alguén. Entonces, polo menos, pedir disculpas polos erros e quedar retratado neste pleno, como ben dixo Paco, porque non é só o único punto que ven de corrección de erros, ven 3 puntos non que corregires, porque o expediente de dación de conta da aprobación do orzamento, da liquidación tamén viña incompleto anterior pleno, sin os informes da interventora, corrixéstelo igual, díxosevos, non contestastes ni siquiera, e tedes que volver traer. En vez de enfocarla a ella, está muy bien. ¿Este es eso? Sí. Muy ben retratada a vosa gestión. Gracias. Perdóname, hai un fallo aquí no sistema. Vos cambiaste vos de sitio, non? Sí. Claro, é que non se pode cambiar o sitio, porque agora sale, acá está falando Teresa, está te enfocando a ti a cámara. Pois queda mellor ela en cámara que eu, pero... Sí, pero claro, é que o problema é que cada micrófono está asignado a unha persoa, Vale, incluso para a votación. Isto non sabía eu isto, pois cambiamos de sitio. Isto non fai falta que salga na prensa, pero... É que estaba falando Teresa, enfocaba a cámara, enfocábate a ti, entón, pero que pasa aquí? Damos de aquí. Incluso para a votación, neste caso é igual, pero imagínate que te cambiaras con César. Ibas votar... Disculpas porque non o sabía. Ya lo sé. Moi ben. Ben, para terminar este punto e non facer un segundo turno. Perdón. Sí. O que pasa é que quedou recollido o que dixo Teresa Varela, pero a cámara enfocándote a ti.
Claro. Bueno, decíavos que comentábamos que, ben, a ver, este pliego, sabedes os dolores de cabeza que dou, e os que está dando. Obviamente, hai unha... eu non vos negarei, en absoluto xa vos lo dixen antes, que hai unha apetencia generalizada por este produto. Decirvos que contratación leva unha semana sin facer absolutamente outra cousa. As empresas todas fan, algunha fai 10 preguntas cada día. O sea, é un agobio hasta o punto de que é casi injusto o que están facendo. Porque obviamente sabedes que nestes procesos de licitación de augas e por aí que termina habendo moitos recursos. Ben, pois, algunha empresa mandou 40 preguntas, outra manda 10 cada día. Fixos unha xornada de portas abertas para ver as instalacións. Chamouse ao responsable de Espina Delfín e foi con todas as empresas que habían solicitado preguntas ou calquera cousa, foise ver as instalacións unha por unha. O de Espina Delfín iba dicindo as características, pois aquí, da depuración, as características da potabilizadora, etc. Entonces, por favor, non faledes aí, Carlos. Carlos, que me desconcentrades. Decía que, este plego empezaste a facer vos. Foi feito por Etega, por Idón. Revisaron estas sociedades os técnicos nosos. Revisámoslo nós. Eu deivos unha copia a vos. É dicir, é imposible ver todas, sobre todo cando é un pliego destas características, é imposible. Isto ocorreu en todos os concellos. Non é que eso sexa unha disculpa, Teresa, pero ocorreu en todos os concellos. Por lo tanto, é normal, e tamén xa vos digo, que alargando o plazo como alargamos, tamén de alguna maneira estamos dándolle máis posibilidades ás empresas para que presenten a documentación mellor. Pero xa vos digo que isto parece unha guerra de guerrillas. Non para que estou traballando co tempo de Teresa Varela. Non é co meu, porque non o parei. Ben, vamos entón a votalo, se vos parece. Damos a votación. Votamos xa. Votade, por favor. Teresa, faltas por votar. Ahora. Ben, aprobámoslo de tener votación. Apróbase por unanimidade. Tamén hai que esperar aquí 20 minutos. Teño que esperar que volva a aparecer aí a cámara, entón. Sí, tiene que aparecer otra vez la cámara, eso es. A ver si... Ahora. Bueno. Imos a la punto 6. Expediente de modificación de crédito extraordinario número 5. Ten a palabra a concelleira de Facenda, teniente alcalde, Maripaz. Esta modificación de crédito por importe de 570.917,94 como vai... Mira, pero non vai. Ahora. Si, mira unha cousa. Tedes que buscar un sistema... Mira, eu aquí para cada punto teño que facer 10 genuflexións. Hai que buscar un sistema que o faga un operador. Eu teño que estar para o debate político. Non podo estar... Eu non son un operador de cámara. Entonces, aquí alguén ten que levar isto. Sí, pero vamos a ver. Pero o que non pode ser é que hai que darlle tempo para decir cada punto ten 5 ou 10 cousas. Se estou atento a isto, mentre escapo non asubío, eu polo menos. Entón, claro, se me toca capar non podo asubiar. As dúas cousas non se dan feito. E, sobre todo, os homes aínda somos máis torpes neso que as féminas. Por lo tanto, o problema é que a mí non me acorda, simplemente non me acorda. Doi a palabra, teño que lle dar os minutos, despois teño que quitalos, un rollo. En fin, buscaremos unha solución, non se preocupe, ya hablaremos. Venga, Maripaz, o retomamos. secretario creo que pode levar perfectamente, porque ademais forma parte de secretaría.
Venga, Paz, esa palabra. Está correndo o tempo, xa vai un minuto. Esta modificación por importe de 570.917,94 van destinados a cometer as actuacións correspondentes ao Plan Adicional de Investimentos Municipais. Como todos e todas sabedes, a primeira parte xa a trouxamos no pleno pleno anterior, no pleno de abril, e este segundo lote de investimentos ten os seguintes destinos. A cantidade máis importante servirá para afrontar a construción das 3 pérgolas do CEP. Continúa. Do Colexio Xesús Golmar, cumprindo así un compromiso, aínda que non é competencia municipal, pero é un cumprimento do compromiso adquirido ca comunidade educativa. Pois ben, en esta modificación destinaremos 295.179,50 que serán para facer as actuacións que corresponden ca cuberta da pista deportiva, o parque infantil e a entrada ao colexio. A maiores, no mesmo centro do Golmar, tamén faremos outros investimentos valorados en 20.063,45 para dotar a este centro dun solo de caucho nos exteriores do colexio e tamén poñer tarima flotante na escola unitaria. Destinaremos tamén 14.700 euros ás obras de mantemento e reparacións varias nos restantes centros educativos de preescolar e primaria do noso concello. O segundo capítulo tamén vai destinado ao confinamento municipal do 20% de dous proxectos do DUSI, que son 150.000 destinados ao Plan de Recuperación Social do Manuel Rivero e 50.000 á rehabilitación da área urbana de interese cultural e patrimonio de Don Ramiro. E xa, un último lote son 2 convenios. Por un lado, un convenio con un importe de 10.000 euros para a Sociedade de Caza e Pesca e, por outro lado, outro convenio co Club School para o Campeonato España de BTT, que son 8.000 euros. E xa un último apartado por importe de 22.974,99 van destinado a aportar a subvención do AGADER para o plan de mellora de camiños agrícolas. Por un lado, para a mellora de capacidade, soporte e drenaxe dentro do plan de camiños agrícolas e outro apartado para os camiños rurais de Catasós e Parada, dentro do mesmo plan. Moitas gracias. Turno para Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Sí, nos imos apoiar este punto. En todo caso, hai unha cuestión que para o BNG é importante, non? E que, bueno, xusto no ecuador do mandato, pois tardaron 2 anos en traer a este pleno algo tan fundamental e que viña do goberno anterior, e algo que vostedes situaron no anterior goberno como algo que había que facer iso facto e que as cousas que teñen dito, porque non se chegara a realizar, e vostedes ni máis ni menos que tardan 2 anos en traelo a este pleno, non? E cunha cuestión que eu xa daquelas, e quero dicir eu porque quero diferenciarlo como BNG, expresei a miña opinión, non? O que estamos é gastando unha cantidade inxente de cartos nalgo que está moi ben, como o tema do Xesús Golmar, que apoiamos o 100%, pero co que hai de fondo a gravidade de que se gaste esa cantidade tan importante de cartos nalgo que non é competencia. Desactivouse, déchelle algo? Por que se desactivou? Está nun minuto, queda 1 minuto 11 e desactivouse. Eu non lle toquei a nada. Sigue, Paco, por favor. Bueno, eu non toquei a nada, Vale. Nada, o que... Si non fai falta que lle dedes ao micro, manexase todo desde aquí, quero dicir, tanto a dación palabra como o corte desde aquí, non fai falta que pidades a palabra. Sí, no, pero non lle diga nada. En todo caso, o que estaba dicindo, retomando, era que claro, o que era fundamental cando nos éramos goberno e que había que facer nunha semana, vostedes tardan, e sobre todo pola presión política da oposición, en traelo 2 anos despois do inicio do seu mandato, e sobre todo unha cuestión, que era o que estaba dicindo, nós non temos dúbidas de que hai que executar este tipo de obras, non as tiñamos tampouco cando estábamos no goberno. Ahora, o que sí que nos parece grave, e vostedes por eso, cando fora o anterior goberno, nos obligaran a
a meter esa partida é a salvarlle a cara a Xunta de Galiza e nomeadamente, bueno, algo tan increíble como un conselleiro de Lalín que, en vez de poñer os cartos a Administración Galega, que é a que ten a competencia no tema dos colexios, pois resulta que vai o Concello de Lalín facendo alarde da máis absoluta chulería dos cartos dos lalinenses que non lle compete, desde logo, gastalos nunha instalación deste tipo e co faga, non? Nos entendemos que é moi boa noticia que se faga, pero ao mesmo tempo moi mala noticia que sexa con cartos que non son da Xunta de Galicia, que son dos lalinenses que desde logo terían que ir dedicados a competencias propias, non? Por lo tanto, cando vemos repetidamente, non, indecencia esta que eu a máis paso todos os días por ali, creo que todos os días me cabreo cada vez que paso, que isto de a Xunta con Lalín ou algo así, como vexo naqueles letreiros que vos mandachedes no tema do novo centro de saúde, pois é que me endemonio, e admito, e tedes esa capacidade de facer que me endemonie, porque creo que desde logo son os gastos, sí, admito, son vamos, unhos gastos que sabedes de sobra que non lle corresponde á administración local facer, non? E que, insisto, facedes gala e uso deles para salvarlle a cara a alguén que desde logo lle debía caer ao mesmo tempo a cara por permitir que non se invirtan nestes cartos desde a Xunta e que teña que ser con recursos propios do Concello de Lalín quen o faga, non? E eu creo que isto é algo importante que xa se matizou no anterior goberno, que xa vos, como unha estrategia clara política, metichedes este tipo de actuación e que, polo tanto, bueno, pois crea un precedente moi fastidiado e desde logo, e de ser tamén responsables do mesmo, non? Vale. Gracias, Paco Vilariño. Por parte do PSOE, Cristóbal Fernández Vázquez, ten a palabra. Espera un momento, por favor. Non vai, filliño. A ver, a Paco Vilariño dei a palabra e quitou. E aquí pasou algo porque o sistema sigue contando para diante. E antes descontaba para atrás. No, él va avanzando. No, pero vai avanzando, pero contaba de 5 para atrás. E agora está contando de 0 para 5. A ver, ese tempo disminuía de 5 minutos, chegaba a 0 minutos. E agora está contando de 0 a 5. No, él siempre va avanzando. Siempre va avanzando. Cuando llega a 5... Vale, bueno, aquí quitamos ya a palabra, tiña a Paco Vilariño, quitamos ya a palabra a Paco Vilariño, e agora damos ya a Cristóbal. Ahora, Cristóbal. Sí, ben, bons días a todos e a todas. A ver, que o goberno anterior tivera que recurrir a facer cousas que non eran da súa competencia, cousas absolutamente necesarias. E en educación, pois, podía entenderse porque, evidentemente, o comportamento da Xunta con Lalín en todo ese período, pois, todos sabemos como foi, e creo que non fai falta xa dicilo de novo, non? Pero realmente esperábamos que unha vez chegado o novo goberno, ca súa capacidade de xestión, e con un goberno absolutamente amigo na Xunta e con un conselleiro que foi conselleiro aquí moitos anos, que isto se resolvería en 5 minutos e sin que o Concello de Lalín tuvera que poñer un can senón a Xunta, porque realmente estamos falando de cousas de competencia da Xunta. Aparece aí na documentación un convenio coa Xunta de Galicia sin asinar, suscrito en principio por o conselleiro e máis polo alcalde, no que hai uns compromisos polos que o Concello invierte todo este diñeiro na construción de cuberta, bueno, do patio cuberto, pista deportiva cuberta, parque infantil e pérgola no Xesús Golmar, cousas que na maior parte non son da súa competencia, mentres que a Xunta comprométese teóricamente a facer cousas que sí son da súa competencia, como é a rehabilitación integral do CEIP Xoaquín Loriga de Lalín. Pero é que resulta que no ano pasado tamén había outro convenio, aquel estaba asinado exclusivamente polo director xeral, non aparecía ninguna firma do Concello, no que se facía outro convenio tamén no que a Xunta facía obras enormes por 60.000 euros da súa competencia, e o Concello invertía 4 veces máis en outra vez de novo construir a pérgola e máis un patio coberto no Xesús Golmar. E logo facía outras cousas no de Vilatuxe, no Xoaquín Loriga de Prado e na Escola Infantil de Don Ramiro.
Entonces, non sabemos que pasou aí, se eses convenios se asinaron ou non, se materializaron, a mesma obra importante aparece nos dos convenios. Se anunciamos que vamos a pedir información sobre eses convenios para que se aclaren todos estes extremos. En calquer caso, vamos a votar a favor polas obras, polo tipo de obras, non só estas, sino as que aparecen a continuación tamén. Moitas gracias, Cristóbal. Por parte de Compromiso, Teresa Varela ten a palabra. Si non fai falta que lle des. Nada, nós tamén imos a votar a favor destas modificación de crédito. Sí que nos chama a atención que por fin veña algo que para vos era prioritario, que na parte final do noso mandato decíades día tras día intentando poñer os pais en contra e que tardedes 2 anos e que o traigades despois de que se vos recordara por parte nunha moción ao pleno recordándovos que tiñades isto pendiente que era algo prioritario. O feito máis salientable de que estamos asumindo algo que non é noso é que desde a Xunta se lle autoriza ao Concello para proceder á cubrición da pista deportiva ou parque infantil á entrada do CEIP Xesús Golmar, co cual, se o houberan feito eles, o Concello tería 300.000 euros para dedicar a outras cousas e a outros gastos para atender as necesidades dos relinenses, co cual se desactivou, non ves? Mira, sin tocarlle, desactivouse e o tempo sigue contando. Vale, ¿tienes eso? Vamos a revisar. Por que non paramos o pleno 10 minutos? Póñense... No, pero é que non é respetando o fácil. traballo do informático, digo. No, póñense de agua porque estamos interrompiendo absolutamente todo e non é funcional. Podemos parar 10 minutos, que miren ben os temas e volvemos a entrar. Aquí, polo que sea, antes a Paco Vilariño, a Cristóbal, sin embargo, non se lle cortou. E agora a Teresa cortouse ao cabo dun minuto. A 1 minuto se cortou. Cando lle daba 5. Mira, voy a hablar con el técnico. ¿Podemos continuar? Voy a hablar con el Sí, continuamos porque senón é despois a ver que vayan a ver se dan arreglado. Así sabes que é imposible. Que é Bueno, Teresa, continúa, por favor. nada, o que vos A ver decía... que nos diga, se non paramos un minutos. Claro. Venga. Que estamos gastando cartos dos alinenses en algo que non tiñamos que facelo, que o tiña que asumir a Xunta e neso o reflite moi ben a autorización que mandades ao expediente. É normal, o que decía Cristóbal, que traigades nos expedientes convenios sin firmar, é a vosa tónica, non sei se non o revisades, e que vos lo reiteramos pleno tras pleno e siguen pasando estas cousas, é dicir, os expedientes ou veñen incompletos ou traen convenios sin firma, que iso é tanto como non traer nada, é dicir, é un borrador que non ten ningunha fundamentación. Polo demais, estamos de acordo. Continúa, Teresa. Xa rematei. Ben, vou a intervir eu porque eu creo que... A ver, primeiro, con respecto ao que dixestedes, Paco Vilariño, a Xunta con Lalín non é un asunto do Concello de Lalín, vale? Eso empezou en Vigo, a Xunta con Vigo. E a partir de aí, a Xunta con Carballiño, a Xunta con tal, cada vez que fan unha obra. Por tanto, non nos poñar no noso debe algo que deberedes negocialo a nivel parlamentario. Perdón. Algo que deberedes negocialo a nivel parlamentario. É dicir, o Xunta con Lalín non é a Xunta con Lalín. As obras que fai a Xunta co pobo onde estáse facendo esa obra, vale? E iso sabe o que é, sí, polo tanto non te poñas tan nervioso que eu paso por diante das pancartas do BNG que quere non sei que, quere non sei canto, polas sin permiso ningún, nin lle tocamos as pancartas, nin nada, eu non me vinagro para nada, seguro xo. Así que non te vinagres con aquilo, e se non vai para casa pola parte de abaixo, xa está, vai por onde o algarismo, xa non o ves. En todo caso, que quede claro que non é algo que pediríamos nós desde Lalín, créedeme. Outra cousa é que non me creades. Con respecto ao convenio, mirade, Cristóbal e máis Teresa, o problema que realmente temos aquí é que é certo que no seu momento, é dicir, é certo que estas obras podían facer a Xunta de Galicia, de acordo, pero no seu momento temos que ser coherentes, nós propuxémolas e aprobounas o pleno. Entón, estamos xemendo desde aquelas porque non demos antes. Eu podo vos asegurar que as voltas que dou, porque cando chegamos aquí e tomamos posesión,
os nosos técnicos dixernos que era imposible facer esas obras, que non se podían facer. Dixernos que non se podían facer. Os técnicos desta casa dixernos que non se podían facer, que eran obras que tiña que facer a educación, non se podían facer. Entón, como había compromiso de facelas, e había os cartos incluso bloqueados por parte nosa para facelos, empezamos a traballar o que non se podía facer para poderlo facer. Por favor, dille que se meta dentro. Vale, perdón, estou falando desde o punto de vista xurídico, vale? Entón, non se podían facer e non se podían facer. E como non se podían facer, nós empezamos, por favor, Eva, quedamos no que quedamos, vale? Como non se podía facer, empezamos a traballar para podelas facer. Entón, nós queríamos facelas, porque había un compromiso político de facelas. Nos compromisos políticos intentamos cumplilos todos. Entón, foi cando se nos dixo dun convenio. Era daquelas concelleira de Educación, Eva. Eva foise á Delegación Provincial de Pontevedra e ali nos puñemos a buscarlle unha solución. A solución que lle buscamos é de facer un convenio, que non faría puñetera falta. Eu non estou de acordo con ese convenio, pero eu que me obligan a saltar os técnicos desta casa. É o parapeto que nos poñen constantemente día a día os técnicos. Cada día poñen un parapeto distinto que hai que saltar, debido a unha multitude de normas establecidas polo Goberno Central, fundamentalmente, antes foi o PP e agora o PSOE non o quita, donde nos fan unha lei de contratos infumable para a administración local, donde fan unha serie de complicacións para que non gastemos cartos e queden para remanentes, porque os remanentes alimentan as arcas estatais. Entón, pero eu sempre o dixen, eu nunca cambiei de discurso, señor, eu nunca cambiei de discurso, nunca cambiei de discurso, termino. Entón, ao final, pero nós vamoslle dar, os remanentes vamoslle dar cabida, é dicir, claro que hai remanentes, pero vamos gastar, se podemos, se non podemos, non, o que vamos a intentar é gastalos. Eso sí yo podo asegurar. E o que lle digo é que, lóxicamente, pois parece de razón que nós busquemos a solución. E a solución, sí, esa con respecto ao convenio. O convenio, estamos aprobando a modificación de crédito, polo tanto o convenio está sin firmar, Cristóbal, pero o convenio, antes de que iniciemos o proceso, vai estar firmado. Obviamente, ese é un borrador de convenio, porque aquí o que se fai é aprobar a modificación de crédito, pero cando se inicie o proceso de contratación, vai estar o convenio firmado. Faltaría máis. Por tanto, non é que veña o expediente incompleto, Teresa, é simplemente que aquí facemos a modificación de crédito para isto, con este objetivo, pero cando se inicie o expediente de contratación, si ten que estar o convenio firmado. E se levamos un convenio, non é porque nos quixéramos, é porque é o que nos din os técnicos da casa que temos que facer, senón que non se pode facer. E con eso sí se pode facer. Cando chegamos á Consellería, tuvemos problemas ca Consellería, dicía, pero como, fazer unha obra nun colexio, como non poder facer? Se o colexio é da vosa propiedade. Bueno, pois parece lóxico, pero aos técnicos da casa non lle parecía lóxico. Entón, houve que inventarialo, que, por certo, estaba sin ceder desde Educación ao Concello, houve que inventarialo, e iso foi o que realmente pasou. Como se me acaba o tempo, pois eu creo que máis ou menos está claro, isto trátase da modificación de crédito nada máis. Paco, queres decir algo? Te la palabra. Sí, a ver, efectivamente, voulle coller a súa proposta e vou cambiar de ruta para ir a casa, porque admito que non son capaz de non endemoniarme ou ver como utilizan os cartos públicos e unha administración como é a Xunta de Galiza, que é de todos con fins partidarios como se fora do Partido Popular, o máis polo estilo do PIR, pensando que a institución e o partido é o mesmo, e iso evidentemente é difícil de asumir. Mire, eu estaba repasando agora e metín en Google Partido Popular e Xesús Golvar e o primeiro que me salta é unha moción do 2018 que vostedes presentan exixindo a este goberno que execute inmediatamente as pérgolas do Xesús Golmar. No 2018. 2021, vostedes, Ecuador do mandato 2021, é que non é que as fixeran, é que traen o pleno a dotación para facelas. Esta era a urxencia que cando vostedes
ser oposición tiñan, e cando son goberno, pois desde logo miraron para outro lado e non se preocuparon absolutamente nada. E máis, se non chega a ser polas críticas reiteradas da oposición, isto non viría hoxe aquí seguro, e non intenten parapetarse detrás dos técnicos, porque desde logo calquer técnico desta casa, cando nos gobernábamos, nunca situou aí ningún problema para isto leválo adiante. Insisto, o problema é que vostedes, a xogada que tiñan, que era de valeirar de cartos o conxunto das arcas no anterior goberno, resulta que o tiveron que comer vostedes, salvándolle a cara, ni máis ni menos, imagínese a propostas que era que unha administración local asuma os gastos e as competencias da administración galega, ni máis ni menos. 300.000 euros propios, de recursos propios, que o Concello de Lalín vai gastar nunha administración que non é súa. Que a xente se imagino que podíamos facer neste momento con 300.000 euros. Que a xente se imagine como vostedes utilizan os cartos dos larinenses para salvarlle a cara a un conselleiro que, insisto, lle debía que era a cara de vergonza por permitir, desde logo, que gastáramos os cartos dos larinenses cando, obviamente, competencia da Xunta. E mire, vostedes, neste tema, actuaron endemoniando os pais e nais contra o anterior goberno, e tamén voto en falta aquelas críticas que había de algúns sectores, porque non se facía, que estes 2 anos non existiron, e tamén nos dá a perspectiva de ver o que respondían aquelas críticas. Por lo tanto, eu creo que en pouco tempo se retratou precisamente a que fin respondían certas propostas e vostedes, como en ningún momento, as tiñan como prioritarias. Moitas gracias. Cristóbal, ten a palabra. Sí, brevemente. Se eu, cando tive responsabilidades como delegado da Educación, e trouxera a vostedes ou a este Concello convenios deste tipo, ainda estaría escoitando hoxe o escándalo que montaba. Non ten ningún sentido que se gaste todo este diñeiro do Concello en cuestións que son de competencia de outra consellería, e, polo tanto, a súa xestión tiña que haber sido no primeiro minuto, no minuto 1, que o resolvería, según vostede sempre resolve estas cousas en 5 minutos, chegar á consellería e dicirlle isto é competencia súa, é un compromiso político, xa o quixo facer o anterior goberno, nós estivemos encima do anterior goberno para que o fixera fora como fose, e eu agora quero resolvelo como debe ser, non gastando diñeiro de todos os larinenses, senón que a consellería se xa quen invita. Pero eso non pasou. Terán que explicar tamén vostedes, porque o convenio está moi ben, pero que un convenio similar está asignado do ano pasado, incluía esta mesma obra, e non sei que pasou con el, non se fixo. Entón, que pasa? Vai a pasar o mesmo obra con este convenio que co anterior xa, que tamén incluía o mesmo? Eso non sei, algo terán que ustedes aclarar que pasou con ese convenio. Repito, pediremos eses convenios a ver se se cumpriron ou non se cumpriron algún deles e que pasou con eles. Non ten maior problema que ahora veñan sin firmar, porque evidentemente ahora non necesita que este firmado. Pero, repito, en abril do ano pasado asinouse outro convenio e noutra modificación de crédito tamén se iba facer, entre outras cousas que ao mellor se fixeron, moi pequenas, estaba tamén a pérgola e máis a cubrición da pista. Entón, dentro dun ano volverá outro convenio máis co mesmo. Eso, que se aclare, debe se aclarar. Nada máis. Moitas gracias. Mira, eu quero lle dar a palabra a Teresa Varela e non me vai. Hai que quitar a palabra, pero agora se la concedemos. Venga, non, que, por favor, saberei, eu de eso non. Pero é que falo eu, non fala Teresa Varela. Estou. O tempo dame igual, que acabo enseguida, pero digo que... Aí, de acordo. A min gustaríame, se o presidente do Pleno me pode contestar a unha pregunta concreta, esta necesidade de convenio que din os técnicos ven de unha exigencia do señor secretario, o cal dubido, da actual interventor, digo, o cal dubido, non o creo, porque como estivemos mirando este tema, ele máis eu, sei que ele non pedía isto, actual interventora ou o interventor anterior que non exixía isto, porque eu quero lembrarlles que había un documento enviado pola Consellería de Educación autorizando
ao Concello de Lalín estas obras de ampliación, por así decirlo. E despois, polo que me contan e polo que me está dicindo a Concelleira de Educación, debe ser un requisito que impuxo, entendo que intervención, non? E claro, eu non o entendo, isto pode ser moitísimo, eu non vou entrar en que se o pediron vos, se non, se esta guerra política, a min o que quero é que se fagan estas obras que son necesarias para a comunidade educativa, cada un puso o seu grau de area e punto. Pero quero saber por que ata este mes do ano 2021 ven esta cuestión e agora con novos requisitos, por así decirlo, administrativos, como que teña que firmarse un convenio entre a Xunta de Galicia e o Concello de Lalín cando xa estaba expresamente autorizado por parte da Xunta de Galicia e o Concello de Lalín a realización destas obras que non son da súa competencia. E entón, pois eu, que normalmente solo me atopar, esta vez estou un pouco perdido con esta cuestión. E non sei se o señor Crespo me pode contestar a esta cuestión. Eu descarto desta ecuación o señor secretario, porque sei que non exixe este documento, e gustaríame saber se a actual interventora, no uso das súas lexítimas funcións, exixiu algo que eu entendo que non era necesario. Pero, claro, é todo, evidentemente, a criterio de cada un. Pola miña banda nada máis, espero, se é posible, esta resposta. Gracias. Moitas gracias. Tratarei de responderlle. Señor Vilariño, esta última intervención de 3 minutos ca que cerro. A ver, eu entendo que cada un intentamos arrimar ya asco a nosa sardiña. E iso é lexítimo. Pero dice que o goberno anterior, que nós desde a oposición, que intentamos gastar os cartos todos. Pois a bofé que non o conseguimos. E se o conseguíramos, ao mellor había ido mellor a vostedes. Eso seguro yo, O sea que nós intentámoslo e non o conseguimos, porque ben vedes que se marcharon de aquí vostedes e deixaron os remanentes interesantes. Por lo tanto, se esa era a nosa intención, fracasamos na intención totalmente. E logo, con respecto ao señor Cuíña, dicirlle que a necesidade de firmar o convenio ben porque o anterior interventor fixo un informe dicindo que non se podía facer esa obra por 2 razóns. A primeira era porque eso non estaba inventariado como ben municipal, que tuvemos que inventarialo, que nos levou un tempo. Cando estaba o anterior interventor, eu que sei agora a data, non vou saber de cabeza. Non, comigo de alcalde. O interventor anterior díxonos que non se podía facer esa obra aí, que non se podía facer, que non se podía facer, porque o colexio non estaba inventariado como municipal, cousa que fixemos, e tuvemos que facer, que xa tiñades que haberlo inventariado vos, pero non inventariastes. Xa tiñades que haber inventariado vos, porque xa o colexio de Golmar xa casi o tiñamos que haber inventariado norma no 15, casi. Pero bueno, desde logo vos tuvestes 4 anos para inventarialo e non inventariastes. Entón, inventariámoslo Chirme e despois pideunos o convenio a parte. Dixo, primeiro, a condición para que faga un informe favorable en intervención é que se inventarie como ben municipal, que non estaba, inventariámoslo, e a segunda condición é que se firme un convenio con educación, etc. E iso foi o que fixemos. E a educación, teño que decir, que non era a que propuxo facer o convenio, senón que fomos nós a que lle propuxemos porque tiñamos o problema nós. Entón, iso é a realidade. E con respecto, perdón, estou intervindo, con respecto ao que me dice do principio, cando empezamos a traballar nesto, que empezou Eva, díceme, o convenio non se chegou a asinar, o convenio con educación non se chegou, pero a Consellería executou igualmente as obras que se recolleron nese convenio. É a segunda vez que se fai esta modificación de crédito para facer a pérgola. O convenio non se chegou a asinar e os cartos que había para a pérgola decidimos metelos no COVID, non sei se os acordades, por lo tanto metémolos no COVID, os cartos que estaban, por lo tanto é a segunda vez que se fai unha modificación de crédito para este mesmo concepto. E todos, dos modos, a Consellería cumpreu coa súa parte dese convenio que executou a todas as obras. Ese é o que me dice Eva Montoto. Por lo tanto, vamos a votalo, que, bueno, eu gustaríame que o fixera a Consellería, para nós sería interesante. Pero o problema é que era un compromiso de facelo nós desde aquí. É a segunda vez que ven a modificación de crédito. E como debo parar, pois paro. Vamos a votación. Votamos. Paco, non salte aquí que o teu voto. Ahora sí.
Votos emitidos, 21 sí, 0 non, 0 abstencións. Apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte. Así, hai que esperar. Está o sistema registrando a votación. Como votamos tan complicado, lévalle unha amiga a procesalo. Ahora. Imos co seguinte punto, o punto 7, expediente de modificación de crédito extraordinario número 6. Ten a palabra a concelleira da Facenda e a teniente alcalde. Nesta segunda modificación de crédito por importe de 159.533,76 inclúense as seguintes actuacións destinadas ao Plan Municipal de Investimentos. Primeiro, a dotación de mobiliario e equipamento ás 6 vivendas do edificio Manuel Rivero, por importe de 53.281,50. Unha segunda actuación vai para levar a cabo o ramal do sur de camiño de Maceira, que consiste no ancheado dese camiño. O importe son 49.252,26. E un terceiro modificación é para o convenio anual CAED, tanto para as campañas de dinamización e seguridade do polígono. O importe son 57.000 euros. Queda algunha outra actuación pendiente de incorporar e de facer as modificacións de crédito que virán nos vindeiro pleno. Pola miña parte, nada máis. Ben, moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro do Bloque. Ten a palabra. Sí, non imos votar a favor. En todo caso, claro, nestas tres actuacións, no que se refira a dotación de mobiliario do edificio de Manuel Rivero, nada que engadir, entendo que responde a unha cuestión exclusivamente técnica, non? E punto, entón, nada. Pero, despois, nos outros dous sí que me interesaba saber cales son os criterios porque se mete este camiño e non outros, non? Quero dicir, entendo que hai múltiples necesidades, entón, porque este ven por esta vía e non se inclúe ningún plan ou ningún tipo de paquete respecto a estas pistas, entón, queríamos, saber eso. E respecto da EDE, pois algo que eu sempre digo e teño que seguir dicindo, que nos estamos a favor de que se dote desta partida EDE, xa o facía co anterior. Perdona, Paco, perdona. Outra vez. Sí, exacto. Ahora, ya está. Parece que ten ese falliño o sistema. O minuto, é que esta técnica de putear a oposición é moi bella, xa. Non, é broma, digo que non. Pero digo que pasa un minuto, non sei por que pasa igual. Sí, dice que ten un desaxusto, está un informático en remoto traballando con isto, falta eso, é máis falta que cando vos lle dou a palabra a outro, a veces piso aquí e non sale. Non ten máis importancia. En todo caso, respecto da EDE, que era o que estaba dicindo, que non estamos a favor de que se dote desta partida para facer actividade, pero, unha vez máis, pois non se contempla a universalidade respecto deste investimento público ao conxunto do comercio de Lalín, non? Estamos vendo como se dota de 57.000 euros para favorecer, e favorecer o digo no bo sentido, aos socios dunha asociación, pero excluindo desde logo, claro, e aquí non estamos falando de que correspondan ás características dunha asociación deportiva, etcétera, que obviamente beneficia a seus socios, sino que estamos falando aquí ni máis de menos que do sector comercio. Se algo ten importancia, seguramente, do sector comercio, pois son estas datas, non? Onde non hai que escatimar esforzos por cuestións evidentes. Ben, pois nós vemos como incluso na propia memoria, pois hai actividades claramente dirixidas exclusivamente aos socios. E a min a veces me dá a sensación de que o que se pretende buscar un lobby, o que se pretende buscar pois como un ente de poder neste concello, e eu desde logo non o comparto. Digo yo sempre os da EDE, que cos que ademais presumo de ter boa relación, pero non o comparto. Entendemos desde o BNG que os cartos públicos destinados ao comercio teñen que ir dirixidos ao conxunto do comercio, e non desde logo a uns socios, porque senón é evidente que este concello que está
e desatendendo a unha gran parte do comercio que non forma parte desa asociación. E nos entendemos que a EDE moi legítimamente ten que atender os seus socios, faltaría máis, eso non entra en debate, pero o Concello de Lalín ten que garantir que os cartos públicos que vayan dirixidos a comercio, que é como se justifica na propia memoria esta actuación, pois vayan, obviamente, ao sector, e non, desde logo, a unha parte do sector. Por lo tanto, bueno, pois para nós isto é clave, non? Reiteradamente poñémolo encima da mesa e reiteradamente fracasamos no intento de que se modifique pois a expansión o conxunto do sector destos cartos, non, que entendemos que máis que nunca son moi necesarios para este sector. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do PSOE Alba Forno, ten a palabra. Ola, bons días a todos e a todas. Nada, eu aquí vou ser moi breve tamén. En canto ao mobiliario das vivendas do Manuel Rivero, pois non teño moito que decir. Xa falaremos máis adiante do tema, o que sí, pois que nos gustaría, como xa dixemos en varias ocasións, pois que as seis fosen destinadas á vivenda. En todo caso, pois iso xa trataremos máis adiante. En canto ao saneamento do Camiño de Maceira, pois tampouco nada que engadir. E logo da subvención a EDE, pois creemos que este tipo de subvencións, ademais dunha cuantía pois relativamente elevada, deben ser fiscalizadas e, sobre todo, saber se as actuacións que van a levar a cabo co diñeiro, porque recordemos que é diñeiro público, pois se cumpren cos obxectivos da subvención. Estamos totalmente de acordo en que se ten que dinamizar o comercio, máis na situación actual, que é algo moi necesario, pero tamén nos gustaría que este diñeiro, que, como xa dixen, é diñeiro público, pois que chegue a todo o comercio e non só a unha parte do mesmo. Por nada máis que decir. Moitas gracias. Turno para compromiso. Quen fala? Teresa, ten a palabra. Pois nada, en canto ás modificacións de asistencia social, estamos de acordo. Queremos agradecer ao Goberno que sigan a línea que iniciamos no seu momento os meus compañeiros Katia Procino e José Manuel Fernández, que o seguides teñando en conta e desenrolando, pois é de agradecer. E se algo temos que dicir, que no noso Goberno se apostou decididamente por incrementar as axudas á EDE. Tamén lembralle que nos momentos de crisis tamén esta entidade ten que se apretar o cinto, porque hai xente que non vai entender que se lle den estes cartos á entidade, sin embargo, que non se incrementen as axudas para persoas en risco de exclusión social cando se dan os cartos e non se analiza a repercusión dos mesmos. Lembrarlle, porque xa o fago sempre, que en Lalín hai máis asociacións de comercio, co cual estaría ben firmar convenios e darlle cartos ás outras asociacións de comercio que tamén están facendo unha labor desinteresada e que non se lle está aportando nada. O anterior interventor quería no seu momento xa que no convenio tamén se unha cláusula de análisis do retorno, é dicir, de que se analizara que repercusión e que retorno tiñan eses cartos na xustificación, cousa que me parece moi interesante en todos os convenios que se firman, porque estamos a manexar cartos públicos e, sobre todo, cando esta entidade di e reitera que o que se lle aporta por parte do Concello é ínfimo no orzamento total que eles manexan, co cual tampouco é que lle dean un valor a estes cartos para poñelo de forma salientable. Cando un convenio ven nun expediente, debe vir asignado, se non ten que vir como unha proposta ou como unha memoria ou como un borrador. Se se enuncia como convenio, o convenio ten que estar asignado. É dicir, entonces non pretendades correxirnos cando os que cometedes os erros sodes vós. E polo tema da cartelería, que decíades antes de que non tiñades nada que ver, o elegante e o correcto é que o cartel poña a foto do proxecto e que no financia, non encher de pancartas que parece que estamos en eleccións e que lograron un efecto totalmente contrario, porque os carteles terían que decir a isto destinamos os cartos que todos os ciudadanos estamos aportando cos nosos impostos, non é ningunha entidade, porque nós o que manexamos son cartos que todos damos fin a eses cartos que todos aportamos nos nosos impostos, co cual creo que lograron o efecto contrario e a xente que lle molestou. Grazas. Nesta primeira intervención, nada máis.
Gracias, Teresa. Ten a palabra a Teniente Alcalde, Maripaz. Ben, 3 minutos. Ben, con respecto á pregunta que planteaba Paco, por que a razón do camiño de Maceira? A ver, nosas prioridades marcámolas en función das peticións da veciñanza. Esta é unha petición que ademais ven marcada porque hai a previsión dunha depuradora, entonces, bueno, vai a quedar un camiño que dificulta a rodaxe pola mesma, entonces estimamos que é unha obra fundamentada e xustificada para realizar. O metela remanentes ou outra actuación, pois, bueno, é unha decisión do Grupo de Goberno en función tamén de como as convocatorias pois van saindo. Con respecto á EDE, xa me vou a referir en xeral, simplemente matizar o que decía Alba, evidentemente que non teña ninguna dúbida porque todos os convenios, todas as axudas, pero un convenio especialmente, que é o caso do que estamos a falar, do convenio CAED, pois evidentemente teñen que xustificalo, teñen que presentar unha memoria das actuacións levadas a cabo e teñen que detallar cada un de cada céntimo Continúa. do que gastaron. Eso non lle quepa a menor dúda, porque xa non é unha decisión política, sino que é un requerimento expreso dos técnicos da casa. Sin estar esa memoria presentada, non se podería facer efectivo o pago dese convenio. Polo que respecta á decisión, nós desde o Grupo de Goberno e en moitos tamén recoñecer a implicación que toda a corporación teñen, neste momento que acabamos de vivir da pandemia, pois nós estamos abertos e receptivos a sentarnos e a traballar con todos os colectivos do noso Concello. Faltaría menos non ter en conta a outros colectivos que poda haber neste municipio. Este é un convenio que xa ven de tempo atrás, vostede mesmo, Teresa, o mencionaba. Decir tamén que é un convenio que representa a gran maioría, non a totalidade, pero a gran maioría do sector económico de Lalín, e, sobre todo, non olvidemos que este convenio, ademais das campañas de dinamización, pois tamén leva engadido a seguridade do polígono. Polo tanto, o abanico de beneficiarios deste convenio non queda exclusivamente no que poderían ser as actividades que desenrole a EDE. Con respecto á cartelería, pois pouco lle podo decir. Cada organismo, cada entidade fai as súas divulgacións, os seus modos de enseñar e de decir o que está facendo cos seus diseños, e son propios de cada organismo. Que son financiados con aportacións de toda a veciñanza? Sí, evidentemente, pero como non podería ser de outra forma. Pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Nesta primeira non, nesta segunda. Bueno, perdón, sí. Señor Vilariño, ten a palabra. Primeira. Foi de exposición desta primeira. Non, digo nada. Xa está. Non, que ti xa interviches 2 veces. Paco. Non. Nada, eso é. Non. Ti ten a palabra o señor Cuiña. Sí. Por aclarar, señora Tenente de Alcalde, mire, cando cheguei á alcaldía había unha subvención á Asociación de Empresarios, estou falando de memoria, de 5.000 euros anuais. Decidimos multiplicalo no ano 2015, falo. Decidimos multiplicalo, despois de conversas coa directiva, por 7, non? E claro, o que medida, eu non quero entrar en demasiadas vicisitudes administrativo-legais, pero o que me di da seguridade do polígono, eu teño a día de hoxe aínda serias dúbidas sobre a súa legalidade, dado que o Concello de Lalín, como sabe, ten un servicio de policía local que, en teoría, debe cubrir tamén a seguridade do polígono industrial e que está cubrindo mediante subvención pública a unha entidade que, a súa vez, desvía despois a unha empresa privada. Claro, eu non me vou meter precisamente en pedir informes sobre a legalidade desta cuestión ou non, porque a señora Varela, a miña compañera Teresa Varela máis eu, fomos precisamente os que negociamos coa EDE para que fose posible ampliar esta subvención para cubrir este custe, non? Eu teño dúbidas sobre a legalidade desta cuestión, e tamén decirlle, dende aquí a EDE, aínda que algún membro da súa directiva pense que non, eu respeto o traballo que fan,
decirlles que deberían ser máis coitados con algunha declaración pública no sentido de que os cartos que aporta o Concello de Lalín á AED, aínda que os agradecen, tampouco representan porcentualmente unha cifra demasiado importante para o funcionamento desa entidade. Eu creo que deberían ser un poquinho máis xenerosos no seu agradecemento a cartos que salen do peto de cada un dos lalinenses. Eu non digo que non os agradezcan, pero din que é unha cifra quase marginal para os cartos que manexan. E, polo tanto, eu creo que en tempos de crise tan fonda, cando todo o mundo se está apretando o cinto, mellor entidades para as que non supoñen demasiados cartos como é a AED, esta axuda municipal, pois a mellor tiñan que pensar en obviarlos para que o Concello de Lalín os poida dedicar a cuestións que sí son fundamentais. Dito iso, nos imos votar a favor, pero quero que quede meridianamente claro o posicionamento de compromiso en este sentido ante o que se podería cualificar de cinismo expositivo por parte de subvencionados que non son especialmente agradecidos cos cartos de todos os demais. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra un servidor. Traemos hoxe aquí a pleno dúas modificacións de crédito, unha por importe de 570.000 euros e outra por importe de 159.000 euros. En total, 730.000 euros, 730.451,70 exactamente. Eu sei que lóxicamente non nos van dar por ben feito por parte da oposición. O que sí lles aseguro é que estamos traballando intensamente desde o Goberno para sacar adiante os nosos compromisos. Vostedes saben que nós nos comprometimos a darlle á Asociación de Empresarios unha cantidade ao ano. Este ano é un ano distinto, igual que o pasado por culpa da pandemia. Pero o que sí está claro, señor Cuíña e máis señor Vilariño, é que o que lle damos á AED para programas de comercio é para todos os comercios, sexan ou non sexan socios da AED. Cando se montan as noites blancas ou cando se monta calquera outra actividade, non é exclusivamente para os comerciantes da AED, é para todo o povo, absolutamente para todo o povo. Outra cousa é as campañas específicas que fan para os seus socios con cartos que lle dá a Xunta de Galicia, como lle dá a todas as asociacións que hai de empresarios ou como lle dá a Diputación, etc. etc. Iso xa é outra historia. Pero os cartos que se lle dan desde o Concello para facer programas de comercio van orientados a todos os comerciantes de la lei. Eso ten que lles quedar claro. Eu lamento que a vostedes que non lles gusten que metamos 730.000 euros nestas historias todas. Son compromisos nosos. E mire unha cousa, cando se fai unha modificación de crédito, agora eso eu creo que vai ser difícil cambiálo, porque é difícil, eu sei, non? Pero, non é a discusión cando se fai unha modificación de crédito. Aquí do que se trata é, a parte técnica é cambiar cartos que temos nunha partida ou nun fondo para un fin determinado. E aquí queredes falar do proceso final cando non é o obxecto. É dicir, se queren vostedes, podemos falar dos distintos aspectos da AED, do outro. Aquí é unha modificación de crédito. Mira, a modificación de crédito en un sitio normal como é a Diputación, que la lei non é, ou nun concello como pode ser Vigo ou calquer concello, que xa nos empezamos a ter unha certa importancia neso porque xa hai 19 puntos. Normalmente non se discute a modificación de crédito, discutes a parte técnica. O fondo non se discute, o fondo é outra historia. O fondo non se discute na modificación de crédito. Vostedes poden dicir que non están de acordo con que vai a crédito para isto ou para aquelo. A mí iso parece legítimo. Ahora, aquí este punto é un punto técnico que non debería ter prácticamente nin debate. O punto da modificación de crédito non debería haber debate. Que ocorre? Aquí facémolo, sí, facémolo agora e facíamolo antes. E remato. Son 700 e pico mil euros, máis 1 millón de euros que puxemos encima da mesa, e creo que dunha maneira importante, un esforzo importante por parte do Goberno. Vamos a proceder á votación. Votamos. Si, votades a favor, pero, por exemplo, no caso do Xesús Golmar, queríades que o fixera outra consellería, claro, eu tamén. Bueno, pero, concho, se non o fai, farémolo nós, que é o compromiso nós. Nós temos que fazer os nosos compromisos.
Isto porque non para. Si le di a votación, porque sigue contando o tempo. ¿Te das cuenta? A ver, le di a la votación. Entonces, sigue contando el tiempo. El tiempo, en cuanto que le doy a votar, tenía que parar el tiempo. No, si das a pausa, claro que para. Ben, hai que... O programa é novo, ya é un desajustes que hai que correxir, pero, bueno, vai ser correxindo. Para a próxima xa está todo perfecto. Cortase no minuto 1, detener votación. Detemos a votación. Votos emitidos 21, 21 sí, polo tanto, por unanimidade, señor secretario. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto 8, recoñecemento extrajudicial de créditos. De recoñecemento extrajudicial de créditos, punto 8. Ten a palabra a Teniente Alcalde e Concelleira de Facenda. Ben, antes de nada, indicar que hai un erro na proposta, o importe total é o que é o real, o que se corresponde, son 168.023,91 e a corrección figuran 166.023,91. Xa me anticipo a dicirlle a señora Varela que quen nada fai non se equivoca e quen fai si se equivoca. Admitimos o erro e por eso se trae esta corrección aquí. Se nada fixéramos, nada mal faríamos tampouco. Pois ben, este recoñecemento se corresponde co pago de suministros eléctricos correspondentes aos meses de marzo e abril e correspóndense con pagos de consumo, por un lado, de Naturgy e de hidroeléctrica de Silleda. Pola miña parte, nada máis. Esperemos que estas modificacións de créditos que teñen que ver por culpa das dúas eléctricas, que non o dou entendido, non dou entendido como esas dúas fenómenas, porque non se lle pode chamar de outra maneira, non facturan en tempo e forma. Non o dou entendido. Merecían non lle pagar e merecían ir ao xulgado para cobrar, que é o que merecía tanto Naturgy como a hidroeléctrica de Silleda. Por non pasar as facturas a tempo, non é de recibo. E fannos perder tempo en traer aquí a pleno unha cousa por culpa fundamentalmente deles que non facturan en tempo, sobre todo ao final do ano. E é unha desgracia que eu non o dou entendido, porque é para cobrar. Se fora ao revés, ainda o podría entender, pero resulta que é para cobrar e non nos poden emitir a factura en tempo e forma. Pero bueno, eso sempre ocorreu, polo tanto vai seguir ocurrindo. É como o sistema que temos, é por culpa da normativa que hai en vigor, unha normativa, eu creo que trasnoitada e estúpida, pois permítenos, ten que nos permitir que estas cousas que non debían vir a pleno teñan que vir. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Unha pregunta, Pat, a que meses se corresponden estas facturas? Claro. Deste ano. Claro, é que por iso digo que... A final de ano nunca nos pasan as facturas. Sí, pero estas non son así. Estas son pero onde está de marzo... Porque ten que vir a corrección de erros. Bueno, estáme contando ao mesmo tempo, Sí, continúa, Paco. Cala a boca. Continúa, Paco. No, digo por o que dixo vostede, que ten razón, pero isto non vai englobado aí. Estas son facturas do presente ano que se corresponden ao mes de marzo e abril. Por lo tanto, home, a ver, 168.000 euros, de verdad, de consumo eléctrico é para que reflexionemos todos, non, respecto ao consumo e a dirección que hai que coller. E, pois, hombre, outro erro máis, efectivamente. Eu creo que a dinámica de corrección de erros constante deste goberno que máis dá. Xa non é algo anecdótico, nin noticia, non? Pero, mire, eu como quedamos que tiñamos 5 minutos e podíamos falar do que estimáramos oportuno, quero facer unha puntualización no anterior punto. Me gustaría, se vostede lee a memoria da EDE, cale destas actividades que xustifican os cartos que se lle dan, beneficien, como asegura vostede, o conxunto dos comerciantes de Lalín. Eu leína e lle podo asegurar que prácticamente ningunha delas, por non dicir ningunha. E si, exclusivamente os socios, non? Por lo tanto, a memoria reflite realmente a quen van dirixidas. E claro, e no tema este das facturas, pois o problema non é que as pasen fora de plazo.
O problema é outro e bastante máis importante porque, insisto, se corresponden aos 2 meses anteriores ao que estamos, non? Por lo tanto, pois nos vemos con un desmadre absoluto do que é o consumo, un desmadre absoluto e uns gastos inasumibles respecto que esta casa consistorial que de verdade arrepía ver consumos de 8.000 euros nun mes e que, por lo tanto, creo que sí que hai que tomar medidas que abaraten isto dun xeito inmediato. Ben, efectivamente, non era neste caso o erro, senón que é un erro de intervención que transcribeu mal unha cantidade, vale? Por lo tanto, é corrixir un erro de intervención que eran enséñame aquí. Eran 168.000 e a intervención transcribeu 166.000. Entón, bueno, un funcionario de intervención equivocouse. Non pasa nada. Eso ocurre de vez en cando. Turno para o PSOE, ten a palabra Cristóbal Fernández Vázquez. Espera, Cristóbal, espera. No, dale tú, a ver, dale ti. Déxame a mí. Cada vez que fala tranca o micrófono, Ese é o tema. Ben vedes que está aquí o jefe da empresa e, polo tanto, se eu non dou posto a camiño, non vos extraña. A ver se es parar aquí. A mellor hai que parar aquí. No, sería la asignación de tiempo. Yo, dígame la asignación, por favor. Es a Cristóbal Fernández. Xa está. Cristóbal, ten a palabra. Neste expediente van exclusivamente 3 facturas de enerxía eléctrica. Tamén é certo que está en marcha o expediente de licitación, por lo tanto, isto rematará no seu momento, non xa sin tempo, que toda esta situación provocou un sobrecosto nos costes de electricidade impresionantes. Pero, aparte desto, está claro que vostedes colleronlle desde hai tempo xa, desde que chegaron, o gusto aos recoñecementos extrajudiciais de créditos e tamén aos levantamentos de reparos suspensivos. Todo aquilo que criticaban enormemente cando que non facía era outro goberno. Porque nos decretos deste mes tamén vemos que hai 2 decretos nos que se levantan os reparos que se aproban por decreto da alcaldía, 64 facturas, casi todas do mes de abril, por importe de 55.378 euros. En outro decreto levantan os reparos e apróbanse por decreto da alcaldía 62 facturas, tamén casi todas do mes de abril a maio, por importe de 45.277,17 euros. Ou seja, un total de 126 facturas que suman máis de 100.000 euros. Sempre polo mesmo motivo, a emisión no expediente de requisitos ou trámites esenciais. Gustaríamos en algún momento, e teremos que pedirlo, porque vostedes non nos van a facer, que se nos pasara unha relación de todas as facturas cos seus importes totais, de facturas que foran aprobadas por esta vía, ben recoñecemento extrajudicial de créditos no pleno, cando non hai consignación orzamentaria, ou ben cando se levanten os reparos suspensivos, ben pola Xunta do Goberno local ou por decreto. Esta relación sería moi interesante para comparar e que viran que todo aquilo que vostedes criticaban, pois agora seguramente o multiplican por bastante. Para rematar, como 15... pasou co tempo? No, pasou co tempo de que están reaxustando por atrás, están traballando en remoto desde fora. Un segundo nada máis. Como se corta, teñen que arreglar 3 cousas, entón están traballando, entón quedou teu tempo a cero, entonces puxenche 3 minutos. Vale, nada, simplemente
Cando vostede dice no punto anterior que non hai por que debatir que prácticamente os expedientes de modificación porque son técnicos, o expediente de modificación é destinar un determinado diñeiro do orzamento a unhas determinadas cousas. Se non temos que debatir en que se vai a invertir o diñeiro do orzamento municipal. Non, todo entendeume mal, perdón. Que en dous expedientes van 700.000 euros, que están moi ben para facer cousas, pero casi preto da mitade van para facer cousas que eso hai que deixalo ben claro que non eran competencia deste Concello e que deberían ser feitas por outras administracións e ese diñeiro dedicarse a outras cousas. Nada máis. Moitas gracias. Vostede sabe mellor que a ninguén que ese diñeiro esa outra administración non o faría. Sabe, porque generaría un agravio comparativo co resto de Galicia e nós temos un centro bastante bons, especialmente o Golmar, que é dos bons de Galicia, vostedes sabe de primeira línea. Bueno, pois por eso digo, entón non sea injusto, non o iban a facer, vostede sabe. Teresa, ten a palabra. Paz, vou empezar contestándoche. Estou totalmente de acordo co que non fai non erra. E se hai un departamento escrupuloso é o de intervención, porque traballei co personal de intervención e sei como traballa. Entonces, pareceme hasta mal que lle achaques un fallo que foi de transcripción e que o mencionaras nese sentido. Tamén che digo unha cousa, cando nós cometíamos un erro e viñamos aquí xa no primeiro punto dicindo que había ese erro, pois como foi este caso dunha transcripción de números que lóxicamente pasa ya todo o mundo, vos parecía que nos perdonabades a vida. Entonces, repasade a hemeroteca, é dicir, fallos, cometémolos todos. Pero, nese sentido, entonces non me veñas dar ningunha lección porque é fallo tras fallo, fallo tras fallo. E moitos detectamos hasta nós na nosa labor fiscalizadora da oposición. Sí que me chama a atención que o señor alcalde non quere que entremos a debate nos expedientes de modificación de crédito. Cando vos entrabades a debate hasta as dación de contas. Entonces, no PMP, unha vez que incumplimos é que parecía que nos habíamos levado os cartos. Vos non abriste a boca nin siquiera dicindo que incumpleu o Concello PMP. É dicir, que o traedes aquí a pasades de puntillas. Entonces, daquela era que pasaba un día e parecía que era unha nulidade e todo. Tuvemos que soportar hasta insultos, E agora vos incumplídelo, non nos dades nin a palabra cando vos xa, vamos, como todos de Niura, viñades e falabades nunha dación de contas, agora pretendedes que nin siquiera falemos nas modificacións de crédito, vamos. Cambiastes a estrategia, cas novas bases do orzamento e agora os reconocimientos extrajudiciales non veñen a pleno, van á Xunta de Goberno. Quero loar a labor da interventora de fiscalización porque Xunta de Goberno, tras Xunta de Goberno, vos di o mismo, que estades dilapidando cartos públicos por non ter contratadas as cousas, que estades pagando as cousas máis caras. Entonces, está ben que vos lo recorde, non vos quixestes avergonzar no pleno, pero tédelo igual nos informes que van á Xunta de Goberno. Cambiastes a estrategia, pero non vos sirve de nada. Estades pagando un sobrecosto de electricidade por nin siquiera adheriros á FEN, que isto é transitorio porque agora xa está en marcha o proceso de licitación. Pero van alá 2 anos, e o ano pasado, a final de ano, vimos todos como touvestes que traer unha modificación de crédito porque o que xa estaba presupuestado non vos chegara, co cual, con este sobrecoste que estades pagando este ano, supoño que tamén teredes unha modificación de crédito, pero como agora tampouco queredes que falemos nas modificacións de crédito, teremos que volo dar por ben feito, porque xa é o que faltaba, vamos, que nunha modificación de crédito non vos poidamos decir se o estades facendo ben ou mal, ou se nós invertiríamos noutra cosa, porque é lexítimo que non teñamos que estar da man con vos e hai cousas que veremos que van os cartos ben invertidos e noutras que non, e teremos que dicilo, e este é o sitio de dicilo, que para iso nos elixiron os ladinenses. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Por a nosa parte non temos máis intervención. Señor Vilariño, quere intervir de segunda? Señor Cristóbal, Teresa, queres invertir outra vez? Pasamos a votalo. Votación. Acaben de votar, por favor.
Votos emitidos 21, sí 15, non 1, abstencións 5. Queda aprobado por maioría. No, perdona, César, que iso queda grabado, César. A ver, Eu que lle pediría que dixera que votou cada un. ah, sí, claro. No, pero na acta quede. A ver, vamos a ver. A ver, por favor, César. César. A ver, votación. Votación. Un voto en contra, señor Vilariño. Abstención. Abstención. Compromiso por la LIN. A favor, Partido Popular e PSOE. Vale? Queres un? Míralo ali, César. Aí, mira, pon 5, pon... Eu creo que hai que lle poñer un monitor ao secretario. No, desde aquí non se ve. Mira, outra cousa que hai que arreglar é que o tempo sigue contando cando fixemos a votación. Cando lle dou a iniciar votación, debíase bloquear o tempo. Sí, eso lo hemos anotado, pero lo que pasa es que no queremos modificarlo ahora durante la... Vale, sí, pero esto se cayó en medio tal y se volvió a aparecer ahora. Sí, por eso, porque es que hicimos un cambio y entonces reseteó el... Bueno, vale. O programa ainda... Ah, sí, sí. Ben, auséntase Mariluz un ratiño e incorpórase despois. Vamos co punto 9. Está listo para avanzar un punto máis? O punto 9. Expediente de reversión dos inmobles cedidos ao Instituto Galego de Endosolo no número 3-5 da Rúa Manuel Rivero. Ten a palabra a concelleira, a tenente alcalde. Sí, este expediente, como todos recordades, no pasado pleno do día 12 de abril acordouse solicitar ao IGUS, ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, deixar sin efecto a cesión que se había feito no seu momento e proceder á reversión ao Concello de Lalín. Ben, pois xa en data 19 de maio deste mes recibeuse no Concello a resposta do IGUS, na que se indica que conforme a petición o IGUS dá conformidade a esa solicitude de reversión dos terreos e, polo tanto, que xa corresponde ao Concello de Lalín concluir o correspondiente expediente de reversión e que deberán ser por conta tamén do Concello de Lalín todos os gastos e impostos que orixine a reversión deste inmoble. E non ten outra cousa que expoñer este expediente. Se ten que ser así. A ver se pouco a pouco vamos ajustando. Gracias, Maripaz. Turno para Francisco Vilariño? Non. Turno PSOE? Non. Compromiso? Non. Pasamos entón a votar este asunto no que é o punto 9. Sí, é o punto 9. Votación. Falta por votar Raquel Lorenzo, Eva María Montoto, que están de charla, José Cuñarro, que está pensando aí, e Mariluz, que non está. Por lo tanto... Pero Cuñarro, onde está? Pódese considerar unanimidade ou non? Vale, perfecto. Entón, detemos a votación. Votos emitidos 20, si 20. Apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte. Non conta. Punto seguinte. Aí doulle marcho. Aprobación da ordenanza reguladora... Cuñarro como votou? Sí. Votou sí. Pero onde está? Como?
Quen votou por el? Pero onde vai? Quen votou por el? Non é certo. Non, ten razón. Quen votou por el, insisto? Votaches ti por el, aquí sí. É que é un puto escándalo isto. Pero é que, Nardo, é que non podes facer eso. É que é un puto escándalo. Pero estamos de broma. Claro, é que isto de verdade, é que isto é Señor demasiado. secretario, anula esa votación. Como hai que facer? Claro, Vamos a é anular que a votación. aquí xa non chega a maioría que tedes, falta unha concelleira da oposición e ainda lle tedes que dar unha persoa que non está ao voto. De verdade que isto é alucinante. Secretario, aquí se votou por unha persoa que non está. Permiso á presidencia. Quédalle claro? Para levantarse da mesa pídese permiso á presidencia. Anúlase a seu voto e non ocorre o que ocorreu aquí. Vale? E se non se levanta calquera dos 21, para levantarse pídese permiso. Eu dou o concedo sempre. Pero non pode ocurrir isto. Por lo tanto, como facemos, señor secretario? Repetimos a votación? Señor, pero vamos a ver. A mí o problema non é que se ausente un concelleiro, que ten que avisar, correcto. Repetimos a votación. O problema é que se votou por un concelleiro que non estaba. Ben, repetimos a votación. E non pasa nada. Como repetimos a votación? Segunda votación. Repetimos a votación. Voten, por favor. Votemos, despois, no seguinte punto, senón un lío. Falta por votar Paco Vilariño e... É que eu xa votei na primeira vez. A mí o que me parece... Non, pero esta é unha repetición da votación. Sí, pero a mí me parece grave que aquí se vote por un concelleiro que non está presente e non pase nada. Porque eu supoño que será das... E o secretario... Pero dicindo que foi un erro de... Pero como un erro? Un erro de que colles... Por eso estamos repetindo a votación. Non se escandalice co resultado do mesmo. Estamos repetindo a votación. Pero foi un erro que votaches no teu e no do lado. Estalle reconocendo que foi el o que cometeu o erro. Polo tanto, repite esa votación. Punto. E punto. Señor secretario, falta por votar Fernando Vilariño. Estamos votando na cuestión de orden, ten que ser antes da votación, Rafa. Sábelo perfectamente. Paco, ti non votas? Eu non. Perfecto, moi ben. Ben. Detenemos la votación. Votos emitidos 19, sí. Aquí pon si 19. A ver, aquí pon votos emitidos 19, sí 19, son sí 18. A ver, aquí pon. Está ben. César, hai 19 votos, está ben. Hai 19 votos, pero hai unha abstención técnica. Eu quero falar deste tema, pido a palabra. Moi ben, pois despois xa podes falar perfectamente. Aprobación de ordenanza. Bueno, como agora estamos neste sistema telemático, o que se levante sin pedir permiso á presidencia non volve a entrar sin autorización da presidencia. Para todos, Para todos. Porque, claro, este sistema é un sistema novo e, claro, o problema é que temos que adaptarnos a él e temos que adaptarnos todos. E, lóxicamente, pois, fai falta unha serie de circunstancias porque, claro, Mariluz ten que ausentarse. Pero a min, porque mo dixo Maripaz, senón tampouco sabía. Sí, pero dixo a ti, pero non mo dixo a min. Pero, a ver, pero perfecto, pero a ver, vamos a ver. Ten que haber un protocolo mínimo, elemental. Se alguén se quere ausentar porque ten que ir ao baño, porque dá gana, pídeme permiso, non hai ningún problema. E queda registrado. Queda registrado, non pasa nada, volves a incorporar e xa está. Non pasa nada. Ahora, cando lle toca a palabra, xa lle dou... Pero a cuestión de orden, Rafa, prodúcense antes da votación. Vale, pois moi ben, pero agora a votación acabouse. Por favor, que punto estamos agora? Ahora estamos no 10 ou vamos po 10? Punto 10. Aprobación da ordenanza reguladora do uso de viviendas do Manuel Rivero. Ten a palabra a teniente alcalde. Espera. Aquí non elimina isto.
Cargoulle a votación esta segunda ao punto 10. Hemos cerrado a votación? Sí, es que cargoulle o punto 10, xa o tuvemos, perdón, non o debatimos, non debatimos el punto 10. Vale. E la votación esta segunda que hicimos se la cargó el punto 10, con lo cual ahora no me borra esto. Vale, pues vamos a ver. Reinicia el sistema y vuelvo a darle al punto 10 y empezamos el punto 10. Vale, yo creo que si damos al punto 10, pero voy a... No, pero el punto 10 ya ahora tenemos que debatir el punto 10. Ahora está. Está. Lo único que haya que votar después, si no, Ahora. si no hay ningún problema. Diego, una cosa, la votación se ha anotado el punto anterior. Si se vota ahora el punto 10, ¿se va a registrar bien la votación asociada a este punto? Vale, se va a registrar bien la votación del punto 10. Perfecto, moitas gracias. Maripaz, ten a palabra. Bien. Indicar que é o obxecto da presente ordenanza regular as condicións, requisitos de acceso e réxime de autorización de uso para a ocupación temporal das vivendas de emerxencia social de titularidade municipal. A finalidade é proporcionar un aloxamento inmediato e provisional a aquelas familias que se atopen nas circunstancias que están recollidas na presente ordenanza. O bloque de vivendas compóñense de seis espacios que serán destinados, un para un local para unha asociación, un local para o posible PEF ou PIF, punto de encontro familiar, dúas vivendas serán sociais, que significa que é unha cesión por tempo limitado sin cobrar aluguer, polo tanto non supón aprobar ningunha ordenanza fiscal, e dúas vivendas serán para destino de emerxencia social. Esta distribución, esta finalidade de ocupación destas vivendas non as marcamos nós, non é unha decisión política, sino que é unha herdanza da definición que no seu momento se planteou na estrategia. A estrategia que foi a que dou luz á actuación deste inmoble. Tal como está a estrategia aprobada e redactada polo que nos din os informes técnicos, a opción de que poida servir como vivendas sociais non é viable e terán que ser dedicadas a vivendas de emerxencia social temporal. Me remito á definición da estrategia donde textualmente marca: la actuación contempla, por un lado, el uso desas viviendas como pisos de acogida temporal a familias con problemas de vivienda, mujeres maltratadas, acogida de familias desestructuradas y mantener su uso social como local de ONGs y dependencias municipales de índole social. Nós, tendo en conta, como non pode ser de outro xeito, respetando o que está definido e validado polo Ministerio do uso dese inmoble, é o uso que llevamos a dar a estas vivendas. O aloxamento vai a ser temporal, como digo, como aparece na estrategia, e será unha medida transitoria para atender situacións críticas e sobrevidas determinadas pola carencia de aloxamento. Para os efectos entenderánse como situacións críticas ou de emerxencia as derivadas das seguintes circunstancias: catástrofe, incendio, inundación e fenómenos similares que inhabiliten a vivenda que teña a consideración de domicilio habitual da unidade familiar. Será un técnico de urbanismo quen informe a este respecto. Declaración de ruína inminente da vivenda e da edificación que teña a consideración de domicilio habitual da unidade familiar. Será un técnico tamén de urbanismo quen informe desta situación. Conflictos graves de convivencia por situación de violencia de xénero ou doméstica. Outras situacións de emerxencia a valorar polos servicios comunitarios, polos servicios sociais comunitarios deste Concello e polo propio CIN, polo propio Centro de Información á Muller. En todo caso, a concurrencia de calquera destes motivos ha de ir unida á efectiva falta de recursos económicos cos que a unidade de convivencia puidera paliar de forma inmediata a súa necesidade de vivenda. Excepcionalmente, o Centro de Información á Muller e os Servicios Sociais Comunitarios valorarán, nos casos en que non se cumpran os requisitos anteriores,
previa acreditación documental da situación, a excepcionalidade de que poidan ser usuarias, familias usuarias destas vivendas. As mulleres víctimas de violencia de xénero non lles serán exixidos os requisitos anteriores, xa que se contempla o uso da vivenda mentras non se encontre ou se lle dé traslado a unha casa de acollida. Os gastos por servizo das vivendas derivados de consumos eléctricos, gas e auga serán sufragados pola persoa solicitante, debendo proceder no seu momento de incorporarse a residente da vivenda, facer os cambios e poñelos ao seu nombre. A ocupación destas vivendas ten un carácter temporal. O plazo de estancia non será superior a 6 meses, salvo que finalizado ese prazo no que debería cesar automáticamente, se poida acordar unha prórroga hasta un máximo de 18 meses por situacións excepcionais que estén fundamentadas e xustificadas polos técnicos. Con respecto ás aportacións que nos fixo chegar o Partido Socialista, indicar que tanto o punto 1 como o punto 2.1 o 2.2 están recollidos no que acabo de explicar, que a criterio dos propios técnicos de servicios sociales e do CIN, do Centro de Información á Muller, previa a súa valoración e acreditar documentalmente a situación, sí que podrían ser beneficiarios das vivendas. Polo que respecta ao punto último, o punto 3.2, que as persoas residentes non poderán... Acabouse o tempo, sinto. Intervención para Francisco Vilariño. Non vías o chisme. Vale. Sí, bueno, 2 palabras, pero chegou a 5 minutos. Ten a palabra. Ben, eu vou guardar neste tema para a segunda intervención porque quero retomar o que pasou fai aquí uns minutos e que parece que queren tapalo. Eu creo que é máis que evidente que o voto é indelegable e iso é algo que agardo que ninguén poña en dúbida neste salón de plenos. E tamén quedou evidenciado o tramposo dun concelleiro que forma parte desta corporación votando por unha persoa que aquí non estaba. Eu non me vou quedar coas formas e coa anécdota, porque quita ausentes para ir ao baño onde queiras me parece un ben normal do mundo, pero sí coa gravidade que é votar por alguén que non está. Me parece extraordinariamente grave. Me parece que, desde logo, isto require de asumir responsabilidades. Eu, desde logo, se os meus compañeros de oposición, e na súa decisión final, obviamente, está e legítima, teñen a ben, eu pediremos un informe do secretario a este respecto. Non asumo con normalidade que tampouco o secretario contemple como se vota por unha persoa ausente e diga que non pasa nada e se repita a votación. Isto é algo totalmente inaudito e que, desde logo, vai en contra de calquer norma democrática. Vostedes asumen as súas maiorías absolutas, xa dun xeito, como todos coñecemos, pero incluso cando nin é necesaria, porque hasta faltaba unha concellera que se ausentou, hasta así, desde logo, queren ser tramposos a hora de votar. Insisto, me parece grave, me parece que require pedir disculpas a este pleno por ser un tramposo, por non querer admitilo e cando se viu forzado ter que asumilo. E me parece moi grave que no máximo órgano de representación municipal como o pleno de Lalín haxa xente que intente variar o resultado dunha votación. Me parece extraordinariamente grave. E, polo tanto, me parece que vostedes non só se teñen que sonroxar, sino que teñen que pedir disculpas e, desde logo, non só que isto non volva a suceder, que evidentemente agardemos que non. E xa vimos, ademais, como interpretan o novo sistema de votación que temos aquí, non? E, polo tanto, que intenten pasar desto como se fora unha anécdota, desde logo, no BNG non lle imos permitir. Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra o PSOE. Cristóbal. Ten a palabra. Respecto ao tema da votación, isto ten que todo o mundo concienciarse de que é un tema moi grave, independentemente que, ao mellor, a persona que o fixo non fixo coa intencionalidade que ao mellor se pode pensar, ou foi unha inconsciencia, ou o que sexa.
pero baixo ningún concepto isto pode ser admisible e, desde logo, non pode repetirse nunca. Tamén é certo que non dependía, digamos, o resultado da votación, pero sexa unha inconsciencia, ou sea intencionado, sexa o que sexa, isto non pode pasar e que todo o mundo se dé conta de que isto é algo moi serio. Os acordos dun pleno é algo moi serio e non poden ver os ciudadanos que aquí hai alguén que intenta facer non sei que. Repito, sea con máis ou menos intencionalidade, con máis ou menos inconsciencia, eso non pode pasar nunca. E, polo tanto, eso debe quedar moi claro digamos que se disculpe quen teña que disculparse e, evidentemente, tamén creo que a Secretaría se debía facer ese informe para que todo o mundo teña moi claro o que significa ese acto. Entrando no tema, primeiro que nos houbera gustado que houvese 6 vivendas sociais, independentemente de que a ocupación sea máis temporal ou menos temporal, porque no caso dos 6 meses, o día seguinte que pasan os 6 meses, a situación continúa, a ver que pasa. Non estamos falando, a mellor, de vivendas sociais, evidentemente, que logo terminan en poder, ou sea, en propiedade da persona que as ocupa, que hai que poñer a lugar, pero sí que se poden contemplar situacións con período de tempo máis longo e máis disponibilidade de vivendas, porque inicialmente estaban previstas 6, non 4 como van ata agora. A ordenanza, o que fixemos con que as suxestións que mandamos, e dixemos anticipadamente na comisión que íbamos igual a votar a favor, pero creo que hai cousas que nos parecía que debían ir incluídas. Estimades que non, no punto primeiro, a ver, que se houbera unha alusión específica á situación urxente debido ao desafiuzamento que, desgraciadamente, están tan de actualidade, pois eu creo que debería estar e non pasaba nada. Si é certo que teñen ustedes aí un caixón desastre no que se dice, todas aquelas circunstancias que se estimen, e evidentemente aí, eso pode estar coberto. Pero unha referencia a isto como figura en moitísimas ordenanzas similares, pareceme do máis normal porque é unha situación, desgraciadamente, que pode ser demasiado frecuente. Cando nos propoñemos que no caso de ser estranxeira a persoa solicitante teña que ter residencia legal e iso sea un requisito indispensable, toda vez que se exixe primeiro que teña que levar aquí 6 meses, se unha persona leva aquí 6 meses, sexa estranxeiro, teña residencia legal ou non, pero está empadronada, porque aquí sempre interesa ter xente no padrón para non baixar do 20.000, pero despois, alá ela, non? Eu creo que ese requisito debe eliminarse, porque se hai unha persona con residencia legal ou non que leva 6 meses aquí e ten unha situación de emerxencia, eu creo que debemos atendela. E se poñemos que non se pode atender, pois entonces non se pode atender. E logo o tema de, cando se dice que non poden ter en propiedade un usufruto outra vivenda, creo que esas cousas que hai que matizalas, e non as vexo que estean matizadas, porque podo ter o usufruto, pero a mellor teño o 20% do usufruto ou a terceira parte porque teño máis irmáns ou que sexa, non podo dispoñer dela. Ou se unha vivenda que está pendiente de que o xuíz nunha separación decida quen vai a ter o usufruto, pois evidentemente non vale, si, propiedade desa persona, entón non lle damos a vivenda. Entón, esas cousas deberían estar aí perfectamente definidas. No tema de facer obras, unhas vivendas que se van a ocupar por tan pouco tempo, como decides, por 6 meses, non creo que, de entrada, por lo menos, que se permita facer obras todo o mundo. Outra cousa é que, evidentemente, haberá circunstancias especiais nos que, de alguna maneira, sexa necesario facer algún tipo de obra. Entón, non eliminar a posibilidade, pero non de entrada xa decir que se poden facer obras, sino que limitar eso a autorización. Cristóbal, acabou o tempo. Turno para compromiso, que intervén, ti? Ben. Tes a palabra. Eu sinto que se utilicen as maiorías absolutas para facer o que se lle dá absolutamente a gana
presidencia do Pleno. Non é democrático. Eu creo que por unha cuestión de... Cando se pide por parte da oposición por unha cuestión de formas intervir, eu creo que ten que haber a xenerosidade mínima para poder facelo, sobre todo en un ambiente creo que absolutamente constructivo por parte de goberno e oposición en un momento de relacións boas, por así decirlo, non? Señor Seijas, vostede sabe do aprecio persoal que eu lle teño e o respeto que lle teño. Eu creo que o mínimo que pode facer, ou aconsellolle se o tenga ben, é pedir disculpas públicamente en este pleno. Nardo, se che darei a palabra despois, por favor. Simplemente, a min chégame con eso. Eu e o señor Crespo creo que no seu momento tivo que chamalo a orden por primeira vez por un erro dese calibre. Non quero entrar en máis fondo, non lle desexo ningún mal a vostedes, ou si, decir ao concelleiro do BNG, ao meu amigo Francisco Vilariño, que si quere un informe ao respecto, que ten conta co apoio do grupo de compromiso, como non pode ser de outro xeito, lembrando que en esta casa, en un anterior mandato, das cuestións máis surrealistas por parte de unha persona políticamente indecente pedíanse informes e os apoiaba permanentemente o Partido Popular. Sabedes perfectamente do que estou falando. Por lo tanto, digo yo BNG que conta con o noso apoio e, dito iso, a min, personalmente, con unha disculpa pública por un, cando menos erro, solicitando a presidencia do Pleno que conste en acta unha chamada a orden, se así o considera, para min é suficiente. Gracias. Moi ben. Terminado o punto faremos eso. Vamos con este punto que é o que nos ocupa, tes a palabra, e logo a Nardo darei a palabra cando remate este punto, que obviamente fixo por inconsciencia, non hai ninguna dúbida, porque non sabe do reglamento, non sabe como funciona o tema da votación. Por lo tanto, fixo por inconsciencia e punto. E o mismo recoñece, punto. Ademais, non tiña obxecto ningún. Se o recoñece e se disculpa, para min está claro de todo. Se queredes pedir un informe de todo o mundo, nós pediremos outro informe a ver por que o PSOE fixo públicas nas súas redes sociais unhas deliberacións da Comisión Informativa que eran totalmente tamén ilegales, claro. É que aquí, que eu saiba Cristóbal, o PSOE colgou no seu muro, colgou unha deliberación pública, fixo pública unha deliberación da Comisión Informativa, e que eu saiba non se pediron disculpas. Creo que foi un correcto. Non foi correcto. Como? Perdón, Eva dízome que non. Eva, a mí dixécheme que non. Ben, moi ben. Quero dicir que é un tema parecido. Ben, si. Non, baño non, podes pedir permiso para ausentaros, cada un pode ir fazer o que lle dé a gana. Paz, esa palabra. Mira, tes 3 minutos, por favor, sabes que che corta, polo tanto, sintetiza o que queiras, porque vos gusta enrollar por moito. No punto no que quedei anteriormente era indicando a última petición que nos facía chegar, que era as persoas residentes non poderán ter animais nin almacenar materiais antixénicos. Ben, a referencia que facedes ao que poidan ter un can guía, nós, conocendo a realidade que temos en Lalín, pois, bueno, a día de hoxe non estimábamos necesaria telo en conta, pero dado a vosa proposta, pois sí, a vamos a admitir, e vamos a admitir tamén que os animales de compañía pois que poidan leválos consigo, evidentemente pois non generando ningún mala convivencia co resto das persoas que ali estea. Polo que respecta ás vivendas sociales, a nós claro que tamén nos gustaría que fosen vivendas sociais o uso dese inmoble. E xa non é porque nos gustaría, senón porque somos conscientes da realidade que temos, da necesidade de moitas das nosas familias que precisarían ese espacio como a vivenda habitual, pero estamos limitados ao que está definido na estrategia. Entón, nós o que non queremos é algo que está autorizado polo Ministerio que o desautoricen e, por suposto, non queremos asumir ningún risco de que fagamos o que realmente sería necesario. Nós compartimos esa petición da necesidade de vivenda social en Lalín,
pero non é o adecuado, non é o espacio adecuado para poder facelo, senón que temos que cumplir o que está na estrategia. Isto, como ben recordades, xa se había falado no pleno que trouxestes a moción, o Partido Socialista xa trouxestes esta moción no pleno do mes de outubro, xa se vos dixo que a retirada, porque daba a impresión, non? Era unha realidade que transmitíades que non estaba desinformados o que o voso compañeiro Casares había definido, porque isto parte da época vosa e da época como responsable de DUSI de Nicolás Casares. Polo tanto, temos que darlle este uso e vamos a dar para que, unha vez que a estrategia xa está aprobada, non correr ningún risco. Polo que respecta aos outros puntos, están recollidos e teñan a tranquilidade, señor Cristóbal, de que van todas as situacións que poidan ser susceptibles de usuarias desas vivendas van a poder ter ese espacio sempre cando haxa disponibilidade, que estén vacíos. Porque se vamos a mencionar todas as situacións sociofamiliares que poidan xurdir, non nos chegarían máis de 50 folios ou de 100 para detallalas. Por iso se engloba nese, como vostede ben dixo, nese caixón desastre, para que esas situacións que previa valoración dos técnicos, que serán os responsables de que poidan acceder a esa vivenda ou non será unha decisión política. Ten a palabra o señor Vilariño. Advertimos que os 3 minutos que se corta non facedes caso. Pasouche das 2 veces. Vai correxindo eso. Paco, ten a palabra. Non. E intervén por parte do PSOE. Cristóbal, ten a palabra. Espera un momento, por favor, que cando non. Ahora. Tes a palabra, Cristóbal. O que dice basicamente Paz é que non queremos que os DUSI nos poña despois pegas, porque está claro aí, e sabes o puñeteros que son no Ministerio, non con nosco, con todos. A ver, eu estou convencido de que por lo menos as 6 vivendas se podrían dedicar a fins sociais e a vivendas sociais, porque eso sí está perfectamente recollido en todos os sitios aí. Outra cousa é que as vivendas sociais non poden ser vivendas sociais ao uso de que logo que as adquiren propiedade pasado un tempo ou xa do primeiro momento unha persona. Ese é outro tema distinto. Alegrámonos a oír que o Partido Popular vai a traballar, ou por menos ten intención, ou quere fazer vivendas sociais na liña, a ver se algún día dades algún paso nese sentido. Pero aquí podían estar as 6, non 4, e ademais prever en circunstancias prórrogas dos 6 meses, porque a mellor as circunstancias, esas circunstancias extraordinarias, pódense manter seguramente moitas veces, en moitos casos, máis de 6 meses, saber que facemos, ou se inician unha nova solicitude ou eso debería estar máis contemplado. A ver, eu repito que presentamos estas aportacións coa finalidade de mellorar, se estimaba oportuno, o texto. Xa sei que algunhas cousas, dándolle e retorcendo un pouco o que temos, poderíanse arreglar igual. Pero se están aí xa claras e perfectamente determinadas, moito mellor. O que sí parece que non aceptades o tema de que no caso de ser estranxeira a persoa ten que ter residencia legal en España. Eu sigo dicindo que eso debería incluirse porque estamos falando de que temos, non son vivendas sociais, como ben decides, o uso, senón para situacións de emerxencia exclusivamente. E se nós temos aquí unha persona, porque yo exiximos xa nun dos requisitos, que ten que estar empadronada aquí 6 meses, se empadronamos a unha persona porque non tendo residencia legal, pola razón que sea, ou porque nos interesa, ou porque temos que facelo, ou porque é obrigatorio, ou por o que sexa, se temos esa persona aquí 6 meses, ya un veciño de Lalín, porque leva máis de 6 meses, e ten unha situación de emerxencia, non podemos andar mirando se ten o papeliño de residencia legal ou non. E iso creo que debe excluílo, e esa é a nosa petición que facemos. Por demais, imos votar a favor, en todo caso, da ordenanza, como xa dixemos. Gracias, Cristóbal. Ten a palabra Nadio, por parte do PSOE. Está ausente Teresa. Falta... eu non teño nada que engadir.
Eu non teño nada que engadir, xa se dixo todo. Cristóbal, nós non teríamos inconvinte en aceptar eso, pero, a ver, non sei o que nos dixen a xente que nos está levando o DUSI, o que nos dicen é que esas cousas que poden non ter importancia, para nós, para eles teñen unha capital importancia e de repente non nos aceptan a xustificación. Por lo tanto, queremos ir polo libriño exactamente para non ter problemas con eles, de verdad. Créeme que non é a nosa intención, a nos que máis nos daba. Negativamente. A nos que máis nos daba, sí, pero é que eu non quero... A ver, pero entendendo eso, o que non queremos é variar o que pedimos nós no seu momento por culpa de que despois nos poida decir que non cumplimos e non nos acepten ese crédito e non nos devolvan, non nos deixen gastar esas cartas. Por lo tanto, é unha cuestión técnica, non é unha cuestión de non querer. A nós que en ese aspecto non teríamos ningún problema, pero o problema, valga a redundancia, ven exclusivamente porque o DUSI é estricto, super estricto, e vemos con outros concellos que non lles está deixando digamos, facer modificacións despois sobre o que propuxeron inicialmente. Entón, aí é onde temos o problema, porque despois non ten arreglo. Se nos din que non ten arreglo. E a cocal eso despois temos que pasar a poñerlle fondos propios e perdemos a subvención dos fondos europeos. Por lo tanto, teremos que votar a enmenda, primeiro, non, César? No son enmendas, son aportaciones e explicaciones. Todos no son enmendas. Entonces non hai que votar, entonces. Bueno, entón, Cristóbal, con esa chisma... Vale, no, pero... Sí, perdón. Pero ainda que non son enmendas, algunas sí que se aceptan. Se aceptan las reducciones. Me gustaría unha aclaración, se me permite, señor presidente, con respecto a isto que vostede decía, señor Cristóbal, dos permisos das persoas que estén ou non estranxeiras que estén aquí a residencia. Desde o Concello non se vai a deixar a ninguén fora. O que pasa é que vemos que en calquer tipo de prestación que calquera persoa poida tramitar... Sí, Paz. Eu dixenche claramente que tiñas... Non, é que, por favor, non me fagades eso. Que non me fagas eso, por favor. Era en resposta ao último que propoñía Tobi. A ver, quedamos en que tiñamos os tempos marcados, todos. E todos somos todos. Por lo tanto, quedamos en que non me pediría de ningún minuto máis. Tuveches 5 minutos e 3 minutos para defenderlo. Se non soupeches sintetizalo, é un problema teu, Paz. Sí, era para aclarar... Vale, pois non hai que aclarar nada. Aclarar yo, ao final do pleno, aclarar yo a Cristóbal en persoa. Que teñen razón. Pois ti tens que saber claramente que votamos o punto tal e como o traemos ao goberno. Hai varias modificaciones que dice Paz que sí que se aceptan. Claro, era lo que trataba de decir. Admitimos el punto 3.2, que é referido a que as persoas... Pero eso non ten encaixe como emenda. O sea, solamente o punto 3.2, ¿no? Claro. Ben, pois que a incorporación do punto 3.2 sobre o fondo da cuestión pasamos a votalo. Votamos, por favor. ...20 votos emitidos, 20 sí e 0 nons. Falta un concelleiro, unha concelleira, por lo tanto, apróbase por maioría, por unanimidade, perdón. Imos co punto 11. Moción do Goberno para instar... Moción do Goberno Municipal para instar ao Goberno de España a anular as subas de impostos que entraron en vigor en 2021 e a non poñer en marcha os aumentos de novos tributos incluídos no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia enviado a Bruselas. Ben, esta é unha moción... Punto 11, perdón. É unha moción que temos nós e que hai unha parecida de compromiso, e o si compromiso está de acordo, debatímolas en conxunto, e logo despois vótase cando chegue, porque o sistema, sí, cando o sistema, perdón, como temos o sistema aquí, agora vótase a 11, a outra hai que votala cando lle toque. Entón, se a temos debatida, cando cheguemos a ela, simplemente a votamos, se vostedes queren. Co condicionante, perdón? Pero que este punto é a moción do Goberno. Eu
Bueno, non ten que ver unha cousa, pero... E debatir en conxunto a moción, perdón, o punto 11 e o punto 13. Sería o punto 11 e o punto 13. Bueno, por logo, veña, debatémoslo a parte, xa está, non hai problema ningún. Ben. Imos alá. Punto 11. Ben, parte do que íbamos dicir aquí xa queda dito para o punto 13, que é a moción de compromiso, pero, sin dúbida, nós o que queremos é unha moción que presentamos desde o Grupo Popular nos concellos que o estimaron oportuno, nos estimamos oportuno, é unha moción que dixo o partido que iba a presentar a nivel de toda España e que, lóxicamente, se está a facer neste momento. Trátase de que para afrontar esta crise derivada do COVID neste momento que padecemos, entendo que cando o dos ERTES chega ao seu remate, pois vais a agravar. Despois desta pandemia sanitaria, obviamente, virá unha pseudopandemia económica que confiemos en levar o mellor posible, pero entre que hai que empezar a pagar os ICOs e que os ERTES se van a convertir, algúns deles, en ERES de extinción nalgún caso, as familias lóxicamente van a empezar a notar unha baixa de ingresos e neste caso hai dúas tendencias políticas en Europa. Unha, a de distintos gobernos da Unión Europea que están apostando por baixar presión fiscal sobre os cidadáns. Así, Alemania baixou o IBI e varios impostos para incentivar o consumo. Italia baixa impostos ás empresas que invirtan en modernización e actualización e creación de emprego. Grecia rebaixa o IRPF e impostos de sociedades. Portugal conxela as tasas e os impostos, pero, por contra, en España tómase a vía contraria, que é de incrementar diversos impostos, crear novas tasas que acabarán gravando os bolsillos de todos os galegos e dos larinenses neste caso e dos españois en xeral. E se hai iniciativas que están funcionando no resto de Europa e que son xusto o contrario, entendemos que deberíamos nós tamén ir por esa vía, porque, ademais, o que máis chama a atención de todo isto é o de pagar polos usos das autovías. Obviamente, hai moitos en Galicia, hai unha autopista moi cara, pero tamén é certo que hai, que é nosa, e logo a P9, pero logo despois hai moitos tramos para ir de Ourense a Vigo, para ir de Lugo a Santiago prácticamente en corto tempo, de aquí a Ourense. En definitiva, hai moitas vías que agora non se paga e que se podría ter que pagar por elas. O goberno español o que pretende, ou xa subeu de facto, ou quere subir o imposto de matriculación, quere subir o IBI en varias cuestións, as pólizas de seguros, quere tasas como as de Google, etcétera, que ao final terminarán pagando os veciños, porque cando lle subes unha tasa aos bancos ou a unha multinacional calquera importante, como é o caso de Google, que realmente todos dependemos del, ao final o que fai Google é o que lle poñen de tasa subilo. Por lo tanto, quen paga a suba dos impostos desas tasas non é a empresa, como pode parecer, senón que somos os usuarios desa empresa. Por lo tanto, pretende eliminar outras 13 bonificacións fiscais. Sabedes tamén que está en dúbida algo que nos afecta especialmente aos galegos, que é o imposto de patrimonio. A Comunidade Autónoma Galega é unha das que ten ahora mesmo ese tipo de excepción, que se comparamos ca nosa veciña, por exemplo, de Asturias, mirado que se paga por unha herencia en Galicia e mirado que se paga pola mesma herencia en Asturias, bueno, pois eso todo pretende finiquitalo cunha lei estatal. A min pareceme ilegal, pero sobre todo pareceme totalmente inxusta, porque o que che deixan teus pais en herencia, eles o traballaron, por lo tanto, parece inxusto ter que pagar outra vez por el. E, por lo tanto, como aquí hai autonomías que fan dunha maneira e outras que fan doutra, nós estamos dentro das que teñen menos cargas fiscais nesa materia. Por lo tanto, é un auténtico sabrazo aos bolsillos de todos nós. Solo lembrarlles que o goberno, cando
cando houve que tomar medidas impopulares, tuvo que poñelas en marcha o goberno do PP, sobre todo as económicas. Acordadvos da etapa Zapatero, que nós non fomos ao rescate europeo como foron os portugueses, pero prácticamente fomos a un pseudo rescate, imos ir a un pseudo rescate. Os portugueses tuveron que ir ao rescate, non estábamos a borde, e daqueles Mariano Rajoy para non ir ao rescate, o que fixo é o que tiña que facer. E non fomos ao rescate, salvamos do rescate de milagro, e ao final pois pasou o que pasou, que quen ten que subir os impostos naquele momento, quen tuvo que apretar o cinto foi o Partido Popular, e non así o resto. Ten a palabra Paco Vilariño. Ben, para nós o debate sobre suba ou non de impostos non é se suben ou non os impostos, senón a quen se lle suben e quen os ten que pagar. Iso é a cuestión, non? E o resto, pois, en gran medida demagoxia, pero claro, nos imos apoiar tanto esta moción como a moción que traen os compañeros de Compromiso, e sobre todo porque nós tamén estamos presentando mocións neste sentido, sobre todo respecto da suba nas autovías. Incluso o propio Parlamento galego esta semana tomou un acordo, un posicionamento ao respecto, non? Claro, vostede, que de tonto non ten nada, e admito, xa puxo a venda antes que a ferida, non? Respecto as medidas que vostedes tiveron que tomar. Claro, escoitar o Partido Popular deste tipo de cuestións despois de todas as medidas antisociais que fixo e que siga a facer onde goberna, pois é terrible escoitalo. Mas sí que coincidimos nas consecuencias que estas medidas que pretende o goberno do Estado van traer, non? O conxunto da poboación, pero como sempre, por exemplo, no tema das autovías aos de sempre, non? Que é a xente con menos capacidade, a xente que desde logo non se pode permitir pagar por utilizar unhas autovías, e sobre todo unha medida que pretende venderse como verde, non? Alegando que serviría para desincentivar o uso do vehículo privado. Isto é unha auténtica falacia, é unha auténtica mentira, porque aquí non hai en absoluto un transporte público como alternativa a que deixemos ou non empreguemos o transporte privado, non? Por lo tanto, isto supoño que nunha visión típica dos partidos estatais que pensan nestas cousas a nivel das cidades, pois seguramente poda ter certa razón, pero no noso país, desde logo, como está o tema do transporte, pois vemos, e especialmente xa non digamos no transporte de mercadorías, pois vemos que é unha auténtica falacia, non? Que escoitar isto en Galiza parece que é un chiste de mal gusto. E claro, intentar vender isto como unha medida ecolóxica, pois, insisto, que non se adapta á realidade, busca exclusivamente un afán recaudatorio, porque ademais incluso nos choca, non? Cando vemos algún ministro do goberno dicir que, bueno, que non van pagar, así que van pagar os que transitan por elas, que é o máis xusto, non? Bueno, mira vostede, eso cada vez que o escoito, pois me parece terrible, non? Porque estas infraestructuras xa as pagamos cando se fan cos impostos e cos cartos públicos, non? Por lo tanto, isto non se adapta á realidade, e sobre todo cando no noso país é que nin tan siquiera se cumpliu o acordo de rebaixar a P9 neste momento, e que nos van contar os de Lalín que soportamos a P53 coa peaxe das máis caras de todo o Estado, non? Por lo tanto, vemos como no resto como mentre no Estado se suprimen e se fan gratuitas as autoestradas, aquí seguimos batindo o deshonroso récord como a P9 e a P53. Claro, e sobre todo sin alternativas, non? Sin alternativas reais, e claro, e que un goberno que presume de progresista intente levar isto adiante cando os custes, claro, sociais van requerer, desde logo, na xente con menos capacidade, pois nos parece dramático, e tamén nos parece dramático que desde logo en termos hasta desafortunado, porque obviamente isto vai implicar directamente
que haxa un maior número de accidentes e, por tanto, de falecidos, porque vanse utilizar as redes viarias, a xente que non ten capacidade, que precisamente non poda ir ou permitirse o luxo de poder pagar por ir por outra, non? Por lo tanto, para nós é algo que no noso caso sería moi lesivo, que xa o Partido Popular no 2012, con Ana Pastor de Ministra de Fomento, xa defendeu esta medida e que no 2018 o Goberno do Partido Popular solicitou un informe con carácter de urxencia ao respecto. Por lo tanto, tamén leccións axustas, non? Pero, como sempre, aquí o que prima o carácter recaudatorio e, sobre todo, un país como o noso, periférico respecto á península e periférico respecto a Europa, pois tería uns costes seguramente os maiores que en calquer parte do Estado, non? Nos seguimos na nosa tema, que defender os servicios públicos e, neste caso, na tema de viario exactamente igual. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Quen fala? Alba. Alba ten a palabra. Bueno, eu neste tema non tiña pensado entrar moito no fondo da cuestión, porque dá a sensación de que levamos, non sei, os últimos plenos, que sempre semella que só veño pola súa banda mocións tipo de partido e que todas son para instar ao Goberno Central a algo. Parece que non teñen outro tipo de iniciativas. En todo caso, que sí que vou dicir é que, bueno, o Goberno Central pagou os ERTES, sigue facendo, transferiu diñeiro á Xunta para afrontar a pandemia, abriu liñas ICO, etc. Pero en lugar de estar falando diso, pois estamos aquí falando de impostos que algúns son comuns a toda a Unión Europea e outros que nin sequera sairán adiante, seguramente. En tema de, bueno, en canto ao tema que estaba comentando Paco das peaxes, pois a nós está claro que ao mellor non nos gusta a idea da que estamos a falar, pero tamén é certo que o propio ministro dixo no seu momento que non se levaría a cabo sen o consenso oportuno. A postura neste eido do Partido Popular parece un tanto hipócrita, criticando a medida cando eles tiñan en mente algo semellante cun gravamen incluso maior que o que se trasladou na actualidade a Bruxelas. E agora estamos poñendo o berro no ceo polo mesmo tema. En tema de fiscalidade ambiental, por exemplo, que se menciona tamén na moción, pois no noso país é mínima, imos á cola do resto de Europa, ao igual que noutros puntos que se citan no texto, como poden ser o imposto aos plásticos que non se volven a utilizar ou os impostos ás comidas e bebidas azucaradas. En definitiva, e remato porque nesta intervención polo menos non quero afondar máis no tema, dicindo que o que non traen aquí, xa que tanto lle preocupa a veciñanza, é que a Xunta lle está reclamando o risga aos que cobraron o ingreso mínimo vital, e iso sí que é facer pobres aos máis pobres, e que a ver se traen unha moción neste sentido. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Señor Cuña, ten a palabra. Espera un momento, por favor. Moitas gracias. Ten a palabra. Moitas gracias. Comenzou o tempo. Moi ben. Miren, seguramente as mocións de partido conlevan que tamén por parte dos contrincantes políticos podamos decir unha serie de cousas que nos sorprenden de xeito en algún caso abrallante. Eu sei que evidentemente os que forman parte do Partido Popular de Lalín en esta cuestión non teñen especial culpa, pero sí lle direi que é un exercicio de cinismo por parte da súa organización a nivel estatal cando menos abrallante, non? Eu leía estes días, lembraba algunha cousa de memoria, pero leía estes días un informe dun dos xornalistas económicos máis importantes deste país, chamase Francisco Núñez, escribe en diferentes medios, e falaba como tan pronto chegou Mariano Rajoy, que creo que o coñecen, algúns incluso o tratan, hai anos, cando chegou ao goberno, na primeira metade da legislatura, fixo exactamente 40 subidas de impostos en España. Subida do IRPF, subida do IVA, subida do IBI, subida do imposto de sociedades, subida de outros especiais como o imposto do tabaco. Eu, en este caso, por exemplo, si estou a favor. E claro, é o de sempre. Partido Popular está na oposición, din que son liberais e que, por tanto, queren baixar os impostos. Partido Popular
chega ao goberno e fai exactamente o contrario do que predica cando é a oposición. E a nivel local, pois eu retolles a decir, se un goberno progresista como o que había anteriormente no Concello de Lalín baixou os impostos municipais, mentres un teórico goberno liberal como do Partido Popular de Lalín aquí dedicouse no seu momento a subir o IBI, a poñer as plusvalías e demais cuestións, non? E entón, claro, como pretenden que unha formación como Compromiso, poñendo encima da mesa o que lles estamos dicindo, apoie este exercicio de cinismo en termos políticos que practica a súa organización a nivel estatal? Pois miren, aínda que no fondo da cuestión en moitas cousas estamos de acordo co que propón a moción, nos absterémonos por unha cuestión de coherencia ante a súa incoherencia, non? E o que dixo, isto dá para un debate económico moitísimo máis amplo, que é unha pena que non este a Concelleira de Facenda neste momento para poder telo... Perdón, a Concelleira de Facenda, e como cambian as concelleiras, pensei que era Raquel en este momento. Digo, ante señora Concelleira de Facenda e señor Crespo, miren, o concepto de rescate é un tanto flexible en esta cuestión. O señor Crespo di que Mariano Rajoy salvou a España dun rescate. Mire, aquí hubo un rescate, pero hubo un rescate bancario. Se pediron fondos á Unión Europea de 100.000 millóns de euros, chegaronse a aplicar de saída máis de 65.000, mentre se deixou tiradas as persoas. Rescataronse os bancos e non se rescataron as persoas. Isto xa é unha cuestión ideolóxica de fondo, non? É a diferencia entre un partido liberal e outros partidos que non son liberais. Por lo tanto, sen entrar en máis disquisiciones de tipo técnico e económico, decirles que nos absterémonos ante este exercicio de cinismo e retolle tamén ao actual goberno de Lalín e aos que estaban antes de 2015 nos gobernos de Lalín a que nos digan eles que fixeron, dando exemplo, baixando que impostos en Lalín aos mínimos legais, como fixou o goberno anterior, para poder dar leccións aos demais do que ten que ser a cuestión impositiva no conxunto do Estado e no conxunto do Concello de Lalín. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular, ten a palabra Avelino Souto para esta segunda parte. Son 3 minutos, Avelino. Bos días a todos. Eu, en primeiro lugar, pois quería decir que evidentemente pois o papel de Alba hoxe non é fácil e vimos que escapou moi ben falando dos ERTES e quixo marchar por outras vías. E logo pois argumentou que era unha moción de partido sin máis e nada máis. Bueno, eu creo que é máis con unha moción de partido. Estamos a falar de que a cada veciño de Lalín vanlle subir os impostos cada vez que encenda o seu coche, tanto polo gasoi, tanto como por seguro. Esa é do que estamos a falar. Estamos a falar de que cada veciño, cada vez que teña que ir a Santiago desde Lalín, pois vai a ter que pagar o que está pagando pola peaxe. Estamos a falar de que cada vez que cada veciño que reciba unha herencia pois que lle queren subir os impostos, e iso é do que estamos a falar, señora Alba. Entón, vostede fala de, mire, a proposta que quen está propoñendo que se pague por as autovías está sendo o Partido Socialista. Tamén decían, e eu direilles, que na época de Mariano Rajoy, que é certo, sí que se estudiou esa posibilidade, pero en ningún momento se aplicou esa subida de impostos. Simplemente foi un estudio e que na vai a propoñer agora o que na vai a executar é o Partido Socialista. Tamén lles direi que xa que queren falar do señor Mariano Rajoy, direi que colleu España na situación que acolleu e gracias ás súas políticas creáronse máis de 2,5 millóns de empregos, os cales vostedes xa levan destruído máis de 500.000 de empleos desde que vostedes están. E, por certo, señor Vilariño, direille que Pedro Sánchez vai a subir os impostos co seu apoio, porque recordemos que o Bloque sustentou esa moción de censura e apoiou a Pedro Sánchez para estar no goberno. Non, vostede ríese, pero iso é así. E vostedes firmaron un acordo co señor Pedro Sánchez para baixar o peaxe das autovías en Galicia e vender unha bomba e platillo, e vemos que non se vai a cumplir, senón que ademais nos van a seguir subindo os impostos. E ese foi o acordo que firmaron vostedes. E logo, pois, como ben estaba dicindo señora Forno e señor Cuíña, vostede di que nós dicimos unha cousa e que isto é cara ao escaparate, pero voulle dicir que en Galicia... Correcto. Eu voulle dicir que en Galicia, por exemplo, non se paga por imposto de sucesións. En Asturias goberna o Partido Socialista e sí,
En Andalucía, o presidente Juanma Moreno, que estou seguro que vai arrasar nas próximas eleccións, propuxo a baixada maior de impostos en Andalucía frente ao que tiña o Partido Socialista. E non falemos xa do caso de Madrid, que segundo o Partido Socialista fan dumping fiscal, e non vamos a entrar neso. Eu remato dicindo que aquí estamos a falar de que lle van a subir os impostos aos veciños de Lalín en materias tan fundamentales como son os seguros, o combustible ou as peaxes. Moitas gracias. Gracias. Vedes que o rapaz ten labia, Eu xa non quería intervir na segunda farse porque el fai no mellor camín. Paco Vilariño ten a palabra. Recordalle que aquí sou copista, que aquí vos decretos de quen gobernaba. Non había nacido, perdón, daquelas non había nacido Abelino. Non había nacido, ainda estaba en proxecto, ainda era un espermatozoide. Ten a palabra Paco Vilariño. Sí. Bueno, chegou Abelino e chegou o mambo, non? A min pareceme ben. As ordes son as que son e gústame que as acates. Eso fala ben de ti. En todo caso, eu creo que che vai o mambo non implica que mintas, non? Entón, vou ir directo unha alusión. O BNG o que fixo foi un apoio a un goberno, pero nunca mentindo, como ti dis, nunhas condicións que nada teñen que ver con estas, vale? Senón chegando a un acordo de cuestións moi puntuais respecto a beneficios para Galiza, que despois, efectivamente, se cumpliron ou non, ese outro debate. Pero que digas que isto se fai co apoio BNG, se vostede non minte e é capaz de asumilo, saberá, e se non lle digo eu que o BNG votou e leva distintas iniciativas en contra ao respecto disto. Eu digo porque hai que ser algo serios e non ser tan talibán en certas cousas. Mire, eu respeto cando falamos de impostos no Partido Popular é que me escarallo, non? Porque que vostedes falan con esa bandeira que non suprimimos os impostos, pero é que os impostos non hai que suprimilos. Claro, porque vostedes suprimen os impostos, claro, para deixar desatendida a xente que fai falta darlle cobertura pública. Vostedes, claro, vostedes creen noutro tipo de modelos. Creen noutro tipo de modelos. O modelo, desde logo, de quen ten, que poda, e quen non ten, que quede desahuciado. Ese é o seu modelo. O aquí agora é unha bandeira quitar impostos. Os impostos, dixémonos de demagoxia, son necesarios. E o que é importante para nós é a quen se lle aplican e non se suben ou baixan os impostos, senón a que se lle gravan. E todos sabemos precisamente que concepto ten o Partido Popular da quen se lle gravan os impostos e a que non. E para nós é importante, porque cos impostos o que se fai é precisamente manter todo o tecido de servizos públicos. E mire, vostede de novo, pero como lle vai o mambo, insisto, tamén a releva, non nos dé leccións a ninguén dos que formamos parte do anterior goberno que algo que fixemos foi rebaixar o mínimo histórico os impostos que este Concello tiña. Impostos disparados polo seu goberno, e que, desde logo, o noso goberno o que fixo foi rebaixalos, como no caso do IBI, o mínimo legal. Iso fixo o noso goberno. Non nos den vostedes ninguna lección de impostos, ninguna. Vostedes tiñan a presión fiscal das máis grandes deste país. Ninguna lección nos dé. Ninguna. De verdad, é que o Partido Popular de Lalín fale de impostos e que de verdad é de coña. Vostedes gravaron sistemáticamente os veciños de Lalín de un xeito demoledor. E chegou o anterior goberno e non só rebaixamos e conxelamos o resto, sino que, desde logo, incluso... Turno para o PSOE. Terminou o seu tempo. Quen fala? Alba, ten a palabra, Alba. Bueno, eu vou intentar ser moi breve tamén. Se me fala do tema dos seguros, pois, home, podría falarlle que un bo anaco da subida do IPS, pero estamos falando de que España está no tramo máis baixo con respecto ao resto dos países da Unión Europea, aínda contando con esta subida de impostos que houve. Tamén lle vou dicir que a media dos seguros de autos, que ao final é o que máis afecta aos nosos veciños e veciñas, porque é o seguro que é obligatorio e o que máis xente ten, baixou nos últimos 10 anos en torno a uns 100 e pico euros, co cal estamos pagando de media 100 euros menos que fai 10 anos.
Podolle dicir tamén que a media dun seguro de coche anda polos 340 e pico euros, 350, co cal a subida de impostos é ao ano 7 euros. E tamén lle vou dicir que no 90 e pico % dos casos esa subida non se lle está aplicando ao cliente final, é dicir, aos veciños e veciñas, porque a están asumindo as compañías ou axentes, como a min, que estamos aí pelexando entre a espada e a parede. Isto falando de temas de seguros. Do tema de seguros do hogar, pois a media está nos 100 e pico euros, co cal unha subida dun 2%, pois é un chupachú, máis ou menos. Fora disto, poderíamos seguir falando moito tempo do tema da peaxe. Do tema da peaxe, a ver, no ano 1998, podo entender que, claro, que estaría en proxecto, non sei, non calculo exactamente as datas, pero non sería precisamente culpa do PSOE que puxera que paguemos non, que nos atraquen cando chegamos ali a Silleda. A Silleda non, a Lalín, porque atracan nos dous lados, pero na Lalín máis que en Silleda. Non será precisamente culpa do Partido Socialista. E despois do tema das peaxes, que xa o afondarán máis adiante na seguinte moción, fala de que Rajoy estudou o tema pero non o aplicou. Eu non sei onde está aplicado agora. Eu fai pouco fui a Ourense e non paguei nada. Quero dicir, eu estou fora da lei sin sabelo. Como xa dixen antes, pois o ministro falou de ter un consenso antes da aprobación. E non vou seguir porque podría seguir un anaco máis, pero podría falar dos impostos, como dixen antes, das comidas e bebidas azucaradas, onde somos o último país de toda Europa en aplicalos, en aplicar unha subida, onde este tipo de impostos nos está repercutindo nas arcas públicas de outro xeito, pois implica problemas de saúde. Sabemos, a través dun estudo que se fixo, creo que no cuatripartito, que hai problemas de obesidade, sobre todo infantil, que é máis preocupante, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, que podemos seguir falando aquí deste tema, pero que eu creo que deberíamos falar de cousas que podamos solucionar nós e non de cousas que lle teñamos que pedir ao Goberno Central. O tema da baixada dos impostos non lle acordou alá polo ano 2008-2009. Quero recordar que neste ano subeu en Lalín o imposto de circulación, que non se volveu a baixar hasta que entrou o cuatripartito no Goberno. E ese ano foi un ano moi difícil para os nosos veciños e veciñas. E digo por qué. Turno, terminouse o tempo, sinto. Turno para compromiso, señor Cuña, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Vou intentar facer un esforzo máximo das miñas capacidades a ver se son capaz de igualar a Avelino dialécticamente. Vou non intentar, non sempre un ten un día afortunado. Miren, volvo a que di Francisco Núñez, xornalista liberal que escribe en medios que eu considero afíns ao Partido Popular. El PP es el partido que más subidas de impuestos ha realizado en la historia fiscal de este país por mayor volumen recaudatorio y en menos tiempo. Esto a vostedes dalle exactamente igual. Decir, vamos a levar unha moción, Avelino, vamos a levar unha moción ao pleno, que máis dá? Que máis dá o que fixéramos nós toda a vida? Temos o morro político suficiente como para traer isto ao pleno e intentar quedar ben con 4 veciños que llevamos a decir que por culpa do Partido Socialista van a subir os impostos en España cando nos fixemos todo o contrario toda a vida. E a ver a xente que lle crea, claro. Porque vostedes parten da base de que hai un porcentaxe, cando menos, de veciños que non digo, na súa mentalidade, e que, polo tanto, que van creer o que vostedes din, non? E isto é absolutamente lamentable. E se hai un partido que fixo en este país amnistías fiscais para defraudadores, precisamente é o Partido Popular, non? Tamén para regularizar, incluído o rei emérito, tamén, agora co Partido Socialista. Quero decir que en este país as amnistías fiscais de xente que deixou de pagar impostos para que se poidan facer, pois, entre outras cosas, infraestructuras públicas para os veciños e veciñas de Lalín, foron postas por gobernos do Partido Popular. Entón, eu creo que está ben que traigan este tipo de mocións, pero por parte da oposición, e máis, dende Compromiso, que non temos ningún tipo, digamos, de condena para tener que seguir argumentarios como que fixo vostede na súa primeira exposición, porque o que fixo é unha demostración de lectura ou interpretación máis ou menos brillante dun argumentario político, decirlle que penso que dentro do Partido Popular a nivel estatal
e a nivel local non están vostedes capacitados para dar lección absolutamente de ningún tipo de petición de baixada impositiva. E lembrarlle que cando no pleno se ven hai que vir documentado e decirlle que non é que en Galicia non exista o imposto de sucesións, sino que está exento o 99% no primeiro millón, que afortunadamente pois isto queda para moitísima xente. Pero non está eliminado o imposto de sucesións. Para casi todos. Como estou dicindo, para moitísima xente. Para casi todos. A partir dun millón. Vale, pero digo que o señor Souto, cando menos non se ceñiu a verdade, non me decir mentir, cando di que está eliminado o imposto de sucesións, como si acontece con Lei de Madrid. Os que ustedes que pagar, Rafa, sodes o 1% ou 1 por 1000. Os que estamos aquí ningún temos que pagar imposto de sucesións. Ningún temos que pagar imposto de sucesións. Quero rematar, pois está rematando o meu tempo, non me deixa rematar. O personal, non? Digo porque eu paguei o que tiña que pagar, que iso é importante. Non defraudei a Facenda como regularizan vostedes dentro do Partido Popular. Nada máis. Moitas gracias. Ben, para rematar o meu tempo, miren, aquí hai dúas maneiras básicas de facer política. A que ten o PSOE e a que ten o PP neste país. O resto, bueno, ás veces está desde comparsas, como pasa o caso do Bloque ahora, que é unha comparsa do Bloque do Partido Socialista en Madrid, pero aquí quen decide as políticas que nos decide é o PP e o PSOE. E son dúas políticas totalmente antagonistas, para o bo e para o malo. Para o bo e para o malo. Teño 3 minutos na máis, estoume comportando. Teño 3 minutos. E, polo tanto, eu que lles quero dicir é que, mire, o PSOE, cando goberna, sempre gasta máis do que ingresa. E xo dicía Thatcher. E o PP é o que ten que despois volver a encher o hórreo. E ese é un axioma. Pasoulle con Aznar na última etapa de Felipe González e pasounos con Rajoy na etapa de Zapatero. Punto. O país, técnicamente, desde o punto de vista económica, iba mal, iba moi mal, e Aznar tuvo que reflotalo e depois tuvo que reflotalo Rajoy, nas dúas veces que pasou na historia da democracia en España. Por lo tanto, ese é un axioma que non necesita demostración. A prova máis palpable é o que dixo Felipe González, creo recordar que na Universidade de Minnesota, presentado polo xuiz Garzón, onde estaba Kissinger, estaba el, pregúntanlle un alumno de Minnesota, creo recordar, señor González, para que nos enteremos aquí en América, que nos enteramos moito, porque ali son todos de dereita, ultradereita e ultramar dereita, para que nos enteremos cal é a diferencia entre a dereita e a esquerda en España, palabras de Felipe González que suscribo ao 100%. A dereita é capaz de crear riqueza e nunca encontra o momento adecuado de distribuíla, mentras que a esquerda si a distribuye, pero non é capaz de creala. Axioma que eu ratifico, que non é un axioma, un dito de Felipe González que para min é un axioma. Ese é o que pasa neste país. Bueno, agora, señor Cuíña, o que ocurre é algo tan sinxelo como que pasoume ese informe a min por diante das narices cando era presidente da Comisión de Fomento, pasoume por diante das narices ese informe de que había que cobrar as autovías. Pero a diferencia é que dicindo un informe que se debían cobrar polas autovías que senón non se daban mantido, o PP non o aplicou. E o PSOE agora quere aplicalo. Oiga, eu agora encargo un estudio de como para calquer cousa de la LIN. Podo facelo ou non? É dicir, eu podo encargar un estudio de viabilidade de calquer cousa que estemos facendo en la LIN. Perdón, eu podo encargar un estudio de calquer cousa que estemos facendo en la LIN. E o estudio, pois pode dar unha cousa ou dar a contraria. Pero non teño por que lle fazer caso. Por lo tanto, que o PP encargou un informe, sí. Que o PP o aplicou, non. Que o quere aplicar ahora o goberno socialista, sí. Por lo tanto, non hai máis cera que a que arde. E, señor Cuíña, porque usted e o señor Vilariño digan que este Concello tiña unha presión fiscal, é unha falacia. Este Concello tiñamos ao mínimo prácticamente todos os impostos no ano 15 cando vostedes o colleron. Cando vostedes o colleron, tiñamos ao mínimo, pódese demostrar. Eu podo demostrar, por suposto. E se non hai plusvalías en la LIN, é por unha moción nosa que vostedes, defendendo aquí Nico, non querían. Vamos a votalo. Terminou o meu tempo e terminou de todos. Votación. Votemos, por favor. Se quere, explico yo con datos. Non teño ningún inconveniente. Non ten ningún dato, home. Por suposto. Bueno, por favor. Pero puxémolas nós. Se non se cobran é por cousa nosa, non por cousa de ustedes. Teñen que votar.
Alba, falta por votar. Ben. Votos emitidos 21, sí 11, non 0, abstencións 10. Por lo tanto, que a abstención de Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Compromiso por la LIN, a moción queda aprobada por maioría. Voy a traer os datos de como estaban os impostos, se quere traigo yo ao próximo pleno, vale? Traigo yo. Mire, nos o IBI estaba no mínimo legal permitido e subeuse. A ver, por favor. A ver, mire, voulle traer por escrito, vale? Voulle traer por escrito, porque son uns mentiráns, por favor. Estaba no mínimo legal, obligounos o Ministerio, obligou a subir, pero volvía automáticamente. Voulle explicar, porque eu creo que non hai peor entendedor que non quere entender. Nos tiñamos o IBI no mínimo legal, Houve unha disposición ministerial durante 2 anos para subir, creo que 1 punto ou 2, e automáticamente baixaba o mínimo, que era o que estaba acordado aquí. Pero non se preocupe, que lle farei un informe e traerello por escrito, e verá que aquí se baixou algún imposto foi porque nós o baixamos, non vostedes. E que ten que ver iso? Bueno, pero eu responsabilizo-me do que facíamos en Lalín. Claro que Montoro nos obligou a subir o IBI, pero obligou a toda España, non a Lalín, E subeu en toda España. E baixaba automáticamente. Imos co punto... O goberno do Partido Popular é o único que lle vai ben a este país, está demostrado. Punto 12. Moción do Grupo de Goberno para solicitar ao ADIF, Ministerio de Transporte, Mobilidade e Xenda Urbana, a recuperación dun camiño con perigo de derrumbamento en Costoia, parroquia de Vilanova, que discurre paralelo á liña do AVE. Ten a palabra José Cuñarro para expoñela. Non, simplemente digan auséntome, punto. Bueno, bos días. Auséntome, eu non quero saber tantas minudancias. Bos días. Teremos esta moción aquí porque é un camiño que está na parroquia de Vilanova, máis concreto no lugar de Costoia. Cando se fixeron as obras do AVE, que pasa paralelo a, por así por dicilo, por arriba da Vía Bella, entonces un dos camiños de servidumbre, pois fixeronlle unha cuneta e a mandaron directamente ao que é o paso que había por riba da Vía Bella, e mandaron polo largo do camiño que transcorre por esa vía. Entonces fixeron unhas cortas e cousas para que a auga baixara máis despacio, pero ao mesmo tempo, cando hai moitas enxentas, pois trata de lavar, e si no seu momento xa hai unha temporada, habrá 3 ou 4 anos que lavou o que é o terraplén. Entón marchou unha parte dese camiño. O ADIF colleu naquele momento e botoulle unha capa de cemento, e no cal encima da terra existente, non fixo un muro de contención ni nada polo estilo. Entón, agora, o problema que hai é que con estas últimas enxentas e choivas, o que fixo é que esa parte de formigón quedou totalmente no aire, suspendido. Entón, o peligro de derrumbamento é bastante claro, como se pode ver ali, hai unha ruta de senderismo que pasa por ali, do Castro de Doade. A parte, é un treito que utilizan tanto a xente que ten ganado para ir a eses prados, ou para sacar leña do monte, ou que sexa, pois ten que facer unha rodeo aproximadamente de 1,5 km para achegar ás súas fincas. Nós, no seu momento, se lle pideu xa en 4 ocasións o ADIF que tratara de repoñer o tema do camiño, no cal, en xaneiro deste ano, contesta de que sí que vai facer a actuación, pero realmente non chega a facela. Ahora, cada vez vemos que está máis perigoso, e aparte que hai unhas vallas que se puñaron para que a xente non pasara por dito camiño, pero a xente apartas e pode ser de que haxa unha desgraza persoal, humana, se alguén pasa por riba dese treito de camiño que está totalmente suspendido. É dicir, hai un terraplén de uns 20 metros para a parte de abaixo. Entón, eu creo que, claro, é unha actuación bastante complexa, pero ese camiño que vai paralelo a Vía Bella que había, pois é de dominio por así dicilo, do ADIF. Entonces, creo que eles son os que teñen que facerse cargo de reparar ese dito camiño. E nada máis, nesta primeira introducción. Moitas grazas.
Turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. A ver, perdón. Que? Perdón. Ten a palabra. Sobra tempo. Digo, imos votar a favor, estamos de acordo coa moción e co que expón o concelleiro. E no informe, xa cambiando de tema, no informe este que acaba de dicir que vai encargar, por favor, que reflita que tipo impositivo tiña o IBI con vostedes e con nós, cal era a recaudación con vostedes e con nós, importante, traiga exemplos de recibos de calquer veciño que queira con vostedes e con nós, o tema das plusvalías que poña con que mandatos se suprimiron e cal foi o voto de cada grupo, e tamén o resto de tasas e precios públicos, si se rebaixaron ou se consideraron con nós a diferencia de vostedes. Gostaríame que reflita todo ese informe, senón igual lle facemos nós outro que lle é máis ilustrativo co que traiga vostede. Non se preocupe que eu sei do que falo. Ao mellor vostede cree que non, pero sei do que falo. Turno para o Partido Socialista, quen vai intervir? Alba. Alba ten a palabra. Nada, nós simplemente dicir que vamos votar a favor e que estamos de acordo co que plantexa o concelleiro. Turno para Compromiso, quen vai intervir? Miguel Medela. Ten a palabra. Espera, por favor. Espera. Sí, tes a palabra, Miguel. Hola, bons días. Bueno, pois nós tamén vamos votar a favor, xa que é un camiño que no ano 17 pois nos pasou exactamente o mismo, solicitamos o ADIZ tamén, a principios do ano 18 veu-no arranxar, lógicamente, aí o problema é o tema das aguas, que ven dicides na moción, e é do que teñen que mirar, por iso eu vos digo que no acordo que poñedes, non mencionades o tema das aguas pola vía de servicio do AVIZ, eu creo que hai que costalo, porque senón eles van vir. Da outra vez, acórdome que viñeran a arreglar o camiño, e despois incluso as fincas que había abaixo, pois quedaron en terra e tardaron moitísimo en sacalas, porque non fan caso, a verdad, nós tamén lle mandamos varios escritos e tal. Eu creo que a solución pasa por sacar o tema da auga do camiño ese, senón, por moito que arreglen o camiño e volvan a arreglar, lógicamente, eso sería igual. O sea que nós temos o noso apoio tamén. Moitas gracias, Miguel Medela. Ten a palabra José Cuñaro. Bueno, pois, sí que ten razón, Medela, que o tema é o da agua, e aparte, aí non nos van a arreglar hasta que a fin que se lle faga un muro de sostenimiento para aguantar a terra e mandar agua máis para diante. Témolo claro, é o que se vai tratar de facer e a ver se o damos conseguido. Nada máis. Algúnha intervención máis? Ben, vamos a proceder a votación da mesma. Votemos. Karen tamén falta, agora xa está. Sí, pero non vota que non está. Ou queres que vote eu por ela? Vale. Vamos a ver. Votos emitido. Sí, non se preocupe que lle darei. Que dei de darlle, doulla. Votos emitidos 20, sí 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. Vamos co punto 13, moción de compromiso para opoñerse a intención do Goberno Central do cual a protección de vidas da capacidade. Antes de empezar a falar o señor Cuña, dou a palabra a Nardo para que se disculpe desa acción, se lle parece, vale, señor Cuña, que non teño outra maneira de metelo, ten que ser desta maneira. Nardo, tes a palabra. Hola, bo día a todos e a todas. Quero pedir disculpas, foi inconscientemente, que a votación tampouco tiña a relevancia, non influiría na votación, e nada, reitero as miñas disculpas hacia todos. Moitas gracias, Nardo. Que non se repita, por favor, nin no teu caso, nin no de ninguén, porque, ademais, é un tema que non fai falta. Perdón? Sí. Ten a palabra, Cristóbal.
A ver, nós aceptamos perfectamente as disculpas só dixemos tamén no seu día, sei que foi un acto de inconsciencia, pero hai outra persona neste pleno que ten que disculparse tamén, porque foi a persona que lle dixo a Nardo que fixera o que fixo. E esa persona debería disculparse públicamente tamén hoxe neste pleno. Se moito sabes porque eu non o sei. Moito sabes porque eu non o sei. A persona sabe. Eu non o sei, é dicir, hai alguén que lle mandara a Nardo, que lle dixera a Nardo que vote? Ben, Begoña non dá falado que tiña que intervir ela no punto que interveu Abelino, mas que interviñen eu, tiño ela para intervir, pero xa mañán amaneceu, debeu dormir colombo ao aire, entón está que non dá pío, Ben, eu creo que queda claro. Vamos ca moción de compromiso por Galicia sobre o tema da peaxe. Ten a palabra para defendela, quen vai a defendela? Señor Cuña, ten a palabra. Digo que menos mal que o defendeu, ou menos mal, sí, para nós, que defendeu Abelino e non Begoña, porque se a de Abelino foi tan extraordinaria como sería a de Begoña. Tendría que ser unha defensa da moción histórica, seguramente. Bueno, non teña a menor dúbida. Non, sí, por eso digo, seguramente sería histórica, non teño ninguna dúbida tú tampouco. Miren, vamos a falar de temas máis serios, como cuestións que están chegando a información, a opinión pública sobre unha pretendida subida de impostos. Continuo, gracias. Sobre unha pretendida subida de tasas, polo menos pola utilización de vías como as autovías, que afectarían, eu creo que de xeito importante, a veciñanza de Lalín, da comarca do Deza, e toda Galicia tamén, pero bueno, estamos no pleno do Concello de Lalín, e que parece ser que se está estudiando en Bruselas, con un informe que se enviou a Bruselas e con intención, aínda que nos din os compañeiros do Partido Socialista, que eu escreo perfectamente que teria que partir dun certo consenso, de aplicalo no ano 2024. É certo que por parte do Goberno Europeo, de Bruselas, van vir destinados fondos históricos para España por unha cuantía aproximada de 140.000 millóns de euros, e que unha cuantía tan importante evidentemente non vai ser a cambio de nada. Seguramente teremos que pagar, nunca mellor dito, algún peaxe para que esa inxente cantidade de cartos, que insisto é unha cifra histórica, veña para a economía española, para a economía galega e, polo tanto, tamén para a economía do Concello de Lalín. Eu quero decir que isto hai unha campaña por parte, a nivel concellos, por parte do BNG, que nos suscribimos tamén de compromiso contra esta medida anunciada por parte do Goberno de España, e decirlles tamén que aquí hai datos que se obvian ás veces, non sei se por descoñecemento, señor Crespo, entendo que non, senón por intento de escapismo político. Miren, ese informe que pasou por diante de vostede no ano que decía que se quería aplicar esta cuestión no ano 21, simplemente o Partido Popular non o chegou a aplicar por unha cuestión moi fácil, porque hubo unha moción de censura e tiveron que sair do goberno. Senón seguramente tiñan aplicado esta cuestión. E quero lle decir que mentres a proposta do PSOE, que nós non compartimos, fala de 1 céntimo para turismos e 2 céntimos para camións en autovías, a nós, por exemplo, afectaríanos moito a saída cara a Ourense, cara a Madrid, non só as particulares, senón tamén as empresas que xa teñen problemas de competitividade polo que nos costan outras vías como é a P53. Pois quero lle decir que o Partido Popular o que pretendía no seu informe enviado no ano 21, como vostede seguramente lembrará, xa que pasou, como dixo, por diante do seu nariz, é que queríanlle cobrar máis do doble, é dicir, 2 céntimos aos turismos e 5,8 aos camións. Isto que di o informe, aquí está a cadena SER, describe gráfica e perfectísimamente o que pretendía facer o Partido Popular no ano 21 e non foi capaz porque unha moción de censura descabalgounos do goberno.
E eu, simplemente, decirlle aos compañeros do Partido Socialista que me consta que eles tampouco están a favor desta medida, se o dixo o propio líder galego como é Gonzalo Caballero ou o seu alcalde de referencia como é Abel Caballero neste momento, é dicir que dentro do Concello de Lalín eu creo que temos que sacar unha declaración de intencións ben clara, dicindo que xa somos un concello bastante afectado por este tipo de cuestións na nosa competitividade e que, polo tanto, parecenos inasumible, unha vez máis, unha medida deste calado que pode perxudicar a economía de Lalín. E tamén lembrarlles, parece que teño especial carencia por meterme co Partido Popular, que tamén, decirlles que aquí, quen fixo auténticas falcatruadas, valga o palabra nesta cuestión, en canto aos precios das autovías, quero lembrar que foron os gobernos en Galicia, os gobernos do señor Aznar, precisamente, que cando remataba a concesión da AP9, no seu momento, estenderon esta concesión de xeito, dende un punto de vista veciñal, incrible, dende un punto de vista económico, seguramente porque había moitas presións para facelo, hasta o ano 2048, estou falando de memoria, para que esta vía autoestrada Atlántico seguise sendo de peaxe cando xa tiña que estar gratuita. E recoñecerlle a labor feita no Congreso dos Diputados ao BNG a este respecto para que se rebaixen os peaxes das autovías e as autoestradas en Galicia e tamén decir que Quedalle para o segundo turno. Pasoulle igual que a min antes. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, eu non quero repetir argumentos respecto á anterior moción do Partido Popular neste tema. En todo caso, nos imos votar a favor desta iniciativa dos compañeros de Compromiso, evidente, porque é unha cuestión, si para calquer cidadán isto é unha cuestión importante, para un veciño ou veciña de Lalín ainda é máis, non? E por cuestións evidentes de como nós temos a nosa rede viaria e o que temos que pagar por ela, e sobre todo o que isto empeoraría as condicións en termos individuais, non? Da xente e tamén en termos económicos de competitividade. É máis que evidente, e sobre todo en cuestión de mercadorías, insisto. Mire, eu, polo debate que vin antes, eu creo que creo non. Teño claro que a vostedes están obsesionados, eu non sei cantos diputados ten o PP en Madrid galegos, terá igual 9, non o sei, exacto, canta, 11, bueno, pois 11, e eu supoño que están obsesionados porque un só diputado do BNG faga non só moitísimo máis traballo que os de vostedes, que son unha panda de caladiños, non? Senón que desde logo consiga moito máis para este país que todos os que teñen vostedes ali. Digo pola mención que vostedes antes fixo e que eu creo que era bastante innecesario o respeto, non? E o papel do BNG en Madrid, pois evidentemente, home, a ver, non vamos descubrir aquí co Partido Popular, coas políticas que fai, non imos apoiar, e iso non quita que desde logo apoiemos gobernos, ainda que despois pois o resultado non sexa positivo en certos acordos, pero neste tema é máis que evidente as iniciativas que o BNG leva para que isto non se leve adiante, insisto, porque ao final isto quen o vai pagar é a xente con menos capacidade económica e é a xente que se vai ver realmente perxudicado, que ten capacidade económica dalle igual, o debate para mí non é un céntimo ou 5 céntimos, o debate é quen ten ou non ten capacidade de poder circular por unhas vías, entón que estemos no de sempre, non? Vai haber unhas vías para uns e outras vías para outros, non? E iso, desde logo, cando, ademais, precisamente, o que acontece no Estado é que as autoestradas no Estado estánse facendo gratuitas, agás no noso país que lonxe deso ainda suben, non? Por lo tanto, insisto, se alguén lle lesivo a este país en concreto o noso Concello. Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra o PSOE. Quen do PSOE lle dou a palabra? Román Santalla, ten a palabra. Moitas gracias. Dá a impresión ás veces de que estamos empeñados en recentralizar a política neste país e a Xunta de Galicia convírtese nun ente administrativo e de propaganda na que
todo o que se fai neste país fai no ben a Xunta, todo o que se fai mal, fai no malo o Estado. Porque non vexo eu por ninguna parte donde aludamos a xestión da Xunta que ten transferidas todo o aspecto de sanidade, todo o tema de industria, todo o tema de educación, todo o 100% en materia de agricultura e pesca, o 100% en medio ambiente. É dicir, vivimos en un país, afortunadamente, absolutamente descentralizado. Digo afortunadamente porque eu concordo de que estamos casi nun país federal. E, sin embargo, parece que todas as críticas sempre van, en este caso, ao Goberno do Estado. Por todos, hasta por os grupos da oposición. Estamos falando do 2024, que manda huevos, daqui ao 2024. Que se rescatou un informe do Partido Popular que se iba a poñer en marcha no ano 2018 e agora, pois claro, o Partido Socialista como goberno do Estado e que ten que plantexar a Bruselas un informe no cual non nos van a dar os 140.000 millóns de euros gratis, pois ten que plantexar un informe, filtras o tema este, e eu teño que dicir, en primer lugar, a nós non nos gusta, claro que non nos gusta, pero non deixa de ser máis que un filtro. Estamos adelantándonos en este debate a un posible pago de peaxe de autovía. Sin embargo, óbviase que temos a autopista máis cara de toda España aquí a carón da porta e óbviase hasta quen o fixo, eso sí, que eso queda caladiño. Quen fixo esa autopista? Por que é a máis cara de toda España? Pois teremos que rescatala tamén os socialistas. Non lles quepa a menos dúbida, hombre. Os do Partido Popular, mira que non levades anos gobernando en Galicia, tamén anos gobernando no Estado, e eu non vos vexo fazer tantas cousas con respecto a esta autopista máis cara. E tampouco somos capaces ningún de dicir que foi o goberno bipartito liderado por o presidente Touriño quen fixo gratis a autovía hasta Ourense. Tampouco somos capaces de dicilo, Entón, parece que agora, efectivamente, ven daqui ao 2024, que xa veremos quen lle luce o pelo daqui ao 2024, que parece que se vai a poñer eso en marcha. Eu, por iso, creo que estamos dando un debate de certo modo a xente en estes momentos non lle ven ben este tipo de debates porque vinculan toda a política e, sin embargo, somos incapaces de dar un debate ou de falar de que o Goberno Central vai a poñer a disposición do comercio, dos sectores afectados, 7.000 millóns de euros a fondo perdido, que os vai a distribuir a Xunta. Por certo, habrá que estar pendiente se o distribuye ao 100% ou se se gasta a súa parte en seguirse promocionando, é dicir que os fondos seguramente pertenecen á Xunta de Galicia. Son fondos do Estado e acabanme de mandar un mensaxe que efectivamente se vai a empezar a distribuir os fondos de axuda a fondo perdido para o comercio, para a hostelería, para as perruquerías e para todos os sectores afectados. Este mensaxe tamén hai que mandar á sociedade, porque senón estamos mandando un mensaxe daqui ao 24 que posiblemente. E eu quería recordar, por último, o tema dos impostos. É dicir, o PP sempre é moi fácil baixar os impostos ali onde goberna. Sempre é moi fácil. Bueno, di que os baixa, logo despois temos o caso de Mariano Rajoy, que eu creo que está aí para ver. Ahora sí, despois exixe ao Estado e nos baixe os impostos aos ricos sempre, caso de Madrid, caso de Andalucía, caso onde gobernan, e despois exixe ao Estado o rescate da súa pobre. Así que eu creo que se está falando un mensaxe totalmente utópico e mal dirixido, e que termino cunha cuestión que é ben clara, sobre todo para o imposto do gasoil. Perdone. Turno, terminou o plazo, Román. Perdona. Turno para o Partido Popular. Avelino ten a palabra. Ben, bons días de novo. Bueno, en primeiro lugar, pois, como xa intúen, pois vamos apoiar esta moción presentada
por Compromiso por Galicia. Nós, como xa deixamos anteriormente e xa o recollía a nosa moción, estamos totalmente en contra de que se poña este novo imposto ás autovías, sobre todo, evidentemente, a nós o que nos vai afectar é a dirección cara a Ourense e a Madrid, como ben decía o señor Cuíña, que é o que máis utilizamos. Tamén aproveito para dicirlle ao señor Cuíña que nos pode facer de referencia de medios máis obxectivos que Cadena SER. Estaría ben que ao mellor nos falara, sobre todo da persona que creo que se refería de que se acabe eso. Logo tamén... Non estou atacando a Cadena SER, para nada. Logo tamén lle quería dicir, señor Santalla, que xa que vostede quere falar do que fai a Xunta de Galicia en todas as materias, que di que non ve nada, pois eu voulle facer un resumen. Mire, 9 millóns de euros ali no Alto de Val, todo o que leva invertido en saneamento aquí que vai meter en la LIN. Para a semana sale a licitación xa ao campo de fútbol, que son 700.000 euros, 600.000 euros para o Colexio de Prado. Entón, ainda que non era o obxecto do debate, xa que vostede sacou a que a Xunta non facía nada, nin en materia sanitaria, nin deportiva, nin ninguna, pois eu expóñolle o que fai así brevemente, en 2 segundos, xa mira o que lle levo dito. E además tamén lle digo, hai menos de un ano que os galegos escolleron a Feijóo outra vez por unha maioría moi absoluta e vostedes pasaron a ser terceira forza, que hasta o Bloque lle pasou por adiante, que son os líderes da oposición. Co cal creo que tan mal non está a facer. Logo tamén decirlle, señor Santalla, que vostede fala e trae ben aplicado o conto do que lle levamos escoitado, pero levamos un ano e medio de pandemia e as axudas directas do goberno levan sido unha promesa mes tras mes, e xa levamos visto bastantes anuncios do señor presidente do goberno, pero ainda non chegou nada, mentras a Xunta de Galicia xa reparteu 2 paquetes e este Concello tamén xa reparteu 2 paquetes de axudas. Entón, bueno, está ben falar, pero tamén era ben que foran xa chegando, porque xa vai un ano e pico alá que levamos desde a pandemia. E por outra parte, e xa digo que non quero polemizar e vamos votar a favor, vostedes din que están en contra. Pois están en contra e fagan forza, como públicamente e de verdade fai o seu presidente García Paje, que non lle importa darlle caña a Pedro Sánchez, e si se pon en contra dunha forma... Non, ese é do Partido Socialista. E si que lle dá a caña de forma contundente en tanto en materia co dos indultos, que non ten que ver, pero tamén sobre todo co dos impostos. Non, quero dicir, poñelo como exemplo de que sí que o fai públicamente dunha forma contundente a oposición a Pedro Sánchez tamén na materia de impostos. Entón, a min gustaríame ver ao señor Caballero pois velo totalmente, frontalmente contra o señor Pedro Sánchez dicindo que está totalmente en contra e que copre, pois xa digo, do presidente García Paje. Pero claro, vostedes nestes momentos pois están máis ocupados en salvar os mobles en Andalucía e a ver se cae Susana Díaz, que é o que máis preocupados están. Un debate de altura, sí, señor Avelino. Sí, señor Avelino, pareceme moi ben, este é un debate de altura, ten razón. No, o que temos que fichar é nos a Felipe González, que vino onte e está sembrado. Ben, moitas gracias, Avelino, ainda non terminou o tempo, pero, perdón, terminaches, Avelino. Perdón, gracias. Turno para a defensa da moción. Señor Cuíña, ten a palabra. Poucos políticos hai máis de dereitas en este país a día de hoxe que Felipe González, García Paje e Alfonso Guerra, por certo. Isto eu creo que evidenciamos non será así, todos os sabe que non. É a miña modesta opinión de cando eu era analista político en prensa. Digo, en medios... Logo Paco Vázquez, onde queda, Rafa? Paco Vázquez era ultradereita, evidentemente. Claro, sí. Evidentemente na ultradereita. Teño clarísimo a resposta a esa pregunta. Mire, bueno, primeiro aclarar aos compañeiros e amigos do Partido Socialista dúas cousas. Eu non sei se, estou seguro que sí, que leron ben a moción, en este caso diríxome ao señor Santalla, no que no seu último punto precisamente fala do tema da P53. Comparto absolutamente con el o que acaba de decir da P53, fixera quen a fixera en as condicións que a fixera. E despois que falar do ano 2024, mire, cando menos nos demos conta xa estamos no ano 2024 e sobre todo tendo pois un goberno como o de España, por certo, infinitamente máis sensible á cuestión da rebaixa
das peaxes, como están facendo en moitos sitios, hai que recoñecelo, cousa que non fixo nunca o Partido Popular, pero están falando vostedes da Axenda España 2050, que son 20... Non, digo o Partido Socialista. Digo que son 25 anos máis para que seredes todos vellos. Digo, son 25 anos máis... Se me permite, por favor. 25 anos máis que os que pasan dende ano 2024, quede claro, non? E, polo tanto, tamén o digo como empresario, non me importa decirlo en este momento, aparte de representante político, afecta gravemente unha medida, así se fai finalmente, ou como pretendía facer o Partido Popular para o ano 21, a competitividade das empresas da comarca do Deza. Afecta aos particulares, afecta a aqueles que teñen fillos, por exemplo, no Mediterráneo, que van ter que pagar unha cantidade exagerada de cartos por poder desplazarse alá. Afecta absolutamente todo o mundo. Eu creo que é inasumible. E se é certo, insisto, que dende Bruselas vanse enviar 140.000 millóns para axudar a recuperación de España, que é unha cifra histórica e que hai que agradecer, é certo que eso non vai salir gratis a ninguén e que, polo tanto, escenarios semellantes aos que houbo en Portugal ou en Irlanda, dos que saleron, por certo, con brillantez ambos países, pódense ver ao mellor nos próximos anos en España, cuestión que non fai gracia absolutamente ninguén. Que estemos preparados para escenarios máis que complicados e que fagamos políticas intelixentes que non afecten ao bolsillo, sobre todo, dos que menos teñen, para poder axudar ao bolsillo dos que sempre levan máis. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Cuña. Ten turno o señor Vilariño, non? Partido Socialista, Román? Sí. Ten a palabra. Tes a palabra. Bueno. No, teño micro, teño. Sí. Ahora ben. No, digo que de xeito moi breve e agradecendo estas últimas palabras do señor Cuíña que se agradecen, sinceramente se agradecen e hai que dicilo así de forma clara. Mire, señor Avelino, fai usted ben facer mención aos 9 millóns ou 7 e pico ou 8 do CIS, do Alto de Vales, pero faga mención de verdade de onde veñen eses cartos. A Xunta, como lle digo, é unha gestoría. É unha xestoría ruín. Aquí hai exemplos de xestorías, aquí, bastante mellores. Eu aseguro, ruín. Oye, e a luminaria de Lalín? Quen a vai pagar? 7 millóns de euros. Xa lle puñeremos en valor, non se preocupe vostede. Mire, sabe canto gastou a Xunta de Galicia en axudas, entre comillas, en total, non directas, ao comercio, aos sectores afectados? 160 millóns de euros hasta o día de hoxe. Sabe canto vai a gastar o Estado en Galicia? 234 millóns de euros. E voulle dicir unha cousa. Se usted entende algo desto, que creo que non, e a Xunta menos, a Xunta conocedora que van a recibir 234 millóns de euros, por que non adelanta as axudas sin estar á espera de que lle cheguen de Madrid? Así facemos moitas empresas, señor Avelino. Amigo, así facemos moitos. Porque non se pode. Pero vostedes desto non saben. Vostedes saben tirar do queixón mentres teñan cartos. E ao que non teñan cartos, ir a crédito. Ese é o que saben vostedes. Si, botar máis na cabeza, que ben me entende. Mire, voulle seguir dicindo. Sabe cantos millóns de euros viñeron dos créditos ICOs? Do Estado? 4.500 millóns de euros. Sabes cantas empresas se acolleron a isto? 44.181. Sabe cantas de Lalín? Seguro que non, porque usted estas cousas das empresas pois lle interesan de pouco. A usted e ao señor Crespo, que non é só a usted, pero a nós sí que nos interesa. E vou ilustrar cun dato máis. Usted que fala sempre tan mal dos socialistas. Sempre. Mire, no tempo de Rajoy, nos tempos aqueles que nadie queremos volver a recordar, no da subida dos impuestos, no da subida do IBI, sobre todo no rescate dos bancos e a subida dos impuestos aos pobres, nesa etapa, había 6 millóns e pico de parados en España.
27%, o récord histórico. Terminou o tempo, señor Santalla. Tócalle a palabra a Avelino. Ten a palabra, Avelino. 3 minutos, Avelino. Avelino, este turno de 3 minutos. Sí, home, señor Santalla, xa non lle vou entrar no último que dixo, pero que se atribuya o mérito da baixada do paro ao Partido Socialista xa é de traca. O sea, é que lle bota a culpa ao señor Rajoy dos parados é que xa era o que nos faltaba por escoitar. Porque, mire, o señor Zapatero foi o que marchou antes de tempo, que xa convocou a eleccións que xa non sabía nin por onde salir. E o señor Rajoy foi o que lle a pataca quente e o que a solucionou da mellor maneira posible, sobre todo baixando dos millores impostos. Entón, xa, que entremos ese debate que xa todos os larinenses e todos os veciños saben como foi a historia, xa non vou perder ningún minuto en entrar nesa materia. Logo, decirlle que os políticos, e vostede que leva toda unha vida sendo político oculto e agora é oficial, pois decirlle que estamos para xestionar os cartos que se recaudan, independientemente de onde veñan os fondos. Nós temos que decidir, e neste caso a Xunta de Galicia decide para onde van os cartos e para onde van os outros, que é a función para que estamos aquí, para xestionar os recursos que teñen as administracións e a vida dos veciños orlarinenses. Co cal, a Xunta destina para a Lalín eses cartos que ten e poden gastar en Lalín, en Ferrol ou en Lugo. E decidiu que se facían en Lalín porque eran necesarios e comprometéndose cos veciños de Lalín de mellorarlle os servicios. Co cal, non queira vostede rascar donde non hai, que xa sei que agora teñen moita influencia de Europa por motivos razonables, pero non queiran sacar donde non hai. Logo xa sei que vostede fala do 2024, claro, porque hasta a súa cociña privada de Tezano xa lle di que no 2024 non van a estar gobernando, porque o Partido Popular xa vai a ser o partido máis votado nas próximas eleccións generales, e vostedes eso xa o saben. Entón vostede por eso fala dos... Claro, por eso vostede fala do 2024. Eu remato dicindo que, como dixen xa son bebe, vamos votar a favor, sobre todo porque estamos en contra de que lle suban aos veciños os impostos e, sobre todo, porque as nosas empresas sean menos competitivas se lle suben os impostos, sin duda, de salir cara a Asturias e cara a Ourense e cara a Madrid. E, por último, dígolle, señor Santalla, vostede sabe de sobra que non teño nada contra a xente do Partido Socialista, especialmente, que non debería dicilo aquí, pero teño grandes amistades, e vostede o sabe, no Partido Socialista, e non vou entrar tamén en terrenos personales. Co cal, non teño nada contra a xente do Partido Socialista, senón que teño en contra das políticas que abrasan aos veciños a impostos e que fan as nosas empresas menos competitivas. Nada máis. Moitas gracias, Avelino, fantástico. Mira, como o tema das mocións, cando as presentades vos, o protocolo di intervención do grupo, intervención dos outros grupos e cerra o alcalde, pero o problema é que a moción é vosa. Entón, se che parece, o que facemos é que un minuto e listo. Si, non, porque, Rafa, non é por eso, é que ti na moción queres meter, e sabes que eres consciente, queres meter un leñazo ao goberno central, pero se é posible dalle ao PP. E nós aí, agora, que queres? A decir, vamos a ver, eu só che digo unha cousa con respecto ao que afirmaches. É falso, radicalmente falso, que o PP quixera aplicar no 2018 ese chisme, porque eu estuve nunha reunión con Íñigo de la Serna por ese tema. Estuvemos nunha reunión o presidente de Fomento do Senado e o presidente de Fomento do Congreso. Íñigo de la Serna era o ministro do Fomento daquelas, non? Antes da moción de censura. Estuvemos nunha reunión donde se falou da non idonidade de poñerlle ningún peaxe ás autovías. Entón, que non era posible facelo, políticamente non daban as contas e non se podía facer. Entón, non había que facer outras cousas, non había cartos para outras cousas, pero non se puxo peaje. Por lo tanto, non é certo que se non houbera moción de censura que se iba a aplicar. Non se iba a aplicar nesa legislatura baixo ningún concepto. Ahora ben, non se descartaba nunha próxima, pero nunha próxima sabíos quen gobernaba. De feito, houve moción de censura. Pero nesa legislatura non se iba meter o do peaxe. E Santalla, permíteme dicirche que non podes meter no mesmo saco, e iso sabe perfectamente o señor Cuiña, a autovía de la Lín Ourense que as outras autovías do Estado. Iso non é unha autovía. Esa é unha autopista de peaxe en sombra, pagada pola Xunta de Galicia por todos nós. A diferencia da AP9, a diferencia da A6 que a paga o Estado. Por lo tanto, non lle é o mismo. É dicir, se ahora mesmo houbera que cobrar un peaxe por as autovías,
ese peaxe que se pagara na autovía de Lalín a Ourense iría para a Xunta de Galicia, que é quen está pagando peaxe en sombra, non iría para o Estado. Por tanto, que quede claro que é distinto a A6, por exemplo, da AP53. Da AP53 non, da A53. Ou da do Barbanza ou da do Salnés. Todas as autovías que están con peaxe en sombra si son de peaxe, só que o paga o Estado. O sea, paga a autonomía neste caso. Vamos a votalo. Señor Cuña, nós fomos máis generosos que a vostedes. Nós votamos a favor e ustedes túvose. Votamos? Vale, vale. Alba, faltas por votar. Aquí Mariluz tampouco me dá a min. Dalle onde pon sí. Ahora sí. Non é que non marcou, será un fallo do sistema. Detener votación. Votos emitidos 21 sí, aprobase por unanimidade. Imos co punto seguinte. Punto seguinte é a moción de compromiso solicitando a comparecencia do alcalde e da primeira tenente alcalde para dar conta do estado de avance da estrategia EDUSI. Ten a palabra para a defensa? Señor Cuña, ten a palabra. Moi ben. Un que está a punto de ser ancián, quero dicir, que non me quedan moitos meses para cumplir 50 anos. Isto é o que di últimamente a prensa, parece que cando cumples 50 anos pasas a ser ancián. É unha cousa curiosa. Digo que xa teño a suficiente experiencia como para saber que esta moción vais a debatir, vamos a intentar debatir aquí, porque pensar que vostedes van a comparecer no próximo pleno a este respecto, pois, insisto, sería ser especialmente iluso. Quero dicir varias cousas en esta cuestión. Nos traemos esta cuestión a pleno porque dende fontes internas do Concello infórmasenos que hai un problema no desenvolvemento da estrategia do USI e que hai serio risco de perder, cando menos, parte dos fondos porque non se dan xestionado con tempo para poder facelo no prazo legal convinte. Isto preocupounos, non? Por iso levamos, eu teño que recoñecer, e quero ser xusto, que a relación política coa señora tenente de alcalde, que creo que en este momento é a responsable da estrategia, é fluida e, polo tanto, eu agradezcolle que hai esta, non vou dicir complicidade, pero sí que hai unha boa relación. Eu chamo, pregúntolle por algún tema, contéstame sempre, ao revés tamén, entón, en ese sentido, quero poñelo en valor e, aparte, solidarizarme, porque creo que non está sendo ben tratada por parte de membros do actual executivo de xeito absolutamente innecesario. E o que estou dicindo, vai a misa. Ben. Vai a misa para vostede. Vai a misa, o que estou dicindo. E, polo tanto, decir que eu recoñezo que é unha persona traballadora e que intenta sacar os temas. Dito iso, si coñecemos datos de como vai esta estrategia, o desenvolvemento desta estrategia DUSI no Concello veciño da Estrada, no que o seu alcalde tivo a ben dar datos de que nivel estaba a día de hoxe realizado, e fala de un 60%. Coñecendo a actual rexedor, pois, hombre, estou convencido que se fose un 61%, o primeiro que iba a decir é dicir, Lalín, aínda máis, polo tanto, sería que é lexítimo, ademais, presumindo de que esta estrategia estaba máis desenvolvida en Lalín. Decía unha ocasión a concelleira de Sanidade, que a señora Montoto, que o CIS, e eu comparto, porque é certo que dixo en ese momento, que o CIS seguramente o pai político era o señor Crespo, e que nós fixéramos a parte administrativa e que entre os dous o sacáramos, non? Bueno, dos fondos EDUSI, evidentemente, os pais políticos somos o anterior goberno, somos os que decidimos, eu creo que prácticamente todos os proxectos a desenvolver, somos os que os troceamos precisamente para poder chegar a máis sitio e non concentralos en proxectos. O mellor pode nos ocurrir, pois eu que sei, cousas absolutamente absurdas como, eu que sei, facer unha gran plaza no centro de Lalín e gastar ali 8 millóns de euros. Bueno, pois non se nos pasou pola cabeza facer, estou convencido que non se lle pasa prácticamente a ninguén pola cabeza, non? Bueno, pois sí que pretendimos trocealos para que chegasen a máis sitios. Pretendimos, pois, facer un antes un despois en lugares como Lalín de Arriba, como saben, que está estes días prácticamente rematado. Agora que comeza na parroquia tamén de Don Ramiro, en toda a zona do Manuel Rivero, e un montón de proxectos máis que, evidentemente, teñen as súas dificultades para sacalos,
pero que a día de hoxe o que nos din é que algúns corren serio risco. E quero decir que vostedes aferrasen sempre a que cando nos deixamos o goberno só iba o 3% da estrategia realizada. Pois mire, nos fixemos os proxectos, puxémolos en marcha, empezamos a executalos, evidentemente había unha porcentaxe baixa porque levábamos pouco tempo a facelo, e o que teñen vostedes que facelo antes de que remate o período é deixarse de devaluar proxectos importantes como, por exemplo, da Rúa Principal e Joaquín Loriga para non perder máis tempo e poder chegar a tempo. E canto en un minuto que me queda os fondos FEDER, o que queremos é información. Pasaron de 4,6 millóns de euros anunciados ao anterior goberno por parte da Xunta de Galicia a 3,8, e vostedes mesmos, señor Crespo, en pleno, dixeron que seguramente as depuradoras de Prado e Vilatuxe, que xa estaban perfectamente feitas en eses proxectos, a falta de firma do presidente de Aguas de Galicia en ese momento, que se iban a facer cando se puidera con fondos propios. Queremos saber, porque hai ese desfase de cando menos 800.000 euros entre o que estaba aprobado 4,6 e o que se anunciou finalmente, que son 3,8, a ver onde vai case ese millón de euros, é dicir, se finalmente con fondos europeos vanse facer esas depuradoras ou non, ou van concentrar todo isto no tanque de aguas, que o mellor, nós o que estamos pedindo, señora Tenente de Alcalde, señor Alcalde, é información, que nos informen no pleno da situación. Non estamos... Terminou o tempo. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Paco Vilarillo ten a palabra. Sí, nada, moi brevemente. Nós imos obviamente apoiar a comparecencia porque nos parece ademais que un tema que xa tiña, que tenga envergadura suficiente para que se den explicacións, e independentemente de que algún grupo solicite, eu creo que xa este goberno, por cuestións evidentes da cantidade de proxectos e de cartos que están en xogo, pois teria que transmitir a información toda ao respecto, non? Por lo tanto, nada, nos vamos votar a favor. Gracias, señor Vilariño. Por parte do PSOE, quen intervén? Alba, ten a palabra Alba Forno. Pois eu vou intentar tamén ser o máis breve posible. Nós, obviamente, vamos votar a favor. Xa dixemos ao principio a principios de mandato que íbamos votar a favor de todas as comparecencias porque nos parece saúde democrática. En canto a dús, dicir que é unha estrategia de desenvolvemento urbano sostible e integrado, e digo isto porque para nós sí que ten importancia o de sostible e o de integrado, que ten varios obxectivos. A estrategia financia líneas de actuación onde que se poden complementar con financiamento de outras administracións ou con fondos propios. Si que é verdade, vamos a ser sinceros, que é unha xestión moi complexa polas normas que se puxaron no seu día polo goberno de Mariano Rajoy. Sabemos tamén que se botan as culpas da complexidade de tratar estes temas a que se fixaron moitas liñas de actuación, pero creemos que non é certo porque vemos como outras vilas ou concellos pois teñen 30 ou 40 distintas, cando nós temos 15 e algunha integrable con outras. No obxectivo digital, pois fixose as MARPM, polo que Crespo recolleu no seu día o plan, e hai que decir que algunhas cousas non están funcionando, e que isto é grave porque está apagado. Tamén hai que decir que queda máis ou menos a metade sen gastar e estaría ben saber o que se vai a facer. Temos unha plataforma do nivel das grandes cidades e non lle estamos sacando partido. En canto á mobilidade urbana e eficiencia enerxética, decir que están, o cinto verde xa está feito, que foi utilizado, por exemplo, no último fin de semana, que aparte estivo o tempo pola xente que viu ao campeonato de enduro. Logo están as plataformas peonís, que son a principal e Loriga. Neste caso, lamentamos o tempo perdido. En canto a eficiencia enerxética, quedaron renovadas as luces do Cortizo e quedaba pendente a envolvete da piscina de Orena, que supoñemos que en breves que se fará tamén. Falando de rehabilitación urbana, as pasarelas verdes de continuidade de Xosé Cuíña do Rodo e Goiás, a liña de arriba está rematada e quedaría outra fase para complementalo. Deixase feito tamén o proxecto de Beiras Rúas da Rolda Leste e as pasarelas verdes están en execución. A senda do Rodo feita, Goiás e Xaxán en camiño. E cumpren os obxectivos que se marcaron no seu momento. O problema aquí está na Xosé Cuíña, que parece que non acaba de arrancar. En Don Ramiro sí que é verdade que só se deixou feito o plantexamento inicial e un estudo topográfico. Nós nesta actuación sí que queremos facer fincapé porque nos parece importantísima. En este eido sí que imos apoiando os pasos que vai dando o Goberno e esperamos que se remate.
En canto ao tema social, pois sabemos que queda moito por gastar do Manuel Rivero, comezando porque a zona era un barrio marxinal con un colexio abandonado no centro da vila, rexenerouse ou está a facerse. Sabíamos que non chegaba ao 1 millón de euros, pero ben se podía complementar e darlle vida á zona que, ademais, en un corto plazo de tempo, pois, cando se traslade o CIS, vai sufrir máis. Queda moito tamén para dinamizar e promocionar o comercio, e tamén quería falar aquí do tema do Concilio, que nos está a facilitar a vida a moitas familias e pais e nais. Ademais diso, queda un bo financiamento para a escola de verán con comedor. No tema das vivendas do Manuel Rivero, pois, dicir que son vinculantes, como xa se falou antes, así vivendas ou fogares, e que tamén dicir que se arranxou a coberta das vivendas contiguas, xa que a idea era continuar, xa que son edificacións case xemelgas. En resumo, a verdadeira execución vai depender do remate da Xosé Cuíña e de Don Ramiro. Nos desexamos que se fagan ambas, pois creemos que son actuacións imprescindibles. E tamén, por certo, que se arranxara, a ver se poder arranxar o firme da Xosé Cuíña, que non é propio da entrada do noso concello, da nosa vila, e que, por certo, votaron en contra fai un par de anos a complicidade do tránsfuga. O que non sabemos nada tampouco é dos informes do Comité de Autofraude sobre... Remato despois. Ai, quedame un minuto, pensei que eran 4. Non sabemos nada tampouco dos informes do Comité Antifraude sobre as modificacións, sobre os modificados non comunicados das vivendas do Manuel Rivero, e aínda que recoñecemos que a xestión é complexa, nalgúns casos vai ben e noutros sí que estamos en risco de perder os cartos. Remato. Moitas gracias. Ben, teñen unha sesión cas nosas comparecencias, señor Cuña. Digo que teñen unha sesión cas nosas comparecencias por aquilo de que, bueno, agarran, fan un folio e impido a comparecencia de tal e de cual. Enséñame a moción, por favor, Paz. A ver, eu creo que non se debe facer unha moción con 2 renglós. A ver, eso hai que fundamentalo. Vostede sabe perfectamente. Vostede cree que pode pedir a comparecencia do alcalde é por ser a pouco da tenente alcalde para explicar un problema, e iso resumilo. Isto sona chiste que me pidan unha moción que ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 líneas. Bueno, eu non pido que fagan grandes operacións, pero de aí a que unha moción que diga eu pido que comparezca tal, habrá que razonalo. Non o que diga vostede aquí pode dicir o que lle dá gana, pero vostede presenta unha moción ao pleno. É unha moción que se presenta ao pleno, para min é unha falta de respeto que poña simplemente que quero que comparezca o alcalde e a tenente alcalde. Bueno, podedes pedir que comparecéramos os 11 que estamos. Non obstante, mira, como eu creo que é un hábito que tedes vós desde compromiso, desde querer agarrar e facer, decir que non comparecemos, a ver, nós no DUSI temos máis que os deberes feitos. Alba, o argumentario que lle pasaron é un absoluto despropósito. Vostedes, cando chegaron aquí, tiñan executado o 3%. Dice que vai pasar ca avenida Xosé Cuíña. Inda estamos acabando de negociar os terreos. Vostedes tiñan todo a medio facer e mal feito. O sea, tiñan proxectos infumables que non había forma de facelos, que valían o doble do que había consignado. Non tiñan os terreos conseguidos. Na avenida Cuíña, vostedes sabe a cantidad de xente que acá hai que negociar? Pois estamos acabando de negociar prácticamente todos os terreos para poder adxudicar a obra. Por que non están ainda a día de hoxe? Porque vostedes non iniciaron ningún expediente de expropiación. E nós fomos falando con todos e cada un, que non son poucos, para conseguir os terreos. E imos ter os terreos se Dios quere. E estamos intentando, de paso que negociamos eso, negociar outras cousas para conseguir terreos do lado baixo do Lalín Arena. Por lo tanto, estamos facendo un esforzo ímprobo en algo que vostedes, como non tiñan moita idea, cometeron o erro de principiantes de agarrar e meter 20 proxectos cando eso é atascar o funcionamento do Concello. Iso pregúntenlle vostede a esas persoas que di vostede, señor Cuíña, que ten información, como dixo, non me acordo.
por fontes internas. Mire, eso parece a Gestapo. Aquí non lle funciona a Gestapo, ni moito menos. Eu non sei se me quere dicir que algún funcionario do DUSI lle pasa información privilegiada, non o diga así. Eu creo que se lle pasa, mira, se lle pasa a vostede e non o pasa a nós é grave. Ahora ben, se lle pasa a vostede e non o pasa a nós, non o deixen en evidencia. Digo eu, por respeto a ese funcionario. Porque se fontes internas, as fontes internas do Concello, eu podo entender que lle diga unha oposición, pero ao Goberno tamén tirían que lle dicir se son fontes internas, e sobre todo se están traballando nesa materia. Quero lle dicir con eso de que os datos que lle pasan, creo que non lles pasan moi axeitados. Nós tiñamos aquí a execución do 3%, a primeira reunión que tuve do DUSI, teño os papeliños ali, execución 3% en 2 anos. Entón, a ver, que vostedes nos queiran dar clase a nós, que fixo a Estrada de Ben? A Estrada de Ben, o que fixo é algo tan sinxelo como que meteu todo en 3 ou 4 proxectos, fai 3 ou 4 adjudicacións e ten feito o 100%. Estáse ya trascando un pouco do alumbrado, porque teñen unha potente de alumbrado, e recurrironlle en varias ocasións, polo visto, non sei como foi a historia, e teñen aí un pequeno atascamento nunha delas, senón xa tiñan executado o 100%. Pero aquí que se fixo? Quixos atender a todos os altares e reparteuse en 20.000 pequenas historias, co cal, ao final, un problema de execución bestial, un problema desde todos os ángulos e de todos os puntos de vista. Pero, en todo caso, como temos datos sobraos, e non temos ningún inconveniente, home, vostede pide a comparecencia do alcalde e da tenente alcalde, chegaralle ben o dun, ou? Bueno, pois entón vamos a aceptar que comparezca a tenente alcalde e vamos a dar explicacións de todo. Eu só pediría unha cousa. Cando algún grupo da oposición pida a comparecencia, así remato, queda medio minuto, cando algún grupo da oposición pida a comparecencia, home, que iso que conto como unha moción de alguén, porque senón alargamos o pleno ou a la barbaridade. Venga, de acordo, pois nós aceptamos a comparecencia, señor Cuña. Acabou, isto faltanme 10 segundos. Bueno, falaremos antes para facelo como unha moción, polo menos. Ben, nós estamos de acordo en que comparezca a tenente alcalde e así o vamos a votar. Perdón, turno para o señor Cuñas, pero deixame ahora. Varias cousas. Ten a palabra. Eu non sei se o quere adiantar. A miña pregunta concreta é, a día de hoxe, nos datos que manexan, que porcentaxe da estrategia DUSI está feita? A día de hoxe me pode contestar agora, porque estou convencido que o teñen, ou vostede o tenente alcalde, ou os dous, agradecendo que por primeira vez... Vamos comparecer... Digo, pero digo... Imos dar os datos todos. Digo que se o poden dar hoxe o dato exacto do desenvolvemento da estrategia DUSI. Dar todo por escrito. Pero senón dentro dun mes. Non hai problema ningún que esperamos. Despois, mire, non me quero poñer serio. Vostede que me fale da obsesión coas comparecencias, co que tiven que tragar eu, é curioso. Basta aí, non quero lembrar algúns episodios polos que me fixeron a min comparecer absolutamente ridículos. Entón non me fale de obsesión. Fáleme de xogo político se quere, pero non me fale de obsesión. Por certo, eu o traballo de... non iba a decir liderar a oposición, a min pareceme un termo injusto porque eu creo que cada partido da oposición fai o seu traballo. Tomo moi en serio, como vostede sabe que estou todos os días no Concello, cando teño tamén outras responsabilidades, e que estou ao pé do cañón, e que sei perfectamente o que pasa aquí, e que incluso algunhas cousas as paso por riba. Entón, eu pídolle que sí que respete vostede o traballo que facemos os demais, porque se poñemos en 4 liñas a petición de comparecencia é que precisamente o que pretendemos é que no seguinte pleno desenvolver as preguntas necesarias para que vostedes poidan comparecer diante dos representantes do pobo de Lalín, como somos nós, para dar conta de proxectos que evidentemente todos viñan do goberno anterior. E quero lle decir que vostedes rebaixan as cantidades porque din que se iban o doble. Nós precisamente se estábamos facendo caixa tamén era para poder facer fronte a esta cuestión en un concello que quedou con exactamente 0 euros de débeda e coa caixa chea para poder facer fronte a estes proxectos. Eso chámase tamén ter visión empresarial de poder sacar as cousas adiante. E miren, unha modesta recomendación, que poderán estar de acordo ou non, agradecendo que creo que é a primeira vez que se acepta unha comparecencia en este pleno, aceptouse unha, creo tamén do SAF, pero tal como a fixeron foi absolutamente surrealista porque non admitían preguntas-respostas, o xogo de preguntas e respostas. Decirlles
que en democracia, e eu non pretendo dar ningún tipo de lección, é bo que os representantes públicos poidan preguntar e o goberno de turno, en este caso vostedes, respostar. Non é nada malo. Vostedes porque atribuyen todo o que é desgaste político. E hai máis cousas que desgaste político en democracia. Hai información, hai transparencia e hai estar á altura das necesidades que teñen os veciños e veciñas de Lalín. Cuestión que hai días demasiados que eu dubido de vostedes. Nada máis. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Non? Turno para a PSOE. Alba, ten a palabra. Nós non vamos entrar tampouco máis, simplemente dicir o que comentou Rafa antes, que as preguntas obviamente xa vamos facer cando sexa a comparecencia, pero que sí sería ideal saber en que condición se vai a facer, que se faga como as que había no anterior mandato e non como a que fixo referencia Rafa, que ao final foi máis ben un mitin. Moitas gracias. Señor Cuña, para rematar. A ver, nesta vida, sorber e soprar ao mesmo tempo é imposible. Comparar unha cousa con outra que non ten nada que ver é imposible. Mire, vostede só me podería comparar este goberno co anterior se ahora dos 11 que somos no PP se me marcha un. Se un dos que teño aquí se cabrea conmigo e me marcha, entón aí vamos ver da bondade da bancada da oposición. Por lo tanto, non me podo comparar a situación, porque eu non son culpable. Mira, nós non somos culpables da situación que ten cada quen. Concho, se nós, por exemplo, ahora, en vez de ser 11 contra 10, fóramos 10 contra 11, íbanme facer comparecer todos os días e fiestas de guardar. E vostede sabe que non. E vostede sabe que é así. Bueno, eu dígolle, bueno, mire, o movimento demóstrase andando. Eu dígolle que se nós agora, en vez de 10, 11, quedáramos en 10, entonces sí podrían decir se vostedes funcionaban distinto de nós, porque eu creo que nós, inda que a vostede non lle pareza, porque claro, a vostede íballe ao lombo, pero inda que a vostede non lle parece, mire que non fixemos cousas, e mire que eu non falei con vostede en algunha ocasión. E dixenllo, vale? Por lo tanto, por favor, eu creo que dentro do que cabe nós estamos sendo moi respetuosos. É certo que non coincidimos con vos con moitas cousas, pero estamos sendo tremendamente respetuosos. E vostede sábeo. Entón, non sea injusto, porque o peor que hai en política é ser injustos. Outra cousa é que fagamos xogo político e que cada un lle arrima asco a súa sardiña. Iso é perfectamente lexítimo. Iso é perfectamente lexítimo. Quero dicir de que nós creo que vos estamos dando un razonable xogo, eu creo que a oposición, é certo que non vos apoiamos algunhas cousas vosas, pero é normal, e vos non vos apoiades outras nosas, tamén é normal, pero eu creo que, eu creo que temos un entendemento razonable e polo menos que nos respetamos. Entón, eu pídolle, por favor, que non compare este goberno co anterior, porque o anterior eran unhas circunstancias que nós non as propiciamos. E mentre teña maioría absoluta, nós pedimos comparecencia que sabe vostedes que non se aceptaron. E despois... Non, algunha podes aceptar algunha. Eu que lle digo é que nós, se é respetuoso con nós somos respetuosos con todo o mundo. O que non se nos pode estar dando brasa todo o día e despois pretender que ti poderme meter un ollo nun dedo e eu non che podo meter a ti. Iso é injusto. Ben, vamos a votalo. Votamos a comparecencia acordamos a comparecencia de Maripaz para explicarlo. Miraremos nunha xunta de portavoces como vamos discurrir, porque se quita unha moción, que vostede dixo que sí, fai unha exposición, pregúntanse, etc. Pero nós imos ter os datos todos de como está o DUSI a fecha de agora, e como collemos o DUSI, e como imos rematar o DUSI, que eu creo, por moito que esas fuentes internas que di vostede lle pasen outra información, bueno, a min cando cheguei aquí o que me dixeron é que era imposible facer o DUSI. Agora xa non me din que é imposible, é que era imposible cumprir o DUSI todo. Dixeronme que era imposible técnicamente, agora xa me din que é posible. O meu non sei. Eu tamén quero pensar que con isto da pandemia que o DUSI nos poñerán algunha prórroga. Quero pensalo, Sí, bueno, non sei. Eu digolle...
No, sabe que sí, non, eso non está regulado nada. Eso dixenlle se o quería por deferencia, pero non está regulado en nada. Simplemente decir que vexo que non me vai contestar sabendo de sobra que porcentaxe está executada a día de hoxe. Si vou a contestar, pero vamos a ver, se vamos a comparecer, a ver, vamos a ser lógicos. Si vamos a comparecer e lle vamos dar todos os datos que máis quere, por favor. E despois decir que evidentemente, como vostede decía, eu teño grabado a lume no lombo, como di vostede, no pasado mandato, en esta casa, hai xente que deixa as amistades, deixa as boas relacións en moitos departamentos, e igual que lle pasaba a vostede, eu tamén me entero ahora de moitas cosas. E a estrategia do USI, como sabe, pasa por unha chada de departamentos, é unha cuestión ou outra, vale? O sea, que decirlle que afortunadamente aquí algúns deixamos moitos amigos e sabemos ahora dende a oposición como funcionaron algúns enemigos, estou falando tamén de traballadores municipais, que esperemos que no futuro podamos tomar as medidas na estricta legalidade con algúns que fixeron un xogo político absolutamente inasumible en democracia. Se nós fóramos así sectarios, algún tiñamos que tollelo e non imos facer, vale? Así que, mire, vostede que diga eso realmente é preocupante. É moi preocupante, porque se nós aplicáramos esa regla que acaba de decir vostede, non, eu asegurolle que non. Eu asegurolle que non. Eu asegurolle que non. Só lle digo que, mire, o peor, voulle dicir unha cousa do peor que fixeron nestes 4 anos. Sabe cal é o proxecto que fixeron? Que dividiron a plantilla en 2. Amigos e contra min. Eu estou intentando unila. Eu estou intentando unila. Permíteme que, mire, o peor que pasou, se fora a decir que é o peor que fixo o tripartito nesta casa, sin dúbida para min, é que fixo 2 bandos de funcionarios. E iso lastrou totalmente o funcionamento desta casa. Eu digo, é a miña opinión, a mellor estou equivocado. Digolle que o peor que fixeron, o máis grave de todos, é facer 2 bloques de funcionarios. Bueno, vale. Votamos. E seguramente en contra do que lle apetecía. Sí. Non se preocupe que eu respondo dos meus actos, vostede responda dos seus. Eu respondo dos meus actos e eu non teño problema con ningún funcionario, absolutamente con ningún. Con todos falei, con todos, absolutamente con ningún. Pregúntelle. Votamos. É increíble que se poida decir que se lle vai pasar a rebarbadora, pero, ala usted. Sí, na máis estrita legalidade. A rebarbadora, mire que non lle pasen a outros. Votos emitidos, 21 a favor, apróbase por unanimidade. Imos ca moción do PSDG-PSOE. Moción do PSDG-PSOE para instar ao Goberno municipal a devolución por cobro indebido da taxa pola ocupación do espacio público con toldos no caso de establecementos de hostelería e a súa supresión para o resto de establecementos. Quen fala desto? Cristóbal ten a palabra. Ben, non sei se... Ahora sí. Sí. É que isto tarda, desde que lle dou, tarda 5 segundos. Bueno, vamos ser rápido. Xa non vou a comentar o informe porque además non estaba aquí o tesoreiro e ademais non merece moitos comentarios porque sería, en fin, prefiro xa non falar de. Pero vou rapidamente expoñer o tema para que vexades o que hai realmente. A ver, o tema das terrazas, que por certo, hai unha ordenanza que fala das terrazas, que o título é terrazas e ocupacións non sei que máis, e aí non está o das terrazas, pero bueno, é igual. As terrazas viñanse cobrando por unha ordenanza que viña do ano 2012, antes tamén habería, non sei, vou a anterior ao que pasou despois. Entón, no ano 2012, esta ordenanza que se chama Reguladora da Taxa por Ocupación de Terreno de Uso Público Municipal con mesas, cadeiras, tribunas, tabuados e outros elementos análogos con finalidade lucrativa, solo tiña un concepto tributario, nada máis, que era por instalación e utilización de mesas, cadeiras e veladores. E esa estuvo aplicando perfectamente ás terrazas. O concepto que lle poñían era mesas e veladores, cadeiras e veladores,
Estuve aplicando regularmente, como tiña que ser, sin ningún problema. Pero, que pasa no ano 2015? No ano 2015, o goberno anterior, eu creo que ademais con moi bo criterio, quixo modificar esta ordenanza fiscal e ademais definir o que eran as terrazas da hostelería, porque ali falábase da ocupación do espacio público con mesas e cadeiras, pero non se refería nin á hostelería, o sea que calquer outro establecemento comercial ou cada mesmo veciño podría ocupar, facer o mismo tamén a súa terraza ali, tal como estaba, porque non era destinada á hostelería. Entón, o que se fai nese pleno de 21 de decembro de 2015 é, por un lado, unha ordenanza xeral que define todo o que se considera unha terraza convencional, o que se considera unha terraza ampliable e o que se considera unha tarima. E, aparte, tamén se modifica a ordenanza fiscal para poder introducir novos conceptos. E os conceptos que se introducen na nova ordenanza fiscal non é aquel solo que había antes, só introdúcese 3 conceptos. E só se pode pagar por esos 3 conceptos, lógicamente. E esos 3 conceptos son, primeiro, terraza ou terraza convencional, que se considera o mesmo. Segundo concepto, terraza convencional ampliable. E terceiro concepto, tarimas. Por lo tanto, a partir dese momento, do ano 2015, e por lo tanto xa o ano 16, que é cando entra en vigor, só se pode cobrar por esos 3 conceptos. Cando vamos á ordenanza fiscal, por exemplo, ademais tamén di moi claro que a estrutura da taxa é segundo as distintas modalidades de ocupación previsto na ordenanza xeral reguladora. E a ordenanza xeral reguladora é a que prevé esos 3 tipos. E, por suposto, os 3 conceptos que se poñen na taxa, na fiscal, son precisamente terraza ou terraza convencional. Segundo, 2, terraza convencional ampliable. E 3, a ocupación con tarimas. Polo tanto, só podemos, a partir dese momento, tributar por algún desos 3 conceptos. Xa non mesas e veladores ou non sei que historias. Entonces, que é unha terraza ou terraza convencional, que é unha terraza convencional ampliable ou que é unha tarima? Na ordenanza fiscal non aparece a palabra terraza en ningún sitio, non define o que é unha terraza na ordenanza fiscal. Pero sí, di na ordenanza fiscal que os conceptos son os previstos na ordenanza xeral. E se vamos á ordenanza xeral, está moi claro que unha terraza convencional está así definida, é formada por un conxunto de mesas, cadeiras, parasoles ou toldos. Polo tanto, dende ese momento, do ano 2016 e seguintes, unha terraza convencional, que é o recibo que hai que pasar se eu teño unha terraza convencional, non por mesas e veladores, como se sigue pasando, eso inclúe o toldo. E, polo tanto, non lle podemos pasar, por outro lado, a tasa de toldos, como se está pasando. E nese momento hai unha duplicidade. E iso é o que non sei por que non, do informe do tesoreiro xa me fará. O sea, entón, está claro que se está cobrando, a hostelería está así cobrando 2 veces o toldo. E, polo tanto, eso hai que correxilo. Como xa non queda máis tempo na segunda intervención, das outras 2 cuestións que se plantean. Gracias, Cristóbal. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. A ver, o problema aquí é o seguinte: se algo quedou claro nesta pandemia é que todo é posible e nada é posible. Que quero dicir con isto? Que aquí vimos como se modificaron e como se fixo o gasto e como se fixeron operacións que desde logo, cando nos gobernáramos, es que nin por asomo se poderían realizar, non? E quero dicir con isto, non en plan malo, sino que quero dicir con isto que se ten xustificado en papel, quero dicir, asinado polos técnicos, cuestións bastante máis complexas ou incluso legalmente bastante máis discutibles que isto, non? A mí isto me parece a pecata minuta, me parece que desde logo non lle vai ninguén do problema e precisamente por eso, por pouco que axude, desde o BNG entendemos
que se debería facer. Eu entendo que os soldos debían estar regulados independientemente. Hai moitos sitios que teñen ordenanza propia, pola casuística que teñen, pero para nós aquí é unha cuestión de, incluso visto o informe que si colín, me parece que é un informe que joder, facer este informe e facer outros ten mérito, como mínimo, vale? E claro, a mí sí que me gusta, só que claro, a mí falar deste punto sin a persoa que fai o informe diante, pois tamén, pois non, digo, falar de xente que non está diante é tremendo, non sei por que non está. Pero claro, para petarse niso, como goberno, tamén me parece bastante preocupante, non? E insisto, aquí, eu creo que se non foi o mes pasado, foi o anterior, xa non quero meter a pata, aquí houve algún informe que en termos legais que non se sostiña, vamos, por precisamente temas de axudas. E como di outro, miramos para outro lado co fin único e exclusivo do interés xeral de defender os intereses dos veciños de Lalín. Creo que falo en plata, porque desde logo os que nos dedicamos a precisamente, pois bueno, pois este tipo de ordenanzas todos os días, de traballar con elas para cobrar, pois resulta que temos a sensación de que xa non sabemos nada, porque o que antes era inamovible, pois agora se move, non? Entón, neste caso, pensamos exactamente igual, non? Por lo tanto, nos non llevemos ningún problema que isto vaya adiante, insisto, non vai solucionar o problema a ningún dos afectados, pero a posición que temos no BNG, o que se poda facer ben feito está para axudar a xente neste momento. Moitas gracias. Por parte de Compromiso, quen fala? Ten a palabra Ana Belén. Ausente. Sí, Ana Belén. Sí, hola, bons días. Nós tamén, dende a nosa formación, por suposto que, independentemente do contido do informe do interventor, vamos votar a favor, perdón, do tesoreiro, vamos a votar a favor da moción que hoxe os compañeros do Partido Socialista traen para a súa aprobación e debate neste pleno, porque, como ben, creo que concordamos todos, o fin último creo que é importante, que é velar, pois eso, polos intereses dos nosos veciños e veciñas, nada máis. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista, ten a palabra Cristóbal. Perdón. Turno para nós. Ten a palabra Maripaz. Ben, en primeiro lugar, decir que... 5 minutos. Sí, vamos a sobrar. En primeiro lugar, decir que a nivel político toda a vontade para poder aceptar estas propostas que presentadas desde o Partido Socialista. E, bueno, con ese compromiso nos quedaremos para que no seu momento, cando se poida modificar a ordenanza, pois así o faremos. Evidentemente, co informe que temos e que xa cada un dos grupos mencionastes, o informe elaborado por o tesorero, pois nos limita para aceptala neste momento. El considera, entre outras cousas, que xa non ten lugar volver a mencionar o que recolle no informe, porque todos e cada un de nós o podemos ler. El indica que non corresponde ningunha devolución e que, sobre todo, porque non é competencia de pleno. Considera tamén que non está axustado a dereito e que non proceden o que solicitan nesta moción. Nos adquirimos o compromiso que no momento en que se leven a cabo as modificacións de ordenanzas a teremos en conta e a estudiaremos, máximo nun momento que un dos sectores máis afectados da situación que acabamos de vivir e que ainda estamos lastrando, que a da pandemia, pois que este sector que foi un dos máis desfavorecidos. Evidentemente, tamén entendemos que con esta presentación non queren recriminarlle nada aos anteriores responsables que no seu momento no 2016 a presentaron, e moito menos a persoa que tiña as responsabilidades de Facenda. Pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Fernández Vázquez. 3 minutos, Cristóbal. Sí, perdón, sí. É que non hai que recriminar nada a ninguén. A ordenanza non hai que modificala. A ordenanza está perfectamente.
A ordenanza di que se cobre por unha terraza ou por unha terraza convencional ampliable ou por unha tarima. Pero ustedes non están cobrando por eso. Ustedes están cobrando igual que facían antes, por mesas e veladores, aplicando unha ordenanza anterior. Modificouse unha ordenanza e ademais con bo criterio, porque eu penso que o criterio do legislador, do goberno, do pleno daqui neste momento foi dicir, oye, as terrazas son para o uso lucrativo, pero xa se son precios importantes que suponen entre 200 e 300 euros ao ano e, polo tanto, non vamos a meter os toldos e outros elementos xa forman parte da terraza, que non tributen dúas veces. E iso non se aplicou, por será que sería culpa do orar ou que non se remitou información adecuadamente do que fose. Pero estás aplicando a ordenanza mal. Se ustedes miran o recibo dun calquer establecemento hosteleiro, non lle chega terraza convencional ou terraza convencional ampliable ou tarima, non lle chega ese concepto, chega mesas e veladores. Siga facendo como se non se modificara a ordenanza, e modificouse. Entón, non hai que únicamente, pois, non lle insistir ao oral que fixeron o que tiñan que facer, ou alguén non se dou conta. Pero non se trata de modificar a ordenanza ordenanza ninguna. En catro ao informe do interventor, en concreto no punto segundo, está dicindo que non se poden condonar non se pode condonar ninguna tasa. Está dicindo o mismo que nos dixo a todos e que lle dixo a ustedes cando aprobamos no pleno anterior a condonación da tasa de terrazas. Sí ou non? Está dicindo exactamente o mismo. E púdose facer ou non se pudo facer? Aprobouse ou non se aprobou? E logo xa no terceiro punto, que se refire á eliminación da tasa de toldos para os restantes establecementos, a ver, na hostelería o toldo ten un fin lucrativo porque normalmente é para ter a terraza de baixo. Agora, no resto de establecementos, se pos o toldo non é con fin lucrativo, para que non che entre auga mellor pola porta un día de moito vento e para que os produtos que tes no escaparate non se deterioren. Digamos que é un elemento máis. Entonces, eu creo que non debería aplicarse no momento en que non é con fin lucrativo. É un elemento necesario e incluso imprescindible na maior parte dos casos. Entón, pídese tamén de paso para que se non haxa problema que se eliminen todos os casos. Eu que si vos digo é que presentarei algunha reclamación a título particular e como me den a razón, desde logo os colores vamos a sair. Eu creo que debíades elaborar un informe serio sobre o tema a ver se se está facendo ben ou non. Se está facendo mal, corrixilo. Moitas gracias. Bloque Nacionalista, non? Ana, non? Paz. Perdóname. Ai, perdón. Explícalle que o informe non o fixamos nós, Cristóbal. Fai no tesoreiro, A ver, non, só faltaría que insinuaras que nós lle dixemos ao tesoreiro fai así. Bueno, xa é o colmo, vamos. Pois entón non veñas con amenazas. Reclama o que queiras, nós temos uns técnicos aos que lle pedimos os informes, e se o técnico di así, pois sentímoslo moito, que queres? Que vamos contra el? Sería ilóxico que o goberno fora contra el. Imagínate que despois alguén recoñeza que eso... Vale, pois eu imagino-mo, pero se aquí un técnico fai un informe e froito dese informe nós metemos a pata, que responsabilidade temos? Pois... Non se aprobas a moción, non se digo eso, pero digo se polo menos que pagades un informe sobre o tema, porque... Secretario, iso podríase facer? Bueno, pois podemos pedir un informe. A ver, pero é que eu non quero precisar, vamos a ver, Cristóbal, é que coincidimos, nadie queremos ter problemas neso. Que ocorre? Que, concho, é o que nos din. Entón, bueno, pois podemos, pois, bueno, pois, o secretario me di... Vale, pois... De acordo. Bueno, pois pedimos un informe oral, non teño un convinte. Non teño... A ver, señor secretario. No ordenanza será la de la 15, la ordenanza fiscal 15... La ordenanza fiscal establece tres conceptos, ¿de acuerdo? Y no se están aplicando esos conceptos. Pero hay dos ordenanzas fiscal, a 11 e a 13, e a ordenanza será... Bueno, por pedir un informe, a ver, nós tampouco queremos ter un problema. Por lo tanto, por pedir un informe oral non temos ningún inconvinte, faltaría máis, non temos ningún inconvinte, e se é contrario ao que nos di o noso depositario, pois mirar a ver como podemos arreglalo da mellor maneira posible. Nós algo non queremos é ter problema, porque o que pasa... O depositario non veo recibos, como se elaboran os recibos, todo está abogado, entonces...
Ben, Paz, te queres engadir algo Non, máis? xa nada máis. Decir que, bueno, que decía na primeira intervención que nos adquirimos ese compromiso de revisalo e ora con Nos o que esa vamos facer petición é, de unha vez informe tamén. que se temos este informe feito, vamos mirar, pedirlle oral, por exemplo, que creo que é un bo recurso, pedirlle oral, que nos diga, e se realmente hai algún problema, teremos que arreglalo. Dicir, mire, oral di isto, vostede di isto, a ver como podemos, porque o que non queremos é ter problemas precisamente na aplicación dunha ordenanza. Nos imos a votar en contra por esos motivos que dixemos. Imos á votación entón. Votamos, por favor. Nos en contra. Falta Teresa, non... Teresa non ven, Rafa, Teresa non vai vir votar. Vale. Entón, vamos a ver, votos emitidos 20, si 9, non 11, abstencións 0. Co voto a favor de Partido Socialista, Compromiso e Bloque, faltando unha concelleira de Compromiso, e co voto en contra do Partido Popular, 11 queda rexeitado. Imos co punto 16, moción do PSDG-PSOE sobre a plaga da avespiña do castiñeiro e o impulso dos nosos outos. Quen fala? Ten unha palabra Mariluz. Hola, bo día, bo mediodía, que aproveite, non sei que dicir. Galicia é terra de soutos desde que os romanos non las trouxeron. E non seríamos galegos, eu creo que sin comer un magosto de castañas. A xente está deixando o agro, está deixando os cultivos, as prados e as vacas e ovellas para dedica esas leiras á silvicultura. A xente pensa en dous aproveitamentos. Unha deles, que me parece mellor, serían soutos. Outra opción serían piñeiros ou eucaliptos, que para min xa conlevan per se unha degradación do solo e dos incendios. Pero moita xente está eliminando a idea dos soutos debido a esta avispiña, e tendo en conta que Lalín é unha terra boa para os soutos, porque ten bo clima para eles, o solo o favorece e tamén o favorece a orografía. A avespilla entrou aquí no 2014, en Galicia. Continúa, Mariluz, continúa, que pasa aí eso dun minuto. A nosa concelleira de Medio Ambiente daquelas, que fora Celia, prevendo un pouco o que podía pasar, xa se puxo en contacto ca Consellería de Medio Rural e cos veciños e todos fixeron unha rede para así recollendo un listado de castiñeiros afectados pola avispilla naquele momento pouco afectados, comparado con agora, para poder loitar contra ela gracias ao Torimus. Pero houve un cambio de goberno, e co cambio de goberno houve un cambio de estrategia, que é de total desinformación, porque eu, como persona que ten castiñeiros, non teño nin idea agora mesmo de que están facendo. E non só me refiro á solta de Torimus, é dicir, hai diversas medidas, como unha poda en verde, como non transmitir os inxertos, non facer inxertos, que non se están informando. Como, por exemplo, hai medidas contradictorias, unha das medidas sería eliminar bugallos sempre cando non houbera Torimus, unha solta de Torimus cerca, pero non sabemos onde se están soltando Torimus e onde non. Desde o Concello podería favorecerse promover a planta de variedades resistentes e incluso se podería favorecer unha solta privada de Torimus, xa que agora o Ministerio de Agricultura deu luz verde a posibilidade de liberalos. Por eso, desde o noso grupo, pedimos ao Concello que, como administración pública que é, que axude os seus veciños, entonces, solicítase pedimos que o Concello de Lalín solicite á Consellería de Medio Rural un informe de expansión da praga e das medidas que se teñen aplicadas no Concello de Lalín. Solicitamos ao Goberno local, en colaboración coa Consellería de Medio Rural, que se faga unha campaña e medidas urxentes para evitar que siga proliferando a praga da avispilla do castiñeiro. Solicitamos ao Goberno local a posta en marcha dunha campaña informativa dirixida á poboación para que así se den a coñecer a problemática da avespiña e os métodos de loita mediante a solta de Torimus e o que pode facer cada veciño á parte.
Solicitamos ao Goberno local a activación dunha línea de axudas dirixidas á adquisición de torimus para todos aqueles veciños que queiran collelo, xa que o coste é alto. E solicitamos ao Goberno local un plan estratégico que incluya axudas económicas tanto para a recuperación de soutos como para favorecer a xente que os quera plantar. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Sí, a nos parecenos moi interesante esta proposta, sobre todo partindo dunha realidade, non? Que da que se fala, que a Vespilla existe, non? E que ademais está moi extendida no que non só o noso concello, sino na nosa comarca. E, por tanto, se algo existe, temos que adoptar medidas para poñerlle remedio e, sobre todo, tendo en conta a particularidade que ten Lalín, non? Como Concello do Interior de Galiza, que ten, efectivamente, máis outos e que se trata dunha potencialidade que, sinceramente, non se ten feito moito para poñer en valor, non? E que, incluso, falando de que temos, por que non dicirlo, na Lalín a fraga máis famosa como a de Catasós. Nós, nese sentido, nos imos votar a favor, non? Pero se lle parece ben incluir, nos entendemos que hai que tomar, medidas urxentes, non? E concretas ao respecto, e, insisto, nos imos votar a favor dos pero se teñen a ben incluir unha proposta que sería, a que pedimos desde o BNG, e senón xa pediremos nós, que incluir un punto que demanda a Xunta incluir o noso Concello nun plan estratégico dentro do Plan Forestal de Galiza 2020-2040 que sitúe Lalín como unha das zonas preferentes dentro de dito plan estratégico que pretende actuar, polo que demandamos que se asine nese punto un convenio coa Consellería Medio Rural, obviamente, o Concello para poñer en valor e recuperar a multitude de soutos cos que conta Lalín, que conta coa maior ocupación de castiñeiros do centro do noso país. Que o convenio, obviamente, contemple a identificación dos soutos e frondosas, que loita, obviamente, contra as doencias, neste caso de nova praga, facer que inclúa a formación, que xa a moción nese sentido tamén inclúe, non? Que é cursos de formación en promover a xestión, fomento e aproveitamento dos soutos existentes, e da mesma maneira que a Xunta ademais, digo, isto que pedimos non é algo imposible nin desde logo irrealizable, porque a Xunta ven de asinalo, isto mesmo que pedimos co Concello de Riós, que vai destinar ni máis ni menos que 135.000 euros para o fin que pedimos, non? Por lo tanto, esa é a nosa proposta. Moitas gracias, Paco Vilariño. Ten a palabra por compromiso, quen o defende, Medela. Ten a palabra Miguel Medela. Bueno, pois nós estamos totalmente de acordo con esta moción do que presenta a nosa compañeros do PSOE. Tamén nos gustaría, xa que aquí a Vespilla fai, ademais da produción da castaña, baixala moitísimo, non? Nunha zona que aquí, facendo unhas contas así moi por encima, porque reales é moi difícil, eu creo que andamos sobre, nese mes da colleita da castaña, pode chegar ou rondar ou pasar 1 millón de euros, pois sí que é unha cosa moi importante, non, para a nosa zona. Ademais da Vespilla, eu tamén entendo que hai moitos propietarios que teñen os castaños que non saben como lle facer frente tamén á tinta do castiñeiro, o que é o fungo que os está secando, que agora mesmo seca máis o fungo que a Vespilla, non? A Vespilla agora máis afectalle máis a produción que matar o castiñeiro, non? Tamén sería bo, tanto co tema da Vespilla como co fungo este. E xa digo, nós apoiámola e nada, todo o que sea tomar medidas contra estas pagas, pois estamos con ela. Moitas gracias, Medela. Turno ahora, César Reboredo, ten a palabra. Bo día, tócame a min defender isto son do castiñeiro. Quero dicirlles que neste tema xa se leva traballando en Galiza desde o 2015.
De acordo? Entón, esta é unha nova moción que vostedes presentan, na que poñen de manifesto que se fixe unha cousa cando gobernan e ahora que non gobernan, pois, piden outra. Entenden? É dicir, unhas declaracións da concelleira Celia Alonso a tal respeto profundamente o 22 de maio do 2019, estiño aquí presente, as xestións realizadas ca Xunta conseguimos abordar medidas con las que intentar ponerle freno á expresión deste insecto por los autos de Lalín. As únicas medidas que se fixeron aquí neste intre foron da Xunta de Galicia. Non houve ninguna xestión. Ustedes colaborarían no plan, pero ese plan non se fixo, non o fixeron. Non. Nós sí que fixemos ese plan. Nós estamos nese plan e temos aquí comprobación de que estamos seguindo o plan e voulle dar datos. Mire, os turismos sinenses actúan de 4 a 8 anos. De acordo? É dicir, este é o plano de onde se está votando. Están votando por cuadrículas de 16 por 16. Eu creo que sabe usted eso, non? Entón, pois, estánse votando por toda Galiza e, en este momento, no Concello de Lalín, no 2019, soltáronse 15.150. Si, se sabe, non? Vale. En toda España, no 2020, fixéronse 4 soltas. Verdade, silencio, por favor. Estas 4 soltas, eu estuve presente nelas. Eu que dou as datas, se quere, vostede, que foron do 4 ao 8 de maio, do 18 ao 22 de maio, do 25 ao 29 de maio e do 1 ao 5 de xuño do 2020, en plena pandemia. Eu estuve aí presente neso. Nas zonas onde se votaron. Eu, se quere, nomeollas. Todas. Bueno, nomeollas que están aquí. Todas nomeollas. E no 2020, en toda Galiza, soltáronse 1,5 millón de turismos sinenses. 1,5 millón. En este momento hai un estudio, hai unha, como lle podo dicir, a estación fitoparasitaria de Areeiro están facendo un estudio a ver como está evolucionando a avispilla, o turismo, vale, de acordo? O turismo hai que darlle un tempo, parece ser que está reaccionando moi ben, e en este intre, pois pronto empezarán outra vez a sementar. Usted dice que non demos información. Eu vou explicar a usted que lle demos información suficiente a todos os... Aquí fixeronse 2 campañas na UNED do Castiñeiro, por certo, moi exitosas, a tope. Unha foi no 2019 en novembro e outra en outubro deste ano, 2020, deste ano pasado. Moi exitosas, na cal se explicou precisamente a todos os señores, todos os veciñados que se pudo mandar a través de comunicación por correo ou por WhatsApp, de que había estas accións informativas nas que se informou perfectamente do que era o cancro do Castiñeiro e máis a avispilla. Entón, eu creo que eu convido a ustedes que me digan cales foron as medidas urxentes que adoptaron para a loita contra a avispilla. Esa é unha pregunta que lle fico. Eu digo, esa contesto eu xa, nada, non fixeron nada, que se vostedes non crearon ninguna campaña, participaron nela como nós estamos a participar. É que non fixeron ninguna campaña, non houve campaña. É dicir, e a campaña informativa que piden, tampouco a fixeron vostedes, fixo a Xunta de Galiza. Non fixeron nada. Exactamente igual que os tratamentos. Eu invitolle aquí a que me enseñen o material de difusión. É dicir, o material que ustedes teñen, que a ver onde difundiron, saberán como é o mesmo que hai neste momento, que é o que temos nós, que é o da Xunta. Non hai outra. Miren, nesta campaña da que ustedes falan é a mesma en todos os concellos de Galiza. É a mesma. É a mesma. É a mesma para todos. E evidentemente non a negociaron, como din. Non negociaron nada. O que fixeron foi participar nela. Ese que fixeron tanto por este tema e agora son tan espléndidos como cando xa non gobernan, imos a mirarlo, é dicir, eu, desde o 22/5, que entrei na Concellería en novembro, sustituindo a Avelino, e eu mirei isto, a ver onde estaba este plan. Non hai plan por ningún lado. Non hai liñas de axuda, de adquisición de turismo. César, tes que ir rematando, queda pouco. Quedo para o segundo turno, alcalde. Non digo máis nada para isto. Moitas grazas, César. Turno... Non teño problema ningún. Eu son galego e digo Galiza. Os do PP somos ambidiestros. E ti deberíalo saber. Ten palabra
Ten a palabra Mariluz, a defensora da moción. Vale, vou ir por orden. Non temos problema co bloque para poder ampliar o que iba no noso punto 5 sería unha ampliación, entonces non hai problema ningún. Tampouco temos problema ningún en engadir o fungo. Nos o que queremos é que os soutos e as castañas sexa un sector estratégico nesta zona, parecenos moi útil. E agora, vou contigo. Nós non dixemos que non fixerades nada. Nós o que dixemos é que había unha total desinformación por parte dos veciños. Que morro tedes. O que ti estás mirando está no SEAGA. E é moi difícil que calquera veciño que ten un souto con 7 ou 8 castiñeiros e que vai vender esas castañas, mira en internet a información para conseguir saber no SEAGA cando se botaron os torimus cerca ou non. Que haya un curso da UNED, dime ti cantos veciños conoces do rural de Lalín que estén apuntados a UNED e que se informen. Estás dicindo cales foron? No sitio, vale. Tens que documentarte un pouco máis. A UNED non eche unha oficina aquí. Vos quixéstela defuntar, pero volvémosla a refuntar. Sei o que é a UNED. Ainda non hai UNED, Bueno. En breve. Pois eu non conozo a ninguén que fora e asegúroche que conozo moita xente do rural. Cales foron as medidas que fixemos? Eu non dixen que nós estiveramos facendo panfletos cando estábamos gobernando, cando estábamos non, que daqui ningún estábamos. Eu dixen que Celia, e iso é verdade porque eu fui unha das primeiras que o fixo, Celia avisou para que se apuntaran as leiras, as fincas, para que se lle mandaran a Xunta, para que a Xunta soubera onde había castiñeiros e distribuir os torimus. Non estou dicindo que o Concello fixera a distribución de torimus, non estou dicindo todo o que ti dixeches e puxeches na miña boca. Non é eso. Celia, ti chamabas o Concello e Celia o que facía era pasarlle esa información á Xunta, porque quen desenvolveu as campañas do torimus foi a Xunta, porque antes non se podían facer campañas de torimus se non era a través da administración pública, que agora sí se pode facer, e nós pedimos que se lle axude a xente a que poidan facela a nivel privado, porque cambiou a legislación. Nós non estamos pedindo que o Concello sexa o que este administrando os torimus. Estamos pedindo en todo momento unha colaboración coa Xunta para poder distribuir estes insectos e a maiores. Hai cousas que se poden facer que non é a distribución de torimus, que o mellor é un 20% para favorecer estes soutos comparado con torimus dentro da campaña, pero que se pode facer. E a xente ten que saber o que se pode facer e o que non é aconsellable facer. Por exemplo, inxertar os castiñeiros. Eso non é nada aconsellable facelo, e non sei se a xente o sabe. Termino. Pois eu inxertenos toda a vida e seguiremos inxertando. Vale. Vale, pode ser, non digo, é un tema que descoñezo. Paco ten a palabra? Non. Por parte de Medela ten a palabra? Espera un momentiño, Medela, por favor. Dalle. Sí, moi ben. Eu sí que estuve na charla da UNED, como ben recordará o señor César. Eu non vin en ningún momento onde dixo a persona que estaba ali onde iban a soltar os torimus ou onde non. Non o dixo, claro. Pero quero dicir, eu, como xente produtor da castaña aquí en Lalín, pois o que lle falta é información de onde... Eu non digo que non nos soltaran, que quede claro, nin que estean traballando nese programa. O que sí digo é que a xente non o sabe. A xente non sabe onde foi soltado. É máis, eu digolle que hai moitísima xente, e mire, no mundo da castaña gústame moito e así que ando. E asegurolle que hai moitísima xente que non o sabe. E despois outra, pois estaría ben, facer moita máis información, porque sería algo que animaría a xente a facer plantacións de castiñeiro, non? Que eu creo como se chama ese bicho? Que beneficio lle podemos sacar, máis co pino e máis co eucalipto. Digo eu que eu estuve na charla da UNED e en ningún momento falouse das plagas, falouse de moitas cousas, falouse da castaña, de 50.000 cousas, pero en ningún momento se dixo onde se iban soltar os torimus. Foi así, moi ben. Pois nada máis, nada máis. A charla do non ten que dicirlo, ali non tiña que dicirlo
Pero usted dice... Todos os agricultores que chamaron, e xentes consultos, a todos se vinculou. É certo que moitísimos, formando onde se non foi. Hai unha cousa que non se... César, deixa que termine Medela e depois toca che ti a palabra. Eu simplemente era por vir aí o chisme dos torinos eses. Eu que me gustaría que se dera máis información, porque que non lle digo que se fixera, xa lle dixen, pero sí que máis información de onde se soltaron e que medidas van tomar a maiores, máis que nada para animar a xente a facer as plantacións de castiñeiro, porque senón, pois, lógicamente, pois eso. Gracias, Medela. Non me ría de ti, é que tes unha mascarilla. Sí, que me rompeu aquí, joder. Parece que tes aquí un beijo. É que me rompeu aquí. Rompeu ahora. Me tiña antes o dedo así para tomar agua. Ten aquí como a segura dun cadelo. Bueno. No, pero me tiña así a rompilo. Ben, César ten a palabra. Espera un momentinho, César. César, ten a palabra. Efectivamente, que nas charlas onde non se dixo onde se soltaba, non? O que pasa é que, como son cuadrículas de 16 por 16 km, están actuando en todos os sitios e, lóxicamente, pois, non vai dicir, non, en Castro de Abaixo soltaron o turismo. Aquí, no listaxe que eu teño, lóxicamente, pois procuraremos facer máis información nas próximas charlas que veñen ahora xa, que xa estamos organizando, que van ser posiblemente máis fortes ainda que esta. E nada, dicirlle a ustedes que estamos desde o primeiro momento, minuto 1, con isto dos castiñeiros a tope. É dicir, en Galicia, son 50 millóns de euros que se están movendo no mercado da castaña. Hai moitas variedades que non están afectadas. Hai unhas variedades que sí e outras variedades que non. E o turismo é un que vai en contra da avispilla, pois vaise procreando pouco a pouco, vai aumentando e parece ser que está funcionando. De feito, xa se supera un 10% que da actuación, nun 42% do territorio, tras 4 anos de loita. Xa está aumentando moitísimo. É dicir, podese dicir xa que a avispilla xa é galega. É dicir, a avispilla non, o turismo, a avispilla non. Turismo que xa é galego. Canto vive César? 5 anos diz que vive, non? O tipo? Non, bueno, vive, procrea, é un bicho. É un bicho, efectivamente, é un bicho. É un bicho que vai procreando, solamente. Como todo. Nada máis, o que lle quero dicir é que... entendín a Medela, non se explicou onde se solta, pero eu supoño que cando se solta nunha área, pois vai a todo o que topa Castiñeiro. 16 km é onde se solta. O noso concello, que é un dos que máis castiñeiros ten de Galicia, ainda sacaron moitísimos, pero a nosa zona está totalmente, digamos, as cuadrículas contemplan o total do noso territorio. Aquí empezaron no Courel, empezouse a zona de Ourense, que era máis afectada, e aquí, claro, empezouse máis tarde porque pensaron que non iba a chegar, o que iba... Entón, ahora, a partir de 2018, sí, empezaron a notar que había nas bugallas, que estaban contaminadas, entón ahora están soltas, están soltando ben, este ano xa están facendo as soltas e seguirán. E nós, como estamos de acordo co programa que fai a Xunta, non con estas todas peticións que nos fai aquí o PSOE, que todo solicitar ao goberno, é solicitar. Entón, nós vamos a votar en contra e seguimos facendo o noso traballo, que confiamos nel, e ao final terá os resultados que queiramos. Moitas gracias, moi ben explicado, gracias. Torinos, Luz. Segundo para falar. Sí, un minuto, veña. Dalle. César, solo che vou dar un exemplo, solo un. O SEAGA recomenda que se quiten os bugallos das plantacións novas, sempre e cando non se botara torimus cerca, porque se botan torimus cerca, o torimus reside nesas bugallos, entón hai que manter eses bugallos para que o torimus críe. Entonces, se a xente non sabe onde se botaron torimus e onde non, contando que é un animal que voa máis de 10 kilómetros, estás fastidiando o millor a bota de torimus e esa cantidad de cartos que se están gastando. Entonces, o único que me importa, o resto interésame, pero o que máis me importa, o que máis me influe é que a xente teña información
do que se está facendo e é ir en contra miña, porque se saben o que están facendo, pois é un fastidio, porque xa non din que o Concello non fai nada. Pero, bueno, polo menos estánse salvando os castiñeiros. Non costa tanto facer uns papeles ou facer unhas charlas como se fixeron ca Velutina ou como se fan cos mítines cando estamos en campaña, que ven que nos movemos todos. É simplemente para que a xente saiba que se está facendo algo contra a avispilla, que se está facendo, que podemos facer nós e que non. Porque eu son a primeira que teño 3 castiñeiros o que a avispilla non lle afecta. Nada. Porque é unha variedade a que non lle afecta, pero a xente non sabe que hai variedades as que non lle afecta. Entonces, pido esa información. Vale, gracias, Mariluz. Ben, o que está claro é que, a ver, eu creo que a Xunta de Galicia está actuando moi ben co tema do Torinus e creo que Lalín, se ten que saber, o que hai que saber é que en Lalín hai torinos por todos os lados. Por todos os lados. Aquí, se votaron o que votaron en Medra durante da maneira exponencial que din que o fai, eu creo que se o votaron, pois prácticamente todo aquel que plante ten que saber que todo o noso Concello está, digamos, afectado polo torino, afectado, entre comillas, o sea, que está funcionando aquí contra o tema da avispilla. En todo caso, se esa loita biolóxica parece que vai ser un acerto. En algún momento eu vivín a do eucalipto, había un aparato, había un bicho que comía o eucalipto, a perda era pequena, había un bicho que comía o eucalipto en Areeiro, na Diputación, que dependía de min naquele momento, pois facíase un bicho que se chamaba goniteros, que facía o caso do torinos. Ese goniteros facemos unhas soltas desas avispillas, e eu fun facer algunha tamén, e soltábamonos, e eses, pois o que facían é exactamente o que fai agora, o que se fai agora co torinos ese, facía o goniteros con respecto aos eucaliptos. Pero, bueno, os eucaliptos, aínda que lle metan algo de dente, teñen menos que perder, son máis duros co castiñeiro. Vamos a votalo con ese criterio que dixo César. Nos estamos satisfeitos que a política que está facendo a Xunta nesta materia e queremos que pedirlle máis, que parece que é tremendamente injusto cando creemos que o que está facendo o está facendo ben. Vamos a votar. Votación. Votos emitidos 21, 10 sí, 11 non. Queda rexeitada por maioría. Imos co expediente 17, o punto 17, perdón, moción do BNG relativa a incentivar e protexer o comercio local e de proximidade. Ten a palabra o señor Vilariño. Estou enfermando desta corriente que me dá. Vamos a ver. Ten a palabra o señor Vilariño. Sí, tes a palabra. Perdón? Si é raro que César non pida facer unha parada agora. Que pasou? Que pasou? No, se queres, deixámoslo para mañá, César. Bueno, vou ir rápido. Nada, esta é unha moción na que pedimos, pois nada, unhas medidas para incentivar e protexer o comercio local e fundamentalmente o que vai dirixido de proximidade. E, polo tanto, bueno, pois do que partimos, non? Da realidade que da realidade que temos, que obviamente xa, eu sempre digo, non, cando falamos de comercio, que non é unha cuestión propiciada polo COVID, porque no sentido do que o sector comercio leva anos arrastrando e no noso Concello en especial unha crise importante, e o que tamén, obviamente, o sector, bueno, proximidade máis concretamente. Non, que pasa aí un minuto. O siguiente pleno está arreglado. Ao cabo dun minuto salta, pero non te preocupes. Pero a mí pasa me diario, Non, pasa aí a todo o mundo. Sí. Excepto a min. Pero non é culpa miña. É o sistema, é o tinglao. Bueno, isto é como na tele, o minuto un é o que non ten valor, entón non hai que dicir nada. Bueno, en definitiva, o que nos ocupa bueno, e o que a pandemia vimos que trouxo pois o noso Concello como o resto deles, pero creo que o noso especialmente neste sector pois foi moitos baixos pechados, moita xente que non deu xestionado o seu negocio e que moita, e desde logo está na corda frouxa, non? E nós entendemos que é preciso, bueno, pois apostar e contar cunha produción local forte en termos de gandeiros, agricultores, artesás, etcétera, que podan manter a súa actividade, non? E non perdan, bueno, pois a produción que fan e que iso teña saída. Vimos como precisamente
bueno, pois o abastecemento, non? No que foi a pandemia, pois o que xerou foi que tiveran que nutrirse incluso as grandes áreas de produto local, efectivamente, un prezo que non sería o desexable, pero que até iso puxo de manifesto. Nos, en definitiva, entendemos que non pode haber, que sí, que non pode haber un desequilibrio importante coas grandes áreas. Entendemos que son competidores completamente desleais e que xeran moita máis pobreza que riqueza, e iso creo que o temos máis que constatado, e tamén, obviamente, un modelo do que nós non compartimos a ese nivel. Por lo tanto, incluso no que pode ser tamén os propios sistemas, que tamén hai que asumir, do que esa nova realidade, de forma que que marcou máis que nunca o confinamento, das compras online, pois eu entendo que hai que adoptar medidas, e nós aquí nesta proposta facemos un relatorio de medidas que afectan a todas as administracións, quero dicir, creo que non nos quedou ninguna administración, nin a local, nin a provincial, nin a Xunta, nin o Estado por solicitar a cada unha en función da súa capacidade e competencias, polo que nós pedimos, obviamente, co Concello de Lalín que fomente o coñecemento dos seus produtos, darlle a importancia, obviamente, de difusión para que se coñezan e collan valor, estar a Xunta e Deputación de Pontevedra a sacar novas axudas, e axudas que, desde logo, as dúas administracións sexan moitas máis ambiciosas, esas líneas de axudas das que teñen sido até a actualidade. Algo que nos preocupa moito no BNG, e que efectivamente é un cabalo de batalla para nós, que o tema das grandes superficies, pois, temos aí varias propostas, respecto a cal ten que ser o papel do Concello, tanto no que se refire aos impostos a cobrar, como o que ten que ser impedir que novas áreas se instalen no noso Concello. Tamén o que é a lei de comercio, esa lei tan liberalizadora, promovida polo Partido Popular. Por lo tanto, propoñémoslle a Xunta crear unha nova lei que incluso co sector, que obviamente reflita as necesidades e as demandas do sector, e depois instar o Goberno do Estado a poñer en marcha un modelo de impostos xustos e equitativos para as grandes empresas que operan online. Todos sabemos o que estas empresas están beneficiándose e o que prácticamente están pagando unha auténtica ridiculez, e ao mesmo tempo, para rematar, que é unha tarifa eléctrica galega que obviamente beneficia os nosos produtores. Isto é unha proposta que trasladamos. Paco, quédache para o segundo turno. Partido Socialista, quen intervén? Román Santalla ten a palabra. Xa está. Bueno, pues de forma moi breve tamén, nós estamos de acordo... Falades todos moi breve, pero Paco por 5 minutos. Eu vou ser breve, de verdad que sí. Digo que estamos de acordo ca propuesta, estamos de acordo co fondo, de que, hai algunhas cuestións que, ao mellor, como é unha moción de partido, pois hai algunhas cuestións que, ao mellor, se nos poden escapar aquí. Pero, só pedirle a Paco que, se é posible, que añada un punto donde diga instar ao Concello de Lalín a que volva a situar aos produtores de proximidade no seu lugar de orixen, que, como sabedes, é a principal el Loriga. Hai moita posibilidade para o mercado de proximidade, máis cando se acaba de aprobar un decreto, e teño que dicilo, levo moitos anos loitando por este decreto, en decembro do ano 2020, donde, por fin, vender produtos de proximidade é legal. Leite cruda, capós, coellos, galiñas, absolutamente todo está regulado. Por lo tanto, eu creo que é unha boa oportunidade para desenvolver un comercio local e de proximidade aquí en Lalín, que é unha zona céntrica, e, desde logo, é unha aspiración que debemos ter. Paco, plantearíache eso nada máis, se podes incluir o tema ese. Moitas gracias. Vamos con compromiso. Ten a palabra Ana Belén. Sí, nós desde a nosa formación, desde logo que tamén vamos a apoiar esta proposta que traen hoxe aquí o compañeros do BNG, máis agora que creemos que
pois que é preciso incentivar e promocionar o noso comercio local e de proximidade despois da forte sacudida que a crise actual está deixando. Xa son varios os concellos galegos nos que se están a levar diferentes accións e campañas neste eido e, dende logo, dende o noso concello volvemos ver outra vez unha pasividade ou un chegar tarde a este tipo de cuestións. Por outro lado, tamén, como ben comentaba Paco, as axudas que están a chegar desde as diferentes administracións son escasas, e non só escasas, sino que tampouco están a axudar o que deben de axudar e, polo tanto, creemos que tamén é preciso, nese sentido, sumar e non restar, e, dende logo, que é necesario artellar novas liñas de axudas que fortalezcan tanto o consumo como os propios establecementos. E eu tamén quería recordar que aquí na nosa localidade temos un punto de encontro comercial que creo que é de especial interés, como é a Praza de Abastos, que xa no mandato anterior o Goberno había presentado un proxecto ambicioso de remodelación e dinamización dese lugar e que o Partido Popular impediu que se levase a cabo. E é unha pena, e a día de hoxe aí tamén, nese punto, seguimos sin propostas encima da mesa para, como noutros povos e noutras localidades, que a Praza de Abastos sea un lugar de referencia tamén dentro do noso concello. Nada máis. Moitas gracias. Turno para nos. Karen ten a palabra. Espera un momento. Espera. Hola, bons días a todos e a todas, casi boas tardes, pero, ainda que hai puntos que estamos a favor, varios puntos nos que estamos de acordo, hai outros nos que estamos a traballar e que tanto traballastedes vós cando estuvestes no goberno como estamos traballando nós. Hai outros que sabemos perfectamente que son para quedar ben, con unha moción de partido, e, a min gustame ver, como comerciante, gustame ver cousas realistas. No punto 6, por exemplo, que pos aí, claro que me gustaría ter a tarifa eléctrica máis barata, pero, tamén sei que iso é unha realidade moi difícil. Entón, tamén me gustaría saber se vai a aceptar a emenda do PSOE, señor Vilariño. Non. Vas a aceptar de... Sí? Vale. Pois, nós, en un principio, ímonos abster, imos seguir traballando na LIN, como fixamos hasta ahora, imos traballar nas axudas, estamos traballando en outras cosas, pero nas axudas, como ben sabedes, estes días xa están pagadas case o 95% das axudas que llevemos ao comercio. Traballamos con realismo, a min isto pareceme moi bonito, como comerciante, xa vos digo, votaría a favor sin dudalo ningún momento, pero como política vexo que esta é unha ilusión óptica, por decirlo de alguna maneira. En un principio, creo que non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Paco Vilariño ten a palabra. Perdón. Como? Ilusión óptica. Pois eu seguirei soñando con ilusións ópticas de que este Concello, este Goberno traballe polos comerciantes de proximidade, de que se lles, obviamente, dé o protagonismo que precisan, de que esas ilusións ópticas se basen en políticas reais e que esas ilusións ópticas, desde logo, moito mudaron os posicionamentos que había antes a agora, non? Polo tanto, nesta cuestión, eu creo que temos bastante legitimidade ao respecto para falar nestos termos. Creo que as medidas que aquí, lonxe de ser ilusións, son perfectamente realizables. Outra cousa que vostede teña unha, digo, en termos políticos, unha visión curta de miras, digo, de obxectivos. Eu non sei cal das propostas que fixemos non é realizable.
saber cal delas non é. E, polo tanto, entendemos que calquera desas propostas máis ou menos complexas ou máis ou menos desesables pois serían importantes para este sector do que estamos falando, non? E iso que nos ocupa, e insisto, é o que propoñemos, nin o propuxemos como un ataque, creo que non hai ninguna súa palabra na propia moción en contra deste goberno ou de outro, quer dizer, unha moción en plan constructivo para intentar, desde logo, axudarlle a quen precisa axuda e que, ademais, desde o BNG entendemos que é o que nos corresponde, non? Moi ben, Xoe, turno para o Xoe, non intervén, turno para Ana, ten a palabra, Ana Belén. Nada, eu só decirlle nada máis que quero recalcar o que acaba de decir ahora mesmo o Paco, de que son medidas que non son nada inalcanzables, todo o contrario, é somente decir que non apostar por un comercio de proximidade ou de cercanía supón tamén que como pobo supón morrer, é dicir, vemos ao noso redor vilas nas que están os comercios pechando e que pouco a pouco tamén, pois como pobo, van deixando de existir. Por lo tanto, eu creo que para a LIN non queremos eso, nada máis. Moitas gracias. Vamos proceder á votación, como dixo a Karen, nos abstémonos, votamos. Ana Belén, faltas. Aí. Marisa. Marisa. É hora de xantar, verdad? Votos emitidos 21, 10 sí, no 0, abstencións 11, aprobase por maioría. Imos co punto seguinte, punto 11, moción do BNG para a creación do ciclo Rúas. Ten a palabra o concelleiro, perdón, espera que me... Espera, ahora. Ten a palabra o concelleiro propoñente do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, supoño que aquí se acabou a alegría deste pleno. Bueno, pois nada. Xa se tiña que acabar no outro. Eu non sei, digo, eu non vos vou marcar a vosa alegría. Votamos unha vez, en 19 puntos, votamos unha vez que non. Bueno, pois o galla que isto... E non hai unha sola moción que non fora vosa para meternos un dedo nun ollo a nos, así que menos mal, non? O galla que nesta me equivoque e non teña a finalidade que penso que vai ter. En todo caso... De ti vai depender, Paco. De ti vai depender. Bueno, pois... Sen xeneroso e non tes problema ningún. Pois vou intentar, de verdade. Vale. Digo, porque aquí o que se debate, a ver, é unha proposta concreta respecto que é un modelo de vila, non? Quero dicir que para nós o debate nesta moción é un modelo de vila, un modelo de mobilidade, de darlle un xiro que é a visión que actual do que é a nosa vila, o noso casco urbano, e sobre todo con, bueno, pois co que obviamente de ciclorrúas, onde, bueno, pois a bicicleta, que é algo que bueno, no noso concello, incluso para elaborar esta moción falando con bastante xente que está en clubes de ciclismo en la LIN e que, bueno, e que é moi aficionada, pois con ela estivemos consensuando con varias xente desta, pois esta iniciativa, non? E é unha iniciativa que, efectivamente, como vedes aí, non é de máximos, no sentido de que nin tan siquiera a proposta que desde o BNG faríamos se gobernáramos, pero sí que é unha proposta para dar pasos respecto ao que hai na actualidade, que é absolutamente nada, para que este modelo de que, bueno, de que podamos empezar a pensar no noso casco urbano, bueno, pois a desplazarnos nalgo a máis un casco urbano que sería perfectamente realizable, non? E que tería o protagonismo necesario para que se poda facer así, con medidas, insisto, que só é ter decisión política, non conleva prácticamente ningún tipo de gasto respecto para leválo adiante e que nese sentido entendemos que sería, bueno, pois unha cuestión bueno, de ter vontade política dun novo modelo de desplazamento que obviamente sexa moito máis respetuoso co medio ambiente, pero que sexa real, porque senón as cousas sabemos que non van adiante, pero que evidentemente sexa factible e, insisto, sobre todo seguro. E sabemos que nese sentido hai que tomar medidas ao respecto para que se fomente o uso da bici e que as vías sexan seguras para facelo, e van aí unha serie de puntos, non? Que por exemplo, o 4 podía ir de un ou en calquer punto, non? Que para nós é importante, digo, o crear esa comisión
O que queremos, e se vedes aí, que en todo momento na redacción das mesmas decimos que se implante onde sexa posible a súa realización, que sexa paulatina, obviamente, e que sexa sempre con criterios, con esa vontade política, obviamente, de apostar por un modelo de mobilidade novo, pero sempre sustentado onde se aplique en criterios técnicos que garantan a seguridade, non só, obviamente, e partindo do que é a persoa que se despraza na bici, porque evidentemente é máis frágil, pero, quero dicir, tamén, obviamente, da convivencia que ten que existir entre os que transitan en vehículos, que, ademais, incluso a coincidencia das novas velocidades que están marcadas agora, da reducción a 30, pois favorece clarísimamente que isto sexa unha realidade, non? Por lo tanto, aí hai varias propostas, porque entendemos que farían posible isto e que incluso desde esa propia comisión non teríamos ningún problema en que se foran fixando a aplicación destas medidas con consensos, insisto, onde estiveran, obviamente, como poñemos aí, técnicos, os partidos que estamos representados na corporación, a xente que sabe, ademais do tema, que son os que forman parte dos clubes que se dedican precisamente a iso, e, en definitiva, que este aberta a toda a incorporación que se desese e que isto teña un objetivo de que, que algo que hoxe en día parece algo totalmente realizable, que se vaya, que como funciona noutros lados, aquí non temos por que non facelo, e creo que é moi desexable que sexa así, que se convirta en unha realidade e non precisamente a longo prazo, esa proposta que facemos. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista, quen o vai defender? Mariluz. Ten a palabra Mariluz. Non tedes por que agotar os 5 minutos, Quero dicir, digo yo a todos, non a Mariluz, a todos. Non son a que máis estende, normalmente. Chegalle ben. Bueno, desde o noso partido creemos que é unha boa idea fomentar a bicicleta e favorecer unha mobilidade sostible, é unha medida de urbanismo neste século, e xa incluso estaba figurando no PEMUS do anterior goberno, que está colgado na páxina web. O único punto que nos sorprendeu un pouco é o punto 3, no que nos plantexaron dúbedas, pero o de amarrar as bicicletas, as farolas e as árbores. Pero, bueno, dada a densidade de uso que ten no Concello a bicicleta, non o plantexamos como un problema actual, si nos parece interesante chegalo a revisar se empeza a danar árbores ou mobiliario urbano, ou impedir mobilidade peonil, con posibilidades de sanción. Pero, bueno, non queremos que sexa un problema e temos absoluta confianza nos usuarios das bicicletas que demostran en todos lados que son bastante cívicos. Un comentario para, eu xa acabei a exposición, solo comentar que dixeches que solo votaras a un punto en contra dos 19, unha moción en contra dos 19, a nos votaches en contra as dúas. Dúas? Sí, a nos. Nada máis. Debe ser porque... Xa nos ignoras e non te lembras. Non, contei mal, obviamente, pero debe ser porque non viñan con moi boa fe. Pedirnos unha cousa que está facendo a Xunta, estamos facendo bastante ben. Pon unha cousa, pero a outra temos un informe en contra do técnico municipal, Cristóbal, por favor. Eu non... sigo dicindo, eu non pido que fagades algo que está facendo a Xunta, digo que dedes a información do que está facendo a Xunta. Nada máis. Vale, eu creo que damos, pero bueno. Venga, terminache el Mariluz. Sí. 2 minutos. Turno para compromiso, quen fala? Cuña, ten a palabra. Sí, vou intentar ser breve, estamos de acordo. Moitas gracias. A verdade é que o fuches. Vamos con... a concelleira, ten a palabra por parte do Partido Popular a concelleira de Mobilidade, Eva Montoto. Bueno. É a concelleira de Mobilidade, Bos días a todos. Se non o sabedes. Nada, eu dirixirme principalmente ao señor Vilariño. Eu xa sei que, en xeral, a ningún de vostedes lles gusta que lle recordemos o que fixeron nos últimos 4 anos, non? Pero, bueno, non deixa de que estiveron no goberno e que tiveron a oportunidade de facer cousas. E
e que están aí para ver. Mentras gobernaron vostedes modificaron algunhas rúas e fixeron proxectos ou iniciaron proxectos de algunhas outras nos cales non se contempla ningún só metro de ciclorrúas e, polo tanto, eu entendo que o modelo de vila que agora defenden non foi o que defenderon probablemente nos anteriores 4 anos. Eu vou a decir que nos entendemos que sería o ideal, é unha situación idílica, non só por o tema do medio ambiente, senón tamén por un tema de saúde propiamente. O uso da bicicleta, se se fixese extensivo, sería unha gran vantaxa e o Partido Popular creu en isto non só agora, sino xa no seu momento. No 2010, recórdolles que se puxo en marcha o Bicidadans, que eran 4 postos de bicis para que pudesen alquilar a xente de la LIN e podese facer uso delas, incluso algunhas delas eléctricas, e que estuvo en marcha hasta o 2014 e saben vostedes que con moi pouco éxito. No 2015, cando vostedes chegaron, deixouse de facer o contrato de mantemento e no seu momento falaban de tentar como unha nova alternativa ou, bueno, intentalo de novo para facer esa potenciación do uso da bicicleta. Penso que a persona que máis e mellor o puido facer foi no seu momento Nico, que incluso daba exemplo e procurou andar el bastante en esas bicis, un pouco para fomentar, e o triste é que realmente non surdiu efecto. Ben, é certo que durante eses 4 anos tampouco se fixo moito máis, e a realidade é que sería o ideal, pero que a nosa cidadanía utiliza moito a bici, e según falas, Paco, especialmente, temos clubes, pero sí que o fan máis a nivel deportivo ou de lecer que propiamente de mobilidade. E entendemos que isto é algo que temos que cambiar e que hai que intentar facelo. Pero tamén vostedes no 2019 iniciaron e deixaron casi rematado o PEMUS, que, bueno, comentaba tamén agora Mariluz, e aínda que ben é certo que nos indica que debemos de ir hacia ese lado, non é menos certo, e é algo que eu penso do que vostedes tamén foron realistas no seu momento, e por eso as decisións que tomaron nestes 4 anos, e é que hai moi pouca xente disposta a utilizar a bicicleta, que eu entendo que é algo de concienciación e que temos que mudar, e que o que nos indicaba era que apunta basicamente a 2 condicionantes básicos, que son a meteoroloxía e tamén, pois xeográfico, bueno, por así dicilo, que somos un concello de costa arriba, costa abaixo, e polo tanto non facilita, incluso, digo, naquele momento... Estamos en media ladera. Incluso naquele momento había bicicletas eléctricas e nin así triunfou, e claro que temos que cambiálo, e claro que o ideal sería facelo, pero eu por eso lle propoñería ao señor Paco Vilariño que eu entendo que é unha proposta ambiciosa. Si podíamos cambiála e traer un asunto posteriormente ou modificala agora, e o que plantexaríamos sería facer campañas de concienciación, incentivar outra vez, intentar de novo, incentivala de algún xeito a utilización da mesma como elemento de mobilidade e non como deporte ou como lecer, e ir un pouco a pouco conseguindo superar ese 1% da xente que estaría disposta a utilizar a bicicleta, e unha vez que isto se vaya conseguindo, pois aí sí, cando sexa necesario, pois facer estes carriles bici ou como lle queira chamar. E entendo que ata o momento a situación que temos en Lalín non hai problemas de convivencia agora mesmo das bicicletas cos peatóns nin cos coches, e como decimos, moito menos agora con estas limitacións, e polo tanto entendemos que se non se está usando máis non é porque non se den as condicións. O ideal claro que son os carrís bici, pero agora mesmo o que frena non é iso, sino que temos que concienciar a poboación. Entón eu pediríalle se podemos mudar esta proposta máis hacia esa incentivación do seu uso e logo dar ese seguinte paso que sería o da propia infraestructura. Entón eu pediríalle isto, e se non é así, pois falaremos na segunda intervención. Moitas gracias, Eva. Turno para Paco Vilariño. Paco agora sabe que hai bicicletas eléctricas, entón, por o motor, eu provei outro día unha que eu gusta moito a bicicleta e subín a circunvalación a 25 por hora, a circunvalación, perdón, a Avenida Cuiña, a 25 por hora, pero unha bicicleta eléctrica no punto 7, dando pedal,
Non, que a electricidade, pero dando pedal, pero sube. As bicicletas eléctricas ahora son unha maravilla, unha maravilla. Paco, ten a palabra, perdón. Ben, eu estou convencido que a concelleira do PP non leu a moción, porque se ler a moción non diría a xarta de incongruencias que dixo todo o tempo. Es que nós nin pedimos carrís bici, nin case que cambiar as rúas, nin nada diso. Absolutamente nada diso. Nada. Eu, se lea a moción, verá que non pedimos nada diso. Nin desde logo esa sesión que vostede... A ver, un partido que aquí goberna como gobernou o PIR en México, é curioso que sempre faga alusión a 4 anos de outro goberno. Eso é que hai que estar cunha obsesión encima, que eu estou convencido que tens que ter unha infidelidade... Non podes ser feliz pensando nisso. Eu estou convencido que vos, ainda cando agora gobernades, pensades... Dios mío, e estos gobernaron 4 anos, que sufrimento. Eu estou convencido que vos é unha auténtica obsesión. Entón, claro, se vos tiverades poucos anos, pero vos que gobernachedes aquí, e xa non me quero remontar a épocas para non picar a ninguén, pero que en todo caso, se alguén non fixo nada ao respecto, fuchedes vos. Segundo, é mentira tamén que nos non fixéramos nada, porque ademais o modelo que tiña o anterior goberno, con discrepancias evidentemente de modelo, que é máis que evidente que as tiñamos, e o modelo do BNG, pois, nos non temos por que, vamos, é nítido e claro neste sentido, pois iba por aí. E as rúas que vostede fai alusión son rúas perfectamente que se adaptan ao que aquí estamos propoñendo. Vale? Entón, que lea a moción, e se non sabe do que fala, pois eu tamén pregunto cando fago algo, porque non sei de moitísimas cousas, pero non me intente botar por terra algo, e sobre todo cun acordo, querer non facer, e ainda facer unha proposta que é dicirme, acepta isto, Paco, para non facer nada. Non, a posición do BNG non é non facer nada neste tema. Se queredes apoiades, eu creo que máis xenerosos no sentido de empezar por esa comisión, por poucas rúas, quero dicir, por estudialo, por consensualo, pero mira, non, eu desde logo non vou aceptar esta estrategia que tedes vos de consensuar propostas nos plenos que quedan totalmente valeiras de contido e que non valen absolutamente para nada e quedan mortas aí no caixón, non? Eu por eso non entendo a xenerosidade, ni moitísimo menos. E se vostede ler a moción, é unha moción, chegará a conclusión que é unha cuestión de vontade política, de non investimento, ni desde logo que haxa costas arriba ou costas abaixo. Vale? Porque es que eu, de verdade, eu quedei alucinado, que vostede non a pudo ler. Entón, eu creo que Clara, nese sentido, ten 4 puntos, e 4 puntos que fan que se den pequenos avances, pero que sexan importantes nese modelo de mobilidade. Moitas gracias, señor Pilariño. Turno para o PSOE. Ten a palabra Mariluz. Non. Turno para Compromiso. Ten a palabra Rafa. Unha cousa, concelleira, eu tive a sorte de viaxar bastante polo mundo. O da meteoroloxía coas bicicletas, asegurolle que en países nórdicos utilizanse moitísimo as bicicletas e a meteoroloxía non é a mellor. Se non pregunta ao señor Crespo que foi a Pero é niño, Sí. A diferencia, onde hai bicicletas é porque hai niño. En todo o mundo. Sí. Bueno, xa, pero... Sí, continúo. Digo que o señor Crespo que foi a Laponia a ver a Papá Noel sabe que ali tamén que non é moi recto que... Pero Papá Noel anda en trineo, non anda en bicicleta. Pero digo que como foi a verlo, Papá Noel sí, pero o resto da población anda en bicicletas. Mire, digo porque hai quen o viu no aeroporto ir a visitar a Papá Noel, o cual é moi bonito. Bueno, digo que o PP anos despois... eu vexo no Parlamento galego que teño este tipo de cousas de ver debates parlamentarios e escoito sempre o presidente da Xunta e sigue falando do goberno bipartito do Partido Socialista e o BNG e de verdade como estrategia antes falábamos do Zapatero como estrategia política eu creo que ten todo un límite e estar permanentemente falando do goberno anterior pois mire, o goberno anterior asegurolle que non tivo absolutamente nada que ver no asesinato de Kennedy nin descubrimos a tumba de Tutankamón coa conseguinte maldición, nin siquiera tivemos nada que ver coa creación do programa Luar. É dicir, estamos fora de cada... O último hai que velo. E que, polo tanto, eu que lles pido que están na metade de mandato que fagan o seu traballo e que empecen a esquecer un pouco o que fixo o goberno anterior, do que estamos moi orgullosos, pero que creo que xa é hora de plasmar as súas realidades
máis que as frustracións que denotan do que non puderon facer os 4 anos anteriores. Dito iso, con máximo respeto. Nada máis. Moitas gracias, señor Cuña. Ten a palabra Eva María Montoto. Nada, eu simplemente remarcar que o que me refería do medio ambiental, o sea, da climatoloxía e demais, é o que se recolle no PEMUS que vostedes iniciaron. Refírome que todos sabemos que aquí o problema non é a incompatibilidade que hai a día de hoxe entre os vehículos de motor e as bicis ou os peatóns, senón que é un tema de concienciación, e eu penso que é aí onde temos que traballar, e por eso ese era o noso plantexamento. Respecto ao tema do demais que propoñen, señor Paco Vilariño, a limitación a 30 xa existe, xa está, e polo tanto eu penso que todos sabemos a día de hoxe como conductores que a preferencia dos ciclistas e que hai que deixar a separación e todo o demais, e polo tanto entendemos que isto non vai ser o que limite ou facilite que aumentemos a mobilidade en bicicleta no noso pobo. E por iso nos propoñíamos esta opción de dirixir máis a moción a incentivar e a facer programas e incluso outro tipo de cousas como as que xa se estiveron falando, porque antes de falar de permitir, por exemplo, amarrar en unha farola ou en un árbol, pois a mellor temos que empezar a falar do bicirrexistro para evitar os roubos e demais cousas que se producen e para facilitar moitas outras cousas que é no que estamos traballando, e eu entendo que ao final pois o que pedimos é que a moción vai un pouco neste sentido, e de non ser así, pois nada, nós simplemente nos absteremos, e un pouco pois o que lle decíamos, nos entendemos que haberá que traballar na concienciación, na incentivación e na potenciación, que sinto decirlo, pero é que vostedes votaron 4 anos e pese a que dixeron que o iban a facer, pois non o fixeron. E eu sei que lles doe, probablemente a nós nos doe a non haber gobernado nos 4 anos anteriores, pois sí, pero ao mellor nin sequera tanto como lles está doendo a vostedes non gobernar agora. Entón, eu penso que é totalmente lícito, igual que fixeron vostedes, pois que nos o fagamos de que vostedes votaron 4 anos, donde sí falaron de cambiar esas propostas das bicis, de incentivalo, e ao final nin se fixo, nin quedou en nada máis que unha simple nota de prensa algún día. E, polo tanto, todos os que están aquí estaban en ese goberno e entendo que é algo que puideron ter realizado e non fixeron. Falo dos partidos, non das persoas. Entón, polo tanto, nós pensamos que temos que ir hacia un programa de concienciación, así o creemos xa no seu momento, e por eso tamén se apostou no seu momento co programa da Xunta, e o que pensamos é que temos que un pouco cambiar a mentalidade da nosa sociedade, e que obviamente sería totalmente positivo, e que agora mesmo non vemos ese problema real de mala convivencia cando as calles xa están a 30. Acabouse o tempo. Paco, queres rematar con un minuto? Un minuto? Sí, eso un minuto. Non sabía o que era. Non sabía o que era. No, pero, a ver, se botas un minuto e un segundo non pasa nada. Chega de sobra. No, eu, desde logo, convidar a concelleira que trate esa obsesión. Hai profesionais que seguro axudan para superar esos 4 anos de oscuridade profunda e non pasa nada. A nós non nos... De verdade, nós temos unha visión da política moi distinta que teñen vostedes respecto ao poder, e nos entendemos que a política é para transformar e para facer cousas, non para perpetuarse nela, e a ninguén nos gusta perder, eso vaya por diante, máis que evidente. En todo caso, mire, claro, parece que hoxe no debate descubriu que xa está a 30 velocidade marcada nos cascos urbanos, alégrome que o saiba, pero es que aquí o que se trata é, obviamente, imposible incentivar, isto como no deporte, imposible que incentive certos deportes se non hai instalacións. Pois aquí é exactamente igual, se non se poñen as medidas para que isto se sea factible, é imposible que se produza. Non vai haber un cambio social a este respecto se non se produce. E mire, non sexan cínicos, non me diga que se vai a abster. O sea, vai ser aprobada unha moción que depois vostedes non a van a aplicar. Non cheguen aí o seu grado de cinismo. É sorprendente, non? Porque se se absteñen, terán que facela. Paco. Como todas as bicicletas, todas se aprobaron no seu mandato. Ben. Estás dicindo que non hai de facer nada, non? Estás admitindo eso. A moción, no. Ben.
Eu creo que o tema está suficientemente debatido. Eu propoño que para baixar a huella do ozono todos os concelleiros veñan ao Concello en bicicleta, que eu vou empezar a vir a hora de verao, entón hai que vir en bicicleta. Non, eu vou comprar unha eléctrica que probei outro día unha e subín a Avenida Cuiña a máis de 20 por hora. Iso para min, fui para a casa despois e subín a carretera de Carragoso o que me dou a gana, incluso lle tuve en quitar potencia. Por lo tanto, eu enamoreime da bicicleta eléctrica e vou comprar unha, o que pasa é que hai tantos modelos que non sei nin que escoller. E os modelos vos son moi caros, e tampouco quero meter tantos cartos. Así que eu estou de acordo en utilizar a bicicleta, cando non chova, que se chova hai que vir en coche. Ben, Paco, nós incentivaremos o que poidamos, pero desde logo non facemos nosa a moción porque non é nosa. Entón non a facemos nosa, nos aquí carriles bici hai que facer os que se poidan facer, pero moitos máis, cando se fai unha cousa nova, parece que a Xunta agora quere facer algunha cousa nas súas carreteras. Bueno, a ver, eu vexo ben, eu potenciar a bicicleta parece ben, porque ademais é o único deporte, é un dos poucos que me gusta. Ese é o senderismo. Vamos a votalo, votemos, perdón. Votamos. Cesario. Non. Non podes votar? Pero xa está ben. Pero ti podes votar, ti podes poñer sí, non, e darlle o último chisme e cámbialo. Sí, é que ti se pulsa mal, podes pulsar. Solamente non pode pulsar cando eu de aquí. Detener votación, a partir de aí estás fastidiada. Entón, agora vou dar a detener votación, agora xa non podes cambiar. Votos emitidos, 21, sí e 10, non 0, abstencións 11. Queda aprobada por maioría. Mirade unha cousa, antes de rogas e preguntas, despois temos, eu creo que o de rogas e preguntas era mellor que os meterades por rexistro e non estar aquí, se vos parece, e logo eu simplemente quero comentarvos de que onte estuve co delegado do goberno porque estou preocupado co tema eólico porque me dá a sensación de que despois de haber rexeitado o parque de Green Capital hai moitísimas posibilidades neste momento de que os outros 3 parques que están debaixo do que estaba o Green Capital que volvan sacar a información pública. Esa é a información que teño. Eu creo que se nun parque... Non, pero o problema é que... Pero para que van sacar a información pública? Se dixemos que non é un parque aquí, outro que cambia 5 metros o generador, seguimos dicindo que non. Eu onte estuve falando co delegado do goberno, por certo que me recibeu moi ben, estuvemos falando de varias cousas, non en vano é o alcalde, e fixenlle ver o problema que había entre o goberno e a Xunta de que non se puxeran de acordo o que está foradeado, que non o debían sacar a información pública, non se debía sacar a información. Ele está de acordo comigo, dixo que iba a fazer a xestión. No, pero el dixo que iba a facer unha consulta para intentar mediar e que os parques que están foradeados que non se sacaran, onde están en desacordo os concellos e a mala Xunta que non se sacaran xa a información pública que xenera unha alarma social innecesaria. Entón, eu preguntei e resulta que me dicen que os de Grenalia que os poden sacar outra veces, están igual foradeados, pero resulta que os poden sacar outra veces e temos, nós neste caso temos xa o informe feito, sería repetir o informe jurídico e o informe como se chama, o informe medioambiental, porque é prácticamente o mismo, o sea, non cambia casi nada. Un deles sí, un que chaman Galerna, ese cambia que vai máis ben cerca da Xesta, pero os outros dous son prácticamente onde eran Valdo Folgoso e o do Candán. El, por certo, a min o delegado dou unha razón. Díxome, é que iso era mellor non os sacar sin filtralos antes, porque ao final generouse unha alarma innecesaria donde solo hai un... A ver, tipo, cando unha empresa pide, ti tes obligación de sacar a exposición pública, pero poder filtralos si queres, o goberno pode filtralos. O problema é que non o filtra. Rafa. Sí, espera un momento. Ahora, espera un momento.
A ver, ó. Espera. A ver, estamos xa no punto último, non? 19. Eu dou aquí para que darlle a palabra e non me vai. O falta darle un sitio máis. A lo mejor no cerré bien el lote. Este. Ahí. Vamos a hacer una cosa, vamos a resetear el panel. Un segundo, por favor. Ahora, perdón, ahora sí. Sí, ahora, vale. Tres rogos. Primeiro, señor Crespo, pido yo encarecidamente, xa a segunda vez que yo digo, cando en unha entrevista di vostede que conseguiu pacificar a vida política lalinense. Mire, eu pídolle que non se colgue esa medalla. É un rogo, non? Porque, sí, pídolle, eu rogolle que non se colgue esa medalla porque eso é un mérito absolutamente compartido. O que pasou no pasado mandato, eu espero que na historia deste Concello non se volva a producir, e vostede sabe que tamén, dende a oposición, tampouco estiveron á altura das circunstancias, como seguramente moitas veces o Goberno en canto á nosa relación. Ahora estamos facendo esforzo, tanto vostedes como a nós, para intentar colgarse esa medalla política é injusto. Injusto porque nós podemos, calquera día, pois deixar de ter esta relación, ou non o pretendo en absoluto. Por lo tanto, creo que esas medallas, cando menos se existen, son correspondidas. Segundo, señor Souto, o meu modesto consello. Eu era o primeiro en chegar sempre ao Concello, sempre rogolle que vostede que ten dedicación exclusiva que intente en este sentido. A veces competía conmigo o señor Vilariño cando estaba aquí a ver quen chegaba antes. Eu creo que co seu salario debería entrar as horas que entra todo o mundo no Concello. Eu, o meu modesto consello e rogo. E terceiro, felicitar ao señor Crespo e á empresa Naturgy por salvar a fraga das Casas Vellas. Que a verdade é que... Moitas gracias. Sen vostede... Non, digo, pero ainda non rematei. Sen vostede seguramente estas fragas estarían arrasadas e, polo tanto, pasan a historia de Larín como os que salvaron a fraga das Casas Vellas e tamén decirlles que é un paso importante gracias a vostedes e os demais, pois, como non fixemos nada, pois quedaremos en letra minúscula para a historia en esta cuestión. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Eu agradezcolle as súas suxerencias con certo doce de cinismo e direille que nós aquí viñemos aquí para traballar e só lo facemos traballar. E o señor Souto, o horario que ven, debería saber vostede que, mire, o traballo das persoas non se mide no horario. Ti podes vir facer moitas horas que entrar o asiento. O importante é o rendimiento. Por lo tanto, eu que o señor Souto veña ou non veña unha hora, é un concelleiro, non ten obrigación de fichar, e asegurolle que, mire, se vostede dá unha volta por aquí, como está tanto, dé unha volta pola tarde, e virá desde abaixo no seu despacho ao señor Avelino. Por lo tanto, bueno, como facían os outros, pero logo que quere, que entre ás 8 da mañán e que salga ás 8 da noite. Permítame decirlle que o señor Avelino fai un horario máis que reglamentario. Mira, o normal de calquer traballo con dedicación exclusiva son 40 horas. Eu asegurolle, os funcionarios fan 37,5, pero 40 horas. Eu asegurolle que non hai un solo membro con dedicación exclusiva deste Concello, sexa Maripaz, sexa Avelino, sexa Pepe Primo, sexa Begoña ou eu, que as 40 horas quedannos moi abaixo, eso segurollo. Por lo tanto, home, eu ás veces tamén chego de primeiro, ás veces chego de segundo e ás veces chego de último, que importa? O importante é o rendemento. A min o horario é estes funcionarios que veñen e que se sentan e que quentan un asiento, perdón, estes políticos que sentan e quentan un asiento, eso non vale para nada. É unha panada que eu podo estar lendo o periódico ou contestando ou facendo ou metendo calquera cousa en Facebook. E iso non é rendimiento. Por lo tanto, agradezcolle iso, pero perdóneme, pero non me parece elegante que lle diga a Avelino que non chega a primeira hora, porque, como sabe, Avelino ten dedicación exclusiva, pero ten unha ocupación persoal e algo tamén terá que entender na casa, porque a política dura o que dura. Ou quere que deixe a explotación e cando deixa a política despois empeza con 40 anos outra vez a darlle pellante a explotación. Que vai? Pode ser presidente da Xunta, moi fácil.
O seu caso é distinto, señor Cuíña, e vostede é sabio. E mire, eu non me atrevo ningún mérito no da Fraga de Catasós. Eu só lle digo que desde que cheguei aquí e cambiaron o delegado de Fenosa, arreglei o asunto. Senteime con el e dixenlle, só hai dúas opcións. Ou atraedes de Mesón do Vento e de Cruces, como xa, e de Porto de Mouros, ou atraedes de aí ou enterrades. E non hai opción B. Entón, el foi a Madrid, eu fun a Madrid. El foi a Madrid, eu fun a Madrid. Fun con el á Xunta unha, dúas, tres veces, e ao final, cando a Fenosa non lle quedou outra alternativa que facer unha línea nova desde outro sitio ou enterrar esa, optou, iso sí que foi unha opción dela, por enterrar esa. Pero é que eu non lle dei outra opción. Eu só lle digo, no, claro, pero vamos a ver, pero mire unha cousa, mire unha cousa, non me queira furtar o traballo que paseo con eso, vale? Eu estou lle dicindo que, bueno, sí, pero, señor Cuíña, ahora mismo o Natur lle tiña un problema, e é que ao estar en punta, ao estar en antena, non lle poden quitar a corriente o que venda lá. Estaban traballando ca electricidade en alta, ou sea, funcionando, e os señores andando por ali co carricoche por os cables. Quero dicir que non podían facer o que teñen que facer o mantenimento. Por lo tanto, non lle quedaba máis remedio. E non estábamos en punta, e estar en punta significa que se cae un simple isla... Pero vostedes, sí, pero hai unha cousa, quen puxo a denuncia non foi o Concello de Fenosa, senón foi Fenosa ao Concello. Que iso tamén hai que dicilo. Quen puxo a denuncia foi o Concello de Fenosa, non ao revés. E perdeu. Sí, pero mire unha cousa, o importante de todos os problemas é buscarlle unha solución. Cando se lle busca unha solución ao problema, eu só lle digo, non faga demagoxia, porque desde o minuto 1, cando houve problema, se lle ofreceu soterralo polo do Concello, se lle ofreceu a hemeroteca, se lle ofreceu soterralo polo do Concello, desde o minuto 1, se lle ofreceu soterralo pola vía do Concello. Ben, hai algunha pregunta? Hai preguntas e respostas, venga. Queda algunha pregunta máis para facer? Moi ben, moitas gracias. Levantamos a sesión. César, suprimímolas se queres, se é o problema.